Bos días, moi bos días a todos. Damos comeza o pleno ordinario do mes de agosto, cando son as 10:05. Punto primeiro, aprobación se procede das actas número 12 da sesión extraordinaria do pleno celebrado o día 28/6 do ano en curso e a acta do número 13 da sesión extraordinaria do pleno celebrado o día 18/7 do 2019. Alguna intervención á mesma? Sí, unha pequena cuestión. Sí, Na acta, na página 60 do pleno 13. Na miña intervención, que pon aí en micro, non sei que, simplemente consta agradecer a paixoada intervención da concelleira e logo pon puntos suspensivos. O que falta era simplemente delegada da AED, concelleira delegada da AED. Completar eso, nada máis. Vamos a votar as dúas actas. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Imos co punto 3. Expediente rendición do plan de pago a proveedores, morosidade do primeiro trimestre de 2019. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Perdón, salteimo dous, perdón. Punto 2, decreto da alcaldía dar conta, queda dado conta. Imos ao punto 3, plan de rendición de contas de morosidade do primeiro trimestre de 2019. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, bos días a todos. A documentación que presenta a tesoreira para o período medio de pago a proveedores deixanos unha factura presentada en novembro do 2018, unha factura que está pendente de pago aínda a día de hoxe e que xa esgotou todos os plazos. Trátase dunha factura correspondente ao proxecto Pavimentación Vías Campos Ancos Outeiro de 27.418 euros. E realmente preguntámonos por que sigue sin pagar esta factura, porque non se meteu en ningunha relación de pagos anteriormente. Despois, a maiores, temos unha relación de 11 facturas co pagamento fora de prazo, pero, aínda así, cumplimos o período medio de pago en canto ao Concello. En canto ao padroado, incumplimos por 32,25 días. Nada máis. Termino a intervención. Terminaches? Perdón. Sí. Intervencións? Non hai intervencións. Vamos a... non hai que votalo. Imos co punto 4. Rendición pago a proveedores, morosidade, segundo trimestre de 2019. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, no informe de PMP morosidade do segundo trimestre, realmente é toda unha definición da xestión económica do goberno anterior. Fala de 56 facturas pendentes de pago que xa superaron o plazo máximo para facelo. Fala de 54 facturas con pagos realizados fora de plazo. E o dato máis contundente son eses 2.005.444,54 euros que temos pendentes de pago a 30 de xuño. Dos cales o 99,99% son facturas do anterior goberno. Para que teñan un dato, deses 530.000 euros, cando se fixeron o traspaso de datos do anterior goberno da agora, deses 530.000 euros, do 15 de xuño ao 30 de xuño entraron 1,5 millóns de euros en facturas. 1,5 millóns de euros que son de servicios prestados ou facturas solicitadas polo anterior goberno. Entre elas están dúas facturas, entre esas 408 facturas, hai dúas facturas que unha correspondería á reparación da depuradora de Zobra, que son 6.750 euros, e outra serían os 10.800 euros da retirada da ponte de Bustelos. Pedíamos ao PSOE que dera explicacións das facturas, porque había uns datos, decían uns datos de 500.000 e despois apareceron 2 millóns. Pois aquí están, son datos reales, son datos que aporta o informes técnicos da Casa. Dicirlle que no segundo trimestre, desas 56 facturas que dixen ao principio,
pendentes de pago xa están fora do plazo legal. Son facturas impagadas, porque xa non se cumple a lei. Entonces, aí están, son datos fieles. E, bueno, a guinda do pastel, pois xa o ponga o PMP do padroado, que superamos con moito o período medio de pago de 30 días, porque está en 45,74 días. É só un dato final, que cando nos marchamos no 2015, no mismo período, trasladando os datos, nos deixamos 200.000 euros en facturas impagadas. Simplemente eso. Ben, algunha intervención? Sí. Sí. Teresa, ten a palabra. Entendo que de menos a máis. Perdón, é que non te había visto. Vamos, de orden de menor a maior, ten a palabra o señor Vilariño. Sí, eu non iba a intervir, pero visto xa como as siguen gastando, vou facer uso da palabra. Eu no anterior pleno dixen a irresponsabilidade co que vostedes trataron este tema, e sobre todo a gravedade, non? Porque deixaban entrever como se houbera un problema coas facturas, non? Nunha declaración no anterior pleno e despois ratificada, obviamente, polo seu voceiro do Partido Popular nese sentido para di que algo pasa, non? Bueno, e pareceume extraordinariamente grave a cuestión. Por que? Porque vostedes estaban mentindo descaradamente, deixando entrever que había algún problema coas facturas, como se apareceran nos caixós, ou esas facturas, eu lle dixe, digan casos concretos, digan importes e digan se estaban ben ou mal xestionado ese gasto. Eu sigo lle dicendo o mismo. O que vostede hoxe aporta aquí, deixa así caer con bastante tristeza, pois non sei o que suma, pero as dúas primeiras que dixo son 16.000 euros e a última xa non sei o que se refería, non me acordo. O padroado. O sea, vostede o que aporta hoxe aquí, que di a guinda, ademais dixo, non a guinda, aporta 16.000 euros de 2 millóns, creo que dixo, non? Eu insisto, sí, entre o que é o de Bustelos e non sei outra que dixo, vale. Entón, eu sigo lle preguntando, algún desos gastos está mal acordado? Algún desos gastos non se fixo o expediente correspondiente? Algún desos gastos tiña algún reparo? Tiña algún informe en contra? Digo, e se diga, que eu non digo que non pode haber algún, e se é algún desos, diga o que significa. Porque parece que aquí o goberno anterior adicouse, cando é completamente falso, e o que vostedes queren deixar ver, sin afirmalo, porque é unha falsedade, que desde as eleccións hasta a toma de posición de vostedes nos fixemos gasto, cando é rotundamente falso. Todo o contrario. Todo o contrario. Polo tanto, sexan serios, porque eu, ademais, non só defendo o goberno anterior, faltaría máis. Eu tamén lle reto a que diga se algunha desas facturas das que eu directamente xestionei as miñas concellerías está mal xestionada, con algún informe en contra ou con algún tipo de reparo ou algo así. Sexan serios, non xoguen con eso, porque nós, desde logo, non xogamos con vostedes o mesmo. Por lo tanto, non fale de fai 4 anos ni agora. Diga a verdade. Se eso ten a súa partida, porque precisamente eu vou aproveitar outra vez máis a que vostedes volven a retomar isto, a que lle den a palabra, algo que se negaron ao interventor, para que explique e non lle poñan unha mordaza, outro pleno máis, para que explique por que hai esta situación. Se é unha cuestión técnica ou é unha cuestión política. E máis, neste pleno vaise demostrar como vostedes utilizan os poucos recursos humanos que este Concello ten, en beneficio, obviamente, do seu partido, non da institución. Por lo tanto, antes de continuar este debate, denlle voz ao interventor, que non será sospeitoso de beneficiar nin ser de ninguén aquí, todos os sufrimos no bo e no mal sentido, para eso está, e, polo tanto, que el explique. Deixen de ser tan irresponsables
e tan indecentes neste tema. Non xoguen con mentiras, porque nós, e insisto, quen lle está falando, non xoga con vostedes nese terreo. E, por tanto, non nos metan nese terreo enlamado, porque, desde logo, auténticamente falso. Denlle voz que lla negaron. É moi curioso que vostedes lle neguen a palabra ao interventor neste tema para que explique estas acusacións. Estas acusacións, e, home, se vostede o que ten aquí son 16.000 euros, que se exceden, pois mire vostede, de 2 millóns, pero diga a verdade, se esos gastos todos, porque aquí que é o que pasa? Que é un problema de xestión e un problema que supoño, que o digo interventor, non o direi eu, que a xente, ante un cambio de goberno, debe pensar que non iba a cobrar e meteu as facturas. Pero esos gastos veñen propiciados de expedientes, de contratacións, de informes favorables, ou é algún gasto que en xunta de goberno ou algún concelleiro daqui fixera despois de perder o goberno? Pregunto, porque vostedes, sin dicilo, é o que queren transmitir á sociedade. Eu xa lle dixen, me parece gravísimo, é máis, xa dixen no anterior pleno, que pola rúa, e é o que vostedes intentan sementar, fai un mes e algo que me parou para preguntar por esas facturas que aparecían, que vostedes decían, que aquí non aparecen facturas, Isto xa deixou de ser o goberno que fai anos vostedes tiñan de aparecer facturas nos caixós. Isto non funciona así. Nos dotamos esta institución de mecanismos de transparencia que non existían. Aquí xa non existe eso de ir pedir e despois que non haxa ningún ingreso de esos cartos ou partidas así. Eso con nós non existiu, con vostedes sí, Aquí non hai un só cidadán que lle dera €1 a este Concello para ninguna actividade e que non apareza refletido absolutamente nin asentado en ningún conta. Con vostedes, sí, non me retomo o tema ao goberno de vostedes. Entón digan, se é un problema burocrático, un problema técnico ou un problema político, que a min é o que realmente me preocupa e o que lle pido que sexan moi claros nesa materia, porque se algo podemos defender é precisamente a boa xestión. E no apartado económico, home, vostede, tamén é unha persoa que sabe que eu lle teño boa estima, eu creo que vostede, se dentro de 4 anos tivera o 50% da xestión económica que o anterior goberno tiña, pois eu creo que xa é unha meta que vostede tiña que estar contenta, non? E se ten o 100% sería unha gran concelleira que eu non lle vou negar. Por lo tanto, non queiran enfangar o que desde logo nós, e saben vostedes de sobra que non fixemos. Moitas gracias. Perdón, por rematar. Insisto en que se lle dé a palabra ao interventor. Moi ben, moitas gracias. O Soe quere intervir? De forma moi breve, señor alcalde. Ten a palabra. Ten a palabra o señor Santalla. De forma moi breve, entre outras cousas, porque do que estamos a falar, pois, a excepción de unha concelleira, pois nós non estábamos aquí, pero, lóxicamente, asumimos as responsabilidades do noso partido e no anterior goberno, que, desde logo, en transparencia foi exemplar. E usted, señor alcalde, vai ter que poñerse moitas pilas para facer un exercicio de transparencia en ese sentido, porque o primeiro que estamos vendo que, en vez de empezar a poñerse a gobernar, que eu creo que é o que tiñen que facer, xa pasaron os 100 días de rigor, pois no punto número 2 xa vimos un ataque en toda regla á oposición e á xestión do anterior goberno. Mire, non teño anotada a fecha, pero aquí todos os lalinenses sabemos públicamente, vostede dixo, incluído na toma de posición, que foi a transferencia de poderes do anterior equipo do goberno ao actual foi exemplar. Pero non diga unha cousa públicamente e agora queira remendar e decir outra. É dicir, digo yo nese sentido, porque non me vou meter no fondo do problema. Sí que me vou a meter que, efectivamente, se hai algo, o señor interventor debe dicilo. Pero que non se debe dicir é volver a esa política retrógrada do pasado e utilizar os medios de comunicación algúns comprados por ustedes que traballen exclusivamente para ustedes. Oiga, perdóneme. Sí. Unha rectificación ou retiro a palabra. Como algúns medios... Dígame que medio de comunicación está comprado... Rétolle a que me diga que medio de comunicación está comprado por vos. El periódico.
El periódico. Como? El periódico. Pero comprados por No, nós. xa lle dixen, Pero, non lle vou retirar a perdón. palabra, el periódico. Pero, Que chega á miña casa tamén. E dice textualmente, bueno, Crespo di que aparecen nos queixós 1,5 millón de euros. Pero usted non lle dá vergonza a estas alturas no siglo XXI, un home que foi hasta É senador, decir estas increíble. cousas. A min caería má increíble. cara de vergüenza, señor Crespo. é Eso é o que lle teño que dicir. alucinante. Terminou. Ten a palabra da señora Varela. Bos días. Pois eu, e tal e como fixen tamén xa o rogo no outro pleno, sí que me gustaría, e tal e como dixo o portavoz do BNG, que interviñera o señor interventor, dado que xa o pedimos no outro pleno, e aquí a Concelleira de Facenda xa sacou a colación o das facturas no período medio de pago. Entonces, se algunha factura non segueu o proceso de tramitación, non entrou no registro de facturas, e todo o demais. Si, cando houve a transmisión de poderes, que gustavos moito decilos, naquel momento constaban esas facturas pendientes. Eso sabedes que vai ao registro, entonces decide a xente que vai ao registro, e despois, como ben dixo Crespo, houve un día que meteron por registro moitas facturas, que houve un día que casi vos colapsou o registro de facturas. E, entonces, claro, entraron máis facturas, pero entraron polos cauces normales e legales. Desas facturas, hai hasta algunha da luz de 400 e pico mil euros, co cual, se iso llo sacamos ao montante total, xa vemos onde queda reducido. Pero o que dixo moi ben Paco, eu vou a refrendar as súas palabras. Esas facturas seguiron os cauces legales, correspóndese con un gasto e son traballos executados ou suministros que hai que pagar. Por iso pedimos a intervención do señor interventor para que o diga, porque no outro pleno negastes vos cando foi pedido en 2 puntos e aínda hoxe non lle distes voz para que o diga el. En canto ao do Concello, sabedes que, porque cando ti entraches de concejala de Facenda, había unha persona de baixa que é a que tramita as facturas. Entonces, houve un retraso significativo porque houve que poñer a xente e houve un traballo moi arduo detrás con un número de facturas. E aínda así, cumpleuse o período medio de pago e con creces, co cual hai que felicitar ao Departamento polo seu traballo. Porque, dando de baixa a persona que se encargaba deso, fomos capaces de cumplir o período medio de pago. Eso, no conservatorio, a falta desta persona e de que levaba ela da súa man eso, non puxo a aprobar a concejala da área as facturas. Entonces, o retraso no PMP ben provocado porque na tramitación estaban sen aprobar, entonces incúmplese nese plazo de aprobación. Entonces as cousas hai que dicilas claras para que a xente da calle sepa do que falamos. É dicir, entonces ten que quedar claro que as facturas entran por un registro, as facturas cursáronse e tramitáronse como tiñan que facerse, e lóxicamente si que hai que pagalas porque son de obras executadas antes de perder as nosas eleccións. Tamén a mí me gustaría que dixerades os proxectos todos que sacades que veñen e traen a súa causa do anterior goberno. Porque as facturas é verdad que sí que traen causa, e cando hai un traspaso de poderes sempre quedan facturas pendientes, e é lóxico. E cando cambies de ano natural tamén vai haber facturas que cambien de ano natural. Entón, aquí digamos as cousiñas claras. Moi ben. Concelleira de Facenda, ten a palabra. Vale. Vostedes teñen unha facilidade para darlle a volta ás cousas que é increíble. Increíble. Sí, sí. A ver, isto é un informe que elaboran os técnicos da casa. Un informe real. Son os datos que hai. 2 millóns de facturas sin pagar. Algúnas xa fora de prazo. Falábame Santalla da xestión, da transparencia. A transparencia é que non lles quedou máis remedio que adaptarse á transparencia. Porque o xestiona, recórdolles que entrou nestes 4 anos de atrás. Sí, pero non se preocupen, nós xa melloraremos os datos, como me di Paco Vilariño. Non, clariño, sí, aquí está, o informe do técnico. E desas 2 facturas, esas 2 facturas son facturas que veñen de atrás. Son facturas de 408 facturas. É dicir, parece que as facturas aparecen por arte de maxia. Non, son facturas que vostedes tramitaron, de obras, de material, son facturas de vostedes, que non entraran hasta o 15 de xuño, pero esas facturas tiñan que saber que as tiñan vostedes, porque foron traballos encomendados por ustedes. Entonces,
Pero sí, parece que teñen unha maneira de terxiversar as cousas, de darlle a volta ás cousas, como que quedan vostedes, como que a súa xestión foi impecable. E, bueno, aquí están os datos. Non teño nada máis que decir. Segunda intervención. Eu, Se queréis intervir, senón, non? Si, non, eu teño claro, teño ainda que algún lle fastidie. A ver, o regulamento esténdeste moito, Vilariño. Eu pido che que te adaptes un pouquiño porque todo o mundo ten direito a falar. E porque non será a única persoa que me di. Díxolle que, a ver, o regulamento que temos, estamos elaborando un novo, o regulamento que está en vigor, sabes que ten unha segunda intervención de 3 minutos. Bueno, a primeira de 5. Home, eu si pasas un minuto, máis ou menos... Eu non vou falar neste tema, quero dicir, se non chega a ser a intervención da concelleira, de verdad, non falei no outro, nesto tampouco iba a falar. Non sería agora culpable de enredar na cuestión. Eu, antes de falar, insisto que o interventor fale, porque, digo, sexan vostedes... Pero fale, é que eu non lle entendo, que fale pa que? Para que explique por que se produciu o tema das facturas que vostedes dicen. Me parece lógico, Porque se produciron os 2 millóns de euros. Pero porque se produciron 2 millóns de euros de facturas. Pero por que non permite falar o interventor? Pero non, pero dígame que é o que quere, que o interventor pa que? Pa que fale pa que? A ver, que eu non lle acabo de entender. Vostedes están deslizando dun xeito moi descarado, como se nós, non sei, o fixéramos gasto despois das eleccións, que é falso, ou como se houbera gasto que non estivera fiscalizado, aprobado, expedientado, cos informes favorables oportunos. Eso que vostedes, na súa estrategia de merdar, permítanme a expresión, é o que levan 2 meses. Como eu insisto que é unha auténtica falsidade, vamos ser serios, vamos darlle a palabra ao responsable económico deste Concello, insisto, un profesional nada sospeitoso, insisto, de compadreo con ninguén dos que aquí estamos, e que ele explique. Igual o que explica nos dá un zasca a nós. Pero eu creo... Pero que explique o que é, que eu sigo sin Pero entender... por que se producen as facturas? Pero vostedes como teñen o morro de vir aquí... As facturas... Mire, señor Vilariño, é algo tan sinxelo como que vostede non estuve nunha reunión que debía estar. Cando foi a transferencia de poderes, eu reunime co alcalde, co tenente alcalde, e vostede non veu esa reunión. É que a Concelleira de Facenda. E dixosenos que había sobre 500.000 euros en facturas. Eses 500.000 euros resultaron ser 2 millóns de euros. Non hai nada máis que eso, non hai outra cousa. Simplemente que se nos dixo que había sobre 500, que virían sobre 5... Logo vostedes querenme dicir que hoxe que a informática, que daslle unha tecla e sabes máis ou menos o que hai, querenme dicir o reproche por aí, non é porque ustedes cometeran ninguna ilegalidade, é porque se nos dixeron, é porque se nos dixo... É a primeira vez que din, é a primeira vez que din o que acaba vostede de dicir, a primeira vez. A segunda, desa reunión, eu tendo cos que foron, eu traballaba, eu entendo que os que foron dirían a cifra que en intervención lle dirían. É de perogrullo. Pero de 500.000 euros a 2 millóns de euros. Supoño que eso, e senón que fale o interventor. Digo eu, que ninguén dos que foi ali chegaría de campeón. Pero o interventor que sabe porque o goberno anterior, o interventor que ten que saber o que me dixo a min, e a min dixóseme que había sobre 500.000 euros en facturas, que virían sobre 500.000 euros en facturas que quedarían pendientes de pago. Ben, eses 500.000 euros convertíronse en 2 millóns de euros. Si é así. Pero esas facturas, insisto... Estaba Nico, estaba vostede, estaba Teresa Varela. Díxome, quedarán sobre 500.000 euros de facturas. Bueno. E logo, por que eses 500.000 euros se convertiron en 2 millóns de euros? Señor Vilariño, termine. Non vai falar o interventor. Non sei, para que... Pero para que queremos aquí? Pero falar que? Eu pregunto, temos as bandeiras, o retrato do ilustrísimo e temos o interventor. Digo, e o secretario accidental, que supoño que falará se lles interesa a vostedes, e senón tampouco falará. É que eu non sei que quere que fale. Que explique públicamente por que se produce o tema das facturas. É o único, creo que é algo ben sincero. Señor interventor, explique públicamente por que se produce o tema das facturas. Explique yo ao señor Vilariño, que non debe saber, despois de estar 4 anos gobernando, non debe saber por que se producen as facturas. Se teñen algún problema... No, pero por que se producen as facturas? Porque se nos dixo que había 500.000 euros e apareceron 2 millóns de euros. Que explique, porque se o interventor lle dixo ao señor Cuña que había 500.000 euros, pois apareceron 2 millóns de euros, pois non se votaron as contas ben. Eu non poño nas palabras do interventor que lle dixo dos 500.000 euros. Non, eso digo que entendo que é evidente que é así. Eu eso non lle puxo nas palabras del, nas miñas, sí. Ben, señor interventor, simplemente faga un informe que usted se corresponde. Buenos días. Bueno, primero, que aquí nadie me ha prohibido tomar la palabra.
Yo, si no tomé la palabra el otro día, fue porque en hacer un informe verbal sobre 2 millones de facturas no me parecía el momento. Yo creo que si se trata de dar todas las explicaciones posibles, lo más completas posibles y lo más objetivas posibles, tendrá que ser por escrito. Yo quería hacer una precisión. El informe que se pidió por el anterior alcalde se aportó por la tesorera municipal y me explicó los motivos de las diferencias. En el momento en el que se aportaron esos 500.000 euros, las facturas que se englobaban en ese concepto eran las que estaban aprobadas y pendientes de pago. Pero hay diferentes fases en la tramitación de las facturas. Hay desde que se registran las facturas, una aprobación posterior, y la diferencia fue fundamentalmente desde el registro de las facturas hasta que la aprobación de las mismas. Bueno, después, la razón para eso, pues mira, pues puede ser, pues, tal como comentó la anterior concejala de Facenda, pues teníamos un déficit muy grande de personal en ese momento. La que llevaba la responsable de la tramitación de las facturas estuvo 3 meses, creo que fueron 3 meses de baja por enfermedad. Además, en aquellos casos en los que se detecta que hay facturas pendientes de pago porque a lo mejor no hay crédito, tratamos de hacer una modificación presupuestaria. Normalmente este tipo de modificaciones presupuestarias las estábamos llevando al Pleno. Hubo ahí, por razones electorales, una parálisis ahí en esta tramitación de modificaciones presupuestarias. Pero yo creo que, ya les digo, que yo el otro día ni siquiera le solicité al alcalde tomar la palabra, no porque se me prohibiera, sino porque, actuando de la forma más objetiva posible, no tenía sentido hacer un informe verbal. Moitas gracias, señor interventor. Ten a palabra o señor Santalla. Non, eu quería falar. A ver, vostede interveu 2 veces. Eu non intervín. Como que non? Na segunda vez. Hombre, claro. Pero E cal como non foi a interveu? intervención É logo da- que intervín eu. Sí, falou vostede, dicíndome que me pasaban tempo, A pero ver. eu só lle pedín que falara o interventor. É un minuto. Venga. Sí, gracias. Bueno, eu creo que acabas de levar un zasca, o Partido Popular acaba de levar un zasca dos dous lados. O teu é alucinante. E evidentemente, hombre, faito mirar, por favor. evidentemente, cando Faito se di mirar. que un problema técnico e non político, e non político, é máis que evidente. Insisto, non sei, claro, despois do de agora, e ademais, insisto máis, me parece un bo criterio do interventor, porque non fai por escrito un informe? Tedes algún problema en que o faga? Eu pido que ese informe insista por escrito, para que quede claro e vostedes non volvan facer o que levan 3 meses facendo. E o que vostede hoxe, sin ningún tipo de necesidade, sacou aquí. Sacou aquí. Por lo tanto, non xoguen con miserias que, desde logo, son dun irresponsable absoluto a hora de actuar. E mire, claro, os procesos de calquer factura, claro, pero es que, insisto, digan vostedes se algunha desas facturas non tivo o proceso correspondiente e de transparencia. E mira unha cuestión que vostede dixo, non, é que vostedes, claro, lles tocou adaptarse para facer transparencia. Non, mire, a transparencia non se basea en cuestións legais moitas veces, vale? Cando aquí entraban cartos de doazós que individualmente ou colectivamente se facían para distintos eventos, aí non depende máis que da vontade política de executalo ou non. Esas son formas distintas, que vostede, efectivamente, non ten ninguna culpa, vale? Pero que o seu partido que fixo a colación a iso sí, porque depois tamén a veces coito algún campeón daquela época que era o responsable desos cartos que nunca se soupo onde iban, ano tras ano, e ainda teñen algo que dicir. Pero mire, ustedes nos dotamos nós, porque eso expliquen, senón, onde estaban, por exemplo, esos cartos. Vai terminando, señor Belaniño, por favor. Remato. Por lo tanto, quedan retratados coa intervención do interventor. Señor Santalla, ten a palabra. Sí, pois, ojalá, efectivamente, con a intervención do interventor pudera terminarse este proceso de transferencia de poderes que
Vostedes tiveron unha suerte, ademais, de que lle quedou un superávit importante para pagar esas facturas totalmente legales que dice o interventor, que usted non debía sacalas aquí, hombre. Usted non debía salir aquí a queimarse por algo absolutamente legal. Usted ten os cartos, afortunadamente, porque quedaron do goberno anterior, quedou todo consignado, e ainda por encima ten superávit. Pero xa yo comentei a algúns membros do anterior goberno, algún deles non está aquí, que eu propoño para vostede, non sei se está o señor alcalde tamén, propoño para vostede pois un día de formación que lle enseñen como son as cousas, como foron, como se fan as Por favor, a formación empece por aplicarse, que non sabe vostede moitas veces como funciona o Concello, probablemente peor que ela. Mire, señor alcalde, o de aprender está claro que se pode facer en todas as etapas da vida. Eu teño 59 de anos, estou en condicións de seguir aprendendo. Vostede, polo que vexo, non. Vostede xa é dos que non aprenden nunca máis nada. E por o que se ve. Xa lle demostrei. Sí, entón por eso eu lle digo a xa lle demostrei que non aprendo. Por eso lle digo á concelleira para que non teña estas dúbidas, porque mire que non nos está facendo perder aquí o tempo. Con algo absolutamente legal, avalado por a propia intervención e poñendo en dúbida diante da cidadanía de Lalín que o anterior goberno fixo as cousas de forma regular, que deixou os queixos, non sei. Eso non se debe facer en política, e moito máis un goberno que acaba de ganar unhas eleccións. Así que a ver se acaba este culebrón efectivamente dunha vez e ustedes se poñen a gobernar. Moitas gracias, señor Santalla. Ten a palabra o señor Cuíña. Moi ben. Quero partir da base de que a mí non me vai poñer en dúbida por razóns evidentes de que sei como funciona o Concello. Depende do que diga vostede. Debería sabelo. Eu debería sabelo, en pura teoría. Pero, bueno, ese sería outro tipo de debate. Señora concelleira, a verdad que me sorprendeume, bueno, non me sorprendeu, o nivel da súa primeira intervención, sobre todo porque eu considero, como dixo algún portavoz máis, que era absolutamente innecesaria, porque podíamos pasar por este punto por riba, sen máis, e avanzar no pleno. Eu creo que o señor interventor foi absolutamente claro. Vostedes xogan un pouco ou intentan xogar un pouco coa mente da xente. Dixo Paco Vilariño que algunha persoa na rúa que lle preguntaba por facturas que aparecían nos caixóns. E o que buscan é un titular do periódico. Menos mal que aquí en Lalín, gracias a Dios, temos xornalistas ben avezados, cando menos os que están presentes na sala. E saben que cando veñen 2 millóns de euros en facturas, lóxicamente, un goberno, habendo un programa como xestiona, é un goberno que foi, evidentemente, moi claro nas cuestións de transparencia, é porque hai que pagalas e que se corresponden absolutamente coa legalidade e como hai que pagalas. Efectivamente, en aquela reunión de transición, que nós non tivemos no seu momento, e que nós tivemos a ben porque consideramos que debe ser case obligatorio ter unha reunión entre un goberno que sai e outro que entra, insisto, que vostedes non tiveron no seu momento a xenerosidade de tela con nós. Pasamos un informe da Tesorería no que decía que en ese momento había pendentes de pago 500.000 euros en facturas. É así. E se houvese 2 millóns de euros, ou 4, ou 25 pendentes de pago, nós diríamos que había 2 millóns de euros, 4 ou 25, porque todas elas se corresponden coa máis estricta e absoluta legalidade. Non había ningún tipo de intento de ocultación de nada, entre outras cousas, porque sabemos que tal como son os procedementos administrativos, íase saber. Por lo tanto, correspondíase co que se sabía en aquel momento. E insisto, 2 millóns de euros de facturas como se son 25, que se corresponde absolutamente coa legalidade e co funcionamento normal deste Concello. Entón, eu non sei por que abriron esta espita para debater entre goberno e oposición e goberno facendo oposición da oposición con un tema que administrativamente tiña que ser lóxico. E a segunda intervención da señora concelleira de Facenda xa deixame bastante estupefacto ante o nivel que vostede presenta. E un pouco en liña do que decía o señor Santalla, mire vostede, despois da intervención de Teresa Varela, anterior concelleira de Facenda, que lle deu unha lección do que é de primeiro curso de concelleira de Facenda, eu pensei que cando menos, ao mellor, nin interviña. Eu, como coordenador do grupo de compromiso, principal grupo da oposición, con case 3.000 votos detrás, digolle que poñémonos á súa disposición para calquera eiva que teña vostede no seu departamento, que no seu momento
non se vexa capaz de solventar, pásanos a todos en moitos ámbitos da vida, para axudala no que faga falta. Pero non insulte a inteligencia da oposición e a inteligencia dos lalinenses. E se intentamos, cando menos, algúns polo menos intentamos facer unha oposición constructiva, o que non pode ser é que dende o goberno, cunha cuestión que tiña que pasar en 10 segundos por riba de todo, nos intenten meter, como diría o señor Crespo, que lle gustan este tipo de expresións, o dedo no ollo. Porque podíamos estar xa no punto 17 do pleno. Deixémonos de facer política con minúsculas con este tipo de cuestións para intentar que unha persoa en Alemparte ou en calquera barrio de Lalín pense que o goberno de Lalín era pouco serio pagando as facturas, cando non é o caso. E punto segundo, insisto, deixámoslles para xestionar, e espero que o fagan ben, de corazón, o concello máis solvente de Galicia. Dende un punto de vista económico, haberá máis concellos tan solventes como Lalín, non o poño en dúbida, pero o concello máis solvente de Galicia. Que cando entramos nós, o único que atopamos foi non facturas por 200.000 euros, senón débedas por 5,4, que a día de hoxe non teñen ningunha. Terminou. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, señor Santalla, creo que o que debo aprender é vostede. E sabe por qué? Sí, igual que a min. Eu tamén teño que aprender todos os días, pero non me pode decir a min que nos deixa un concello saneado, que sí, temos os cartos en remanentes, pero eses cartos non se poden destinar a gasto corrente, e debería sabelo vostede. O que temos é un presuposto esgotado, un presuposto que vostedes non sacaron desde o ano 17, que estamos prorrogado, está prorrogado o presuposto. Estame dicindo a min que temos superávit. Claro que temos superávit. Sí, claro, pero esos non valen para gasto corrente. Eso debería sabelo vostede. E senón, digo yo eu. E despois, señor Cuíña, realmente non me importa o que usted se vostede a miña intervención lle parece ben, lle parece mal, o sea, a mí o que me importa, perdone, estou falando, non me corte. Vale? O que me preocupa é o que digan os veciños. Por eso, que vou intentar facer o mellor posible. Xa digo, eu tamén teño que aprender todos os días. Levamos 2 meses traballando. Vale? O que me preocupa é o que digan os veciños. Volvolle a decir, os datos son os que son. 2 millóns de euros en facturas. Eu non invento nada, son datos técnicos. Vale? Moitas gracias, señores concelleiros. Efectivamente, parte deste debate poderíase haber evitado, pero resulta curioso de que a fragilidade da memoria de algúns, como o señor Vilariño e o señor Santalla, non lle poño fragilidade de memoria porque non estaba aquí, pero o señor Cuíña tamén. Vostedes recórdanse como foi a súa entrada en tromba no ano 15 aquí, anunciando a bomba e platillo nos medios de comunicación que aquí ardía Troya, que isto era pouco menos con contubernio judeo-masónico para amasar non sei que e para facer non sei que e utilizar o Concello para fins partidistas. Acórdanse daquelo? Eu si acórdome. Teño fixado na miña piel a sangue e lume. Sabe que pasa? Que nós non estamos facendo eso por moito que vostede pense. E despois, o resultado foi o que foi. Que moitas cousas que foron vía judicial remataron como remataron. Por lo tanto, mire, nós somos tan dignos como eran vostedes. Nin máis, nin menos. E nós non entramos na dignidade das persoas. Ahora ben, tampouco pensen que nós somos mancos políticamente falando. Por qué? Porque, señor Vilariño, é certo que a mí se me dixo que había 500.000 euros. Eu entendo que o goberno non soupera. Eu iso entendo, porque pasaríanos a nós ao mellor. Pero o que é certo é que a nós se nos dixo, pasaranlle vostedes os datos reales ou non, a nós se nos dixo que había 500.000 euros e pois apareceron 2 millóns. Punto. Non lle estamos dicindo outra cousa, simplemente lle estamos dicindo eso. E mire, hombre, se nos queren meter o dedo no ollo, señora Varela, vostede sabe que e non nos fixemos eco deso, a que houve facturas que estaban conformadas e que foron devoltas sin que o que se emiteu presentara ningún recurso por non pagarllas, Cuestión cando menos sospeitosa. Porque se eu emito unha factura, ma conforman no Concello, o Concello logo, despois de conformada, ma devolve e eu non reclamo, estaba facturando en falso logo. Entón, señor Vilariño, aquí non pense que o máis parvo fai a Dios, Por lo tanto, eu que quero dicirlles é que vamos xestionar o Concello o mellor que podemos,
o mellor que sepamos, mellor dito, o Concello de Lalín non é fácil de xestionar porque medrou moito en pouco tempo e, polo tanto, non se adaptou a súa estrutura convenientemente. Eso significa que hai moi pouco persoal. É certo que vostedes tiñan moi pouco persoal e nós seguimos tendo moi pouco persoal. Pero non é menos certo que nós ahora mesmo estamos traballando en facer unha RPT nova porque consideramos que hai que dotar isto de máis persoal. Todos os departamentos. Aquí non hai ningún departamento que non este escaso de persoal. A Policía Local é escasa. Protección Civil é escaso. En Intervención andan xustiños. En Secretaría xa nin che conto. Poño sobre todo Intervención, Secretaría e Contratación porque son órganos clave e están os 4 infradotados de persoal. E vostedes sábeno. E nós imos intentar, se o damos feito, arreglalo que a RPT nova, que vamos a contratar de inmediato, en canto que demos avanzado. Sabe por qué? Porque vostedes saben mellor que a min, porque eu solamente levo agora aquí 2 meses, que o Concello, sí, non tiña deuda económica, pero tiña un atascamento brutal. O problema deste Concello non é a deuda, o problema deste Concello é que está atascado. É dicir, é que para mover un papel hai que remover Roma con Santiago. Iso non é normal, porque ese é un traballo de chinos. Eu non me considero inútil políticamente. Considérome razonablemente normal. E teño unha experiencia razonable tamén na miña vida política. E vexome negro. Eu recoñezo públicamente que me vexo mico para sacar isto para diante. E salgo de aquí moitos días ás 11 da noite e quero estar solo no despacho para intentar sacar o traballo para diante. Para que non me estén incordiando co teléfono aquí ou aquí, ao mellor, cando acaba a media tarde e cando o mellor se traballa. E a min veránme salir moitas veces con maletín ás 11 da noite de aquí. Estou dicindo que me está dando traballo. E non collín vacacións, a facíanme falta físicamente, e non as collín porque quero sacar o presuposto. Estamos traballando no presuposto e quero sacar unha serie de cousas que non se dan. O problema deste Concello é o atascamento que hai, porque non hai suficiente persoal, pero en ningún departamento. E, polo tanto, estamos arando cos bois que temos. Nós non lle reclamamos a vostedes nada. Simplemente que facemos política dentro do que nós consideramos moralmente, digamos, lóxico, decir, oiga, non nos metan o dedo no ollo, porque isto está como está, porque a situación do Concello en materia de persoal é que é iso mal pa ben. Vostedes heredaron problemas de personal connosco e nós heredamos problemas de non fazer RPT con vostedes. Punto. Ben. Sí, Ve como é fácil facer as cousas ben. Con esa intervención a min váleme. Porque é verdade casi todo o que dixo. Non todo, pero casi todo o que dixo é certo. É un problema acuciante de persoal que sufrimos nós e sufrimos vostedes. E con decirlle a súa concelleira, oye, pasa por riba deste tema, sacámoslo para diante e seguimos, todo isto que levamos aquí 40 minutos falando non se teria falado. Ben, eu se lle digo que en moitos dos puntos que hai nin siquiera tuve tempo de tratalo cos concelleiros porque non teño tempo real, non é por eso. Eu remato este punto pedíndolle ao señor Santalla un rogo, faga vostede como queira. Nós non compramos ningún periódico. Mire, levamos 2 meses gobernando. A ese periódico que vostede mencionou non se lle dou unha subvención ninguna por parte nosa en 60 días. Ninguna. Ni moita ni pouco. En 4 anos que estuvemos na oposición, obviamente non tuvemos esa digamos... Eu digo que o Concello non lle dei. Non me interrumpa, fago a favor. Eu digolle, o señor Santalla acusou-nos de ter comprado un periódico. E digolle eu, con que? Nos a ese periódico non lle pagamos absolutamente nada. E mire unha cousa, é moi grave dicir eso, porque, se quere, traigolle ao próximo pleno unha relación destes 4 anos do que lle pagaron vostedes aos medios. A todos. E observará que o periódico, ao que vostede fai referencia, levou subvencións nos 2 últimos anos 0. E outros que non teñen nada que ver con Lalín levaron subvencións suculentas. Eu, se quere, para non o fazer público porque é un tema, cando menos, sensible, fagolle chegar a vostede unha relación das subvencións que se deron aos medios en 4 anos. Se a quere. E observará como ao periódico nos 2 últimos anos douselle 0, a un periódico de Lalín douselle 0. E outros que non teñen nada que ver con Lalín teñen 3.000, 2.000 euros, etc. Entón, non diga, é moi grave a acusación que vostede me fai. Se vostede mantén a acusación, non é un bo comenzo de mandato.
porque vostede terá que demostrar que nos compramos ese periódico. Así que doulle a oportunidade de que pida disculpas e se retracte, si quere. E se non, ala usted. Ten a palabra. Digo por alusións, porque foi unha alusión que nos fixo. É unha alusión grave. Vostede, para acusarme de que compramos un periódico, terá que ter datos. Usted e máis estamos nesta sala, entendémonos perfectamente, e non fai falta un home formado políticamente, non fai falta que lle faga matices. É dicir, ese periódico traballou exclusivamente na campaña para o Partido Popular. Chámase, creo que, El Periódico. Todos sabemos, todos conocemos, todos colaboramos con él. Vostede dixo que o compráramos. Bueno, pero usted enténdeme perfectamente, non fai falta que matices as cousas. Eu pido que se retrate. Non fai falta, non me vou retratar. Entón retiro a palabra. Entón retiro a palabra. Retiro a palabra e non sei se o vote fora. Non sei se o vote fora do pleno. Ben, retiro a palabra, señor Santalla. Retiro a palabra. Vostede terá que demostrar que nos compramos ese periódico. Vale? Retiro a palabra. Vamos co punto seguinte do orden do día. Vamos co punto seguinte do orden. Non ten a palabra. Non ten a palabra. Xa me demostrará a min que compramos o periódico. O gallá eu pudera comprar periódicos. Porque iso sería ilegal de todo. Entón vostedes dirían, mire, se eu pudera comprar, perdóneme, se eu pudera comprar periódicos, obviamente cometería unha ilegalidade e poñeríalle, perdón, pero por favor, poñeríalle vostede, non ten a palabra, poñeríalle vostede, se eu pudera comprar periódicos, poñeríalle vostede en bandexa para desaloxarme inmediatamente de aquí. E como comprenderá, non é a miña intención. Non é a miña intención. Entón, é moi grave, é moi desafortunado que vostede diga que se mercou un periódico por parte dun grupo que estaba na oposición. É que no que vai de legislatura, de mandato, non lle demos un solo euro. Por certo, a ningún, non a él. A ningún. Non sei se algunha campaña, houbo mellor algunha campaña destas que houbo, igual algunha publicidade da estándar da que se está dando, que daban ustedes e dabades vos. Por tanto, mire, se vostede ve que algún periódico é dunha tendencia ou doutra, falo de periódicos de menor cuantía, pequenos, pois eso será, se quere, é un sellolle algúnes, é un sellolle algúnes, non teño inconveniente en enseñarlle algúnes. Os que se lle deron subvencións desde esta casa non pasa nada, pero eu ainda así non os acusei por algunhas entrevistas que concederon de comprar a ninguén. Ainda que o mellor o pensara, se cadra non o decía. E vostede dicía a concelleira que aprendera. Vai aprendendo vostede, porque vanlle caer máis dunha. Vai aprendendo vostede, porque esas cousas, inda que poidera ter as súas sospeitas, se non se teñen datos non se din. Ben, imos co punto seguinte. Non se retractou. Vai se retractar. Eu pediñe que se retractara. Sigue mantendo que nós compramos un periódico, non? Vostede dixo textualmente, compraron un periódico. Vostede retráctase ou non? A ver. Vostede dixo, compraron un periódico. A miña pregunta é, vostede retráctase ou non? Sí ou non? Non, por si é que non, xa non lle dou máis a palabra, non perdamos o tempo. Non perdamos o tempo, que é un diálogo de besugos, por favor. Punto 5. Prórroga do servizo de axuda ao fogar. Ten a palabra a concelleira delegada do ramo. Bos días. Este é un expediente que está xustificado e ben fundamentado, pero propoñemos a retirada neste pleno deste punto a petición do señor interventor, que si vai a intervir e vai o señor interventor explicar. Gracias. Ten a palabra o interventor. Buenos días. Bueno, vamos a ver. En relación con este expediente, creo que ya conocen la complejidad del mismo. Entonces, se recomienda la retirada temporal del orden del día de este pleno por los siguientes motivos. La fiscalización de intervención se sujeta a lo establecido en las bases 49 y 50 de las bases de ejecución del presupuesto y el acuerdo del Consejo de Ministros de 30 de mayo del 2008 respecto al ejercicio de la función interventora en régimen de requisitos básicos, que expresamente prevé la necesidad de fiscalización previa de las prórrogas de los contratos de servicios.
En este sentido, el informe de intervención de un expediente de modificación presupuestaria no es suficiente para entender innecesario el informe de intervención en el actual expediente. Ustedes ya saben que anteriormente ya vino al Pleno una modificación presupuestaria para atender a las necesidades de revisión del precio que se había realizado. Consultados los servicios municipales interesados, se realizó esta aclaración posteriormente. El establecimiento de este régimen de fiscalización previa afecta no solo a los nuevos contratos, sino a los anteriores al año 2018, como es el contrato del Servicio de Axuda no Fogar. Con anterioridad al año 2018, la fiscalización de la prórroga de estos contratos solo requería la comprobación de la existencia de crédito y la competencia del órgano que aprobaba el gasto. Desde junio del año 2018, el Ayuntamiento se sujeta a un nuevo régimen de fiscalización previa, que es el que generó dudas en los servicios municipales. Se tuvo conocimiento. No se oye. De todas maneras os voy a dar esto, que es lo que estoy leyendo. Vale. Se tuvo conocimiento en intervención de la inclusión en el orden del día del Pleno el día 29 de agosto, por lo que, dada la complejidad y la importancia económica del contrato y la fecha de realización del Pleno, 30 de agosto, se hace muy dificultoso elaborar un informe de fiscalización con anterioridad a este Pleno. Este informe es obligatorio y la consecuencia de la falta del mismo puede suponer la nulidad del expediente que se apruebe. La omisión de la fiscalización requiere de la tramitación de un expediente previsto en la base 50.9 que resolverá en este caso el Pleno. Pues ese es el motivo por el que yo recomiendo que no se trate en este Pleno, sino en un Pleno posterior. Ben, ese é o motivo polo que propoñemos a retirada do orden do día despois de que vostedes interveñan, motivado porque se fixo o expediente en contratación da maneira que se fixo, porque foi o que se encargou, e o interventor dice que ten que ter ese informe e non estaba. Sabedes que hai, ás veces, diferentes criterios que ocurren sempre, e este é un caso deses. Por lo tanto, traeremos o primeiro pleno. Intervencións. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, hoxe o pleno vai de zascas para a súa xestión. Sei o que di vostede. Home, claro, permítame que, claro, seguro que o que eu lle digo non lle vai gustar, pero eu remítome non argumentos que invento, sino o que din os técnicos. Porque o que deduzo, e se non corríxame, é que vostedes trouxeron un expediente incompleto, un expediente que non requería os informes oportunos, e sobre todo nalgo que íbamos a entrar nese debate. Bueno, eu teño varias preguntas. Isto desde cando se sabe que se vai retirar? Desde cando se sabe? Que se vai retirar este punto? Digo, porque eu teño a sensación de que nos tomades o pelo nas comisións, que cada día me enveneno máis. Acaba yo de decir o señor interventor no último párrafo nesta mañá. Esta mañán? Nesta mañá, sí. E logo, en comisión, traedes os expedientes e que teñan os informes oportunos. O informe, o conocimiento de retirar do orden do día é desta mañá. Acaba yo de explicar o señor interventor. Pero vai vir para o próximo, non se preocupe que o interventor vai fazer un informe pertinente. Nos, ante o risco de que intervención pois faga calquer tipo de alegación ao mesmo, preferimos traer ao próximo pleno e non pasa nada. Aquí a cuestión está clara e fan o que eu... A cuestión é que un departamento elabora un expediente e hai que poñer a todo o mundo de acordo, e un departamento, pois, o xa mañán, veu que aí podía haber unha eiva, adverteunolo ante o risco que ten, para que o vamos a traer. Precisamente propoñemos eso. Fan o que teñen que... É do xa mañán. A súa pregunta é, de cando é? De xa mañán. Quero dicir que, a ver, non seremos tan parvos se o día das comisións informativas, se tiveramos esa información, xa lle diríamos. Xa non convocaríamos no orden do día do pleno isto. A ver, fan o que eu faría, que retiralo. Agora, disto dedúcese dúas cuestións, que traiga un expediente incompleto e tamén, como hai departamentos, digo, porque eu vin onte ainda no medio de comunicación, que fan informes curiosos, vou non deixar aí, e outros que seguramente fan un traballo máis exhaustivo, pero, claro, non volveremos á época de botarlle a culpa, como vin hoxe, e falaremos despois nos medios, aos técnicos e non aos políticos. Sobre todo me preocupa isto, porque isto era que nos escoitamos co tema de
de outros contratos que remataron e que siguen, como vostedes nos teñen dado moita estopa, sin tramitarse, e vostedes, a máis neste, sorprendentemente, sin falalo con nós, facendo na práctica, non? O que están facendo é unha prórroga tácita, sin a máis mínima información a nós, cunha empresa que como mínimo deixa moito que desexar, que eu non creo que haxa ninguna empresa neste mundo que cambie a súa sede se non pensa seguir, por unha cuestión de investimento obvio. Señor Vilariño, a empresa termina o 30 de setembro ainda. Sí. Bueno, pero estamos antes do 30 de setembro. Pero estamos falando de que isto vai estar funcionando, ainda que a concelleira, ainda que PA dixera que a finais de ano, dixo nas comisións informativas, que a final de ano isto xa iba a estar funcionando, eu digolle, e o galla me equivoqueu en favor dela, que Señor igual... Paco Vilariño, non dixen que estaba a finales de ano, dixen que Hostia. traballábamos con esa intención de final de ano. Bueno, vale. Pero non afirmei, é diferente. Bueno, moi ben. Pues Señor Vilariño, non se preocupe. Eu estou convencido que isto... Vámolo poñer o antes que poidamos. Faltaría pero máis. esta casa vai estar moitos meses, non até final de ano, como vostedes din, con unha prórroga tácita. Algo terán vostedes que falar, algo terían que facer, e outro mes máis que se perde pola súa xestión. Porque, obviamente, estiveron traballando nun expediente incompleto, senón non o traerían. Claro, nós cando nos pasaban estas cousas, recordo o que vostedes decían, non? Pois é unha situación que supoño que están cabreadísimos porque lles pasara, porque é dun ridículo grande debatir, traer a pleno unha proposta para que despois técnicamente teñan que asumir que estaba incompleta, non? Moi ben, se vostede o ve así. Por parte do PSOE, quen faela? Bueno, brevemente, dicir que o goberno anterior, a pesar dos problemas postos pola empresa, que eu creo que todo o mundo coincide en que non é a máis axeitada para prestar este servicio, pois conseguiu manter o contrato, mellorar as condicións dos traballadores, fundamentalmente mulleres, que viron aumentados os seus soldos, que eran case de miseria. Os pregos administrativos e técnicos deste contrato quedaron prácticamente rematados, só faltaba fixar o prezo. E, a pesar deso, de momento, ainda o tema de Tedelo parece que é moi verde. E, por encima, o tema desta prórroga, que está aí xa o 30 de setembro, xa non vamos a entrar ahora nela, porque xa falaremos despois nela no seu momento. Ahora resulta que acabamos de ver que ni siquiera tedes o expediente de modificación de créditos para esta prórroga con todos os documentos necesarios. Cando se nos chama por aí algúns desnortados, pouco menos que pipiolos e tal, vemos que en todos os sitios cocen fabas. Isto non é moi habitual que pase. Eu creo que a algúns ao mellor non nos pasaba. Eu aseguro-lle a vostede que cando falo de pipiolos políticos nunca me refiro a vostede. Eso aseguro-lle. Porque nese aspecto non teño ninguna dúbida. Pero aseguro-lle que se estuvera gobernando, probablemente ao mellor tiña este mesmo problema, porque é un tema de criterio. Que quere que lle fagamos? É como se mañá o secretario, pois de repente, se xuxire agora, mira, o punto 8 que vai aí ten este problema, xuxire o que deixe encima da mesa. Bueno, podería facer caso ou non, pero sí, pero nós queremos facer as cousas o mellor posible. Compromiso, ten a palabra. Vale. Señora Varela, ten a palabra. Entendo, e a min faltábame ese informe de intervención, porque sí que iba a levar implícito unha retención de crédito nova, porque quedaba dotado. Non obstante, falando que está desde atascamiento, é dicir, agora varios departamentos teñen que traballar para montar un expediente, hai que depender de varios departamentos, eso, tal como vostede reconoce, ralentiza as cousas, e dado o avanzado que quedou este proceso de contratación, porque xa hai as cláusulas, o que depende do servicio específico, que é de servicios sociais, as específicas, xa levaban redatadas moito tempo, entonces creo que xa estaban firmadas de marzo a abril, é dicir, porque nós tiñamos en mente sacalo en setembro, entonces creo que só faltaban as cláusulas administrativas.
Si queredes empezar a desatascar, e dado que a intervención ten bastante sobrecarga, pois ao mellor o informe xa tiña que ir no sentido de facer o novo contrato, non facer un informe de prórroga tácita para despois facer o novo contrato. Entonces, aproveitar xa as cláusulas que están feitas, darlle un empuxe á contratación e non sacarlle persoal, e que se licite o antes posible que ese informe do interventor xa veña para ese novo contrato. Moi ben. Queres dicir algo? Falábamos de que non íbamos a debatir, pois se quedaba para o pleno anterior, pero xa que vostedes o sacaron, obligan a que teñamos que facer un recopilatorio de como estaba o expediente. O expediente había recollido no expediente do xestión, o que aparece recollido. Hai unha resolución da alcaldía do 24 de xaneiro deste ano, donde se indica que, como está próxima a licitación do servicio, se convoca unha consulta preliminar co obxectivo de saber e coñecer dos operadores económicos. 24 de xaneiro, Teresa. 24 de xaneiro. Establecese aí, nesa resolución da alcaldía, que o día 15 de febreiro é a data límite para ter esa aportación das empresas que queiran aportar. A empresa Galauria, que é a actual prestadora do servicio, emite ese estudio de mercado, que foi a única, o 14 de febreiro. E en data 17 de 4 de 2019, a técnica de contratación emite informe sobre as conclusións desa consulta preliminar. Desde aí, e desde que vostede, Teresa Varela, indica que tantas cláusulas administrativas como as prescripcións técnicas están elaboradas, non é certo. E as técnicas sei que xa estaba estudiado e máis che digo, creo recordar que hasta tiñan informe para que fora a hora de en vez de en 13 e pico, 16 e pico, porque eu eso sí que o vin. Outra cousa que aproveito para decir, e perdona que te corte na tua intervención, é que os expedientes que nós tiñamos de gestión agora non damos accedido. É dicir, eu entendo que non Hombre, normal. Tampouco nos accedíamos. Non está dicindo o contrario. Non, entonces, claro, é dicir, estades dando uns datos que nós agora non podemos contrastalos porque non podemos acceder. É dicir, eran expedientes que estábamos nós... Eu creo que o mellor é isto vai vir ao próximo pleno. Claro, eu non iba a entrar en debatilo, pero xa que o sacades quixen facer esta aclaración. Eu non dubido do que vos poiderades ter avanzado. Ben, é certo que o que figura no expediente xestiona é isto, e que se está elaborando, e o único que sí vemos que está é que había un cálculo de precio, un cálculo que se consideraba que tiña que ser, que se estimaba que tiña que ser superior. Non dubido, o que está no xestiona é isto que acabo de decir, e que se estivo avanzando nesas dúas cuestións, de tanto administrativas como de prescripcións técnicas, é o que se está facendo. E a parte de retiralo xa aclarou perfectamente o señor interventor, e o debataríamos no seguinte pleno. Ben, vamos a votar a retirada da orden do día. Votos en contra? Sí, díceme o secretario que hai que votar. Eu pensei que cando se retiraba que... A ver, eu preguntei xa o primeiro. O artículo 92 do RODDI, calquera concelleiro poderá pedir durante o debate a retirada de un expediente incluído en orden do día a efecto que se incorporen a mesmos documentos ou informes. E tamén que o expediente quede sobre a mesa aplazándose a súa discusión para a seguinte sesión. En ambos casos, a petición será votada tras terminar o debate e antes de proceder á votación sobre o fondo do asunto. Sí, pero aí pon... O alcalde tamén pode ser... Pero aí dice que calquer concejal durante o debate poderá facer unha proposta, pero se o equipo que propón a proposta é o que o quere retirar, é bueno. Non, pero igual. Se a maioría sempre votase a favor da petición, non haberá lugar a votar a proposta de acordo. Eu creo que é aplicable este artículo e que hai que votar. En que sentido cabe que nos vexamos obligados a debatir algo que está detectado todavía? Pero que non ten sentido. Non, ten un sentido porque a única... O sea que nós, se non votamos... Non é o alcalde non ten a potestade de quitar os que están na orde do día por capricho, A ver, eu propoño que se vote e pasamos ao punto seguinte, se lle parece ben o presidente do pleno. Ben, vámoslo a votar, ten razón, ante a discusión, non vale a pena discutir. Votos en contra, non hai, abstencións, non hai, votos a favor, apróbase por unanimidade. Perdón.
non se quita. Se non hai maioría non se quita, do orde do día se vota, ou a proposta que había. Pois mandar maioría, Miguelino. Ben, Vamos a ver, non quedou ben clara a votación. Abstencións? a ver, volvo a repetir a votación, por favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Imos co punto 6. Relación de facturas ao pleno, recoñecimento de sociedade de crédito. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, é o expediente que ven todos os meses a pleno das facturas por recoñecemento extrajudicial. Como xa dixemos nas comisións executivas, hai unha factura que hai que retirar porque o interventor entende que ten que ir á Xunta de Goberno. Nada, só decirlles que vamos a intentar que cada mes veñan menos facturas a pleno e nada máis. Xa lle digo, señora interventora, que iso vai ser, señora concelleira, que iso vai ser razonablemente difícil. Perdón, Pero intentar sí que vamos a intentar. eu vexo pouca coordinación entre vostede e a concelleira de Facenda. Estou preocupado, Coordinación toda. Ela dixo que vamos a intentar. E eu ratifico que o vamos a intentar. Conseguilo veremos. Xa lle deu un zasca antes de que non falaba antes do pleno cos concelleiros. Agora isto, estou preocupado. En absoluto. Ao contrario, mire, eu podo asegurar que nós antes do pleno temos sempre unha reunión de coordinación o día anterior e máis o día do pleno. E vemos todos os puntos do orden do día, quen nos debate, quen non. Mire, eu teño aquí unha chuleta de quen intervén en cada punto. Gracias por explicarme o ABC. Hai algunha intervención? Señora Varela, ten a palabra. Nada, moi breve. Eu só quería saber cantas quedan pendientes de recoñecemento extrajudicial e sí que faría unha petición, porque agora van a empezar a vir mezcladas, que veñan en dous expedientes distintos, as que son do anterior goberno, das do novo, é dicir, de cara ao que vean, entendo que xa tedes vos facturas que veñen reparadas, entonces porque, por exemplo, neste firmou César algunha, pero que aí, pola data de presentación, e dado que o do cloro da piscina non ten maior trascendencia, é dicir... Claro, é que de feito nestas veñen xa mezcladas. Entonces, no, é que aquí só firma unha César e as outras firmalas ti de correos, Raquel. Claro. Ben. Entonces, en ese señores concelleiros, tema suficientemente debatido. Cando sean as comisións informativas, están atentos vostedes e ali debullan a que dun e a que doutro, non se preocupe. No, pero eu pido que veñan xa en expedientes distintos. Non se preocupe, na comisión informativa, se non é así, pois vostede verá, pero expedientes distintos vexo difícil porque o expediente é dun proceso determinado, virá unhas firmadas por unhas e outros por outros, pero esa é cuestión de mirar cal é a factura e xa sabe quen a firmou. Home, sí. Hasta aí chegamos, pero... Por logo, non lle vexo tanta complicación. Ben, é que, bueno, vostede está desexando darnos caña polas que nos veñan reparadas a nós. Tranquila, terá tempo. Non, porque nos imos facer algo que se chama ser constructivo. Sí, claro. Sí. Pero mire unha cousa, pero o problema é que de momento as que están reparadas son casi todas de vostedes. Supoño que non o sei, que non vin unha por unha non a vin. Supoño que serán casi todas de vostedes. De nós tamén van vir, senón cando chegamos aquí non damos feito absolutamente nada. Co presuposto prorrogado 2 anos. Por certo, dicirlle que estamos traballando no presuposto. Aí sí que cando traigamos o presuposto do 2019 tamén aproveitaremos para reconocerlle a súa brillante gestión en presupostos. Ben, votamos entón a intervención, o punto 6. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Apróbase por unanimidade. Ben, que votamos a favor, señora Varela. Punto 7. Expediente de crédito extraordinario, proxecto básico de remodelación do Estadio de Fútbol Manuel Ángel Cortizo. Ten a palabra a que foi concelleira de Deportes mentres a baixa do actual concelleiro de Deportes, César. Por certo, aclarar que César, porque houve un malentendido, aclarar que César é concelleiro de Deportes e concelleiro de Novas Tecnoloxías. O único que cambiou foi o de servicios, o de protección civil, que despois de estar levando as delegacións EVA, pois acordamos entre César,
que ten bastante carga de traballo con deportes, que vos tuvestes hasta 2 concelleiros ou 3 ás veces en deportes, e Eva, unha vez que estuvo con Protección Civil, pois lle gustou, pois entre Eva, César e máis un servidor, acordamos que era mellor facer ese reparto. Por lo tanto, non é por outro tema. Entón, Eva, que foi a que levou este expediente, ten a palabra. Bos días. Nada, realmente está unha modificación de crédito para facer un proxecto básico para a remodelación do estadio de fútbol no Anxo Cortizo. Eu creo que é un cometido no que todos estamos de acordo, de feito creo que todos levábamos nas nosas propostas electorales. Ben, é certo que cada un tiña pois a súa forma de velo, obviamente nós vamos a defender a nosa e a que vamos a executar. Entón, o que se faría con este proxecto é mirar exactamente que se vai a facer tanto coa área de terreo, o sea, co terreo de xogo, como cos graderíos e os vestuarios. O que queremos facer é un proxecto básico no que todo isto cobre coherencia para logo seguramente facelo en fases. Queremos facelo o antes posible, estamos con negociacións para conseguir consignación de outros lados, para non facelo con medios propios, de outras administracións. Entón, nada, simplemente decirvos, bueno, que creo que é algo que todos compartimos e que nelo estamos traballando. Moitas gracias, Eva. Intervencións, señor Vilariño. Sí, alégrame que Eva vaya collendo máis competencias neste goberno. Hai unha cuestión, digo, bueno, que non me dou aguantado, que vostede diga que alguén que cobra 2.600 euros ten moita carga de traballo levando deportes é un chiste horrible. Vostedes tiñan 2 concelleiros. É un chiste horrible. Faltaba vostede. De verdad, como? Na dedicacións anteriores, o eu Concello de non Deportes sempre houve 2, 3. Pois eu non tiña, pero, digo, pareceme un chiste horrible e supoño que o resto de compañeiros deben estar sorprendidos do tema, non? Algúns que outros veñen aquí como podían ir tomar un café. Neste tema, efectivamente, eu creo que Eva deu aí no que da cuestión. Todos temos claro que hai que facer algo. E o problema desta cuestión é que temos distintas visións, non? Sobre o que aí hai que facer. E eu sí que creo que esta tiña que ser unha obra definitiva, unha obra que vai implicar, faga o que se faga, un importante desembolso económico. E eu sí que pediría que neste tema encarguen o proxecto que vostedes queiran, faltaría máis, pero que en todo caso se abrira a poder falalo, coñecelo e, por que non, consensualo, non? Nesa idea de que eu creo que grandes proxectos requiren tamén de grandes consensos para que despois sexan asumidos e non traigan problemas, non? Por lo tanto, eu sí que creo que é unha actuación que non pode demorarse máis e é moi importante polo que require. O que sí que diferimos seguramente sexa no modelo que vostedes apostan ou que apostan outros dos que estamos aquí. Quero dicir que entre todos os que estamos aquí hai diferencias, non? Polo que vimos en campaña, ou matices, chamadelle como queiramos, non? Por tanto, sí que lles pido que cando teñan ese proxecto feito, que sí que podamos facer aportacións ao mesmo. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, quen vai intervir? Señor Fernández Vázquez, ten a palabra. Ben, primeiro facerlle unha puntualización ao que dixo vostede ao remate do punto anterior. O concelleiro de Deportes inicialmente levaba as áreas de, o sea, era concelleiro delegado de Deportes, novas tecnoloxías, tráfico e seguridade cidadana. E, ademais, era representante na Xunta Local de Protección Civil. Agora, según o seu novo decreto, é simplemente delegado de Deportes e novas tecnoloxías. Correcto. Se ten a mitad das competencias, quitáronselle as de tráfico e seguridade cidadana. Por lo tanto, pois non parece moi lóxico que se manteña exactamente as mesmas prestacións económicas cando a carga de traballo, incluso de responsabilidades, eu creo que é bastante máis responsabilidade do mellor tráfico e seguridade cidadana que non a propia Consellería de Deportes. Entón, puntualizarlle eso porque usted non o dixo ben. Eu pasei o meu traballo de repasar todos os seus decretos para ver exactamente que funcións lle atribuía a cada concelleiro en cada momento.
Ben, entrando no tema, a ver, esperábamos, independentemente de que se trata dun proxecto básico, esperábamos que se definira mínimamente o que se pretendía facer. No informe do técnico xa non di nada. Dice unha reforma integral da instalación, modificando non sei que, pero nada concreto. Despois no informe que asinaste naquele momento, pois, bueno, falas da construción dunha edificación destinada a bancada e vestiarios. Falas da mellora actual do campo do fútbol de erva, procedendo a instalación de césped artificial, e logo que se reformará o control de acceso e instalacións. Pero non sabemos onde vai esa grada, ainda que nos imaginamos, pero non sabemos se se van a, en algún momento, derrubar gradas existentes, que, lógicamente, supoño que habrá que facelo. Entón, temos moi pouquinha información e esperamos que nos informedes un pouquiño máis antes de adoptar un acordo. Moitas gracias. Por parte do compromiso, quen intervén? Sí, hola, bons días a todos. Nós estamos de acordo co proxecto do Manuel Anxo Cortizo, algo que tamén levábamos nós. Sí que nos gustaría, como xa dixeron varios portavoces, pois ver o proxecto antes de cando teñades, pois velo nós tamén e poder dar algunha idea. Sí me gustaría preguntar como está o proxecto do campo de fútbol de Vilatuxe, non? Xa que, lóxicamente, pois, a carga do traballo que ten o Cortizo, pois pensamos que iría algo para o campo de fútbol de Vilatuxe, por eso queríamos saber en que fase está o do campo de fútbol de Vilatuxe. E despois dicirlle ao señor Crespo tamén que o concejal de Deportes está moi ben. Eu tamén entendo que ten que ter dedicación exclusiva, o concelleiro de Deportes. Pero tamén lle vou dicir que eu, os 3 primeiros anos, era concelleiro de Deportes, concelleiro de Rural e tamén levaba Protección Civil, cosa que son agora seus 3 concelleiros levan o que levaba eu solo. Ten razón, señor Medela, pero dice, levaba iso todo, así o levaba. Eu creo que o levaba bastante ben. Así levaba Protección Civil. Eu creo que o levaba... Así levaba Protección Civil. Non sei que problemas tiña Protección Civil. Bueno, pois simplemente que non o levaba. Que non o levaba? Non funcionaba como... Vostede considera exemplar o funcionamento pola súa parte cando era concelleiro. Recórdolle que vostede nunca foi concelleiro de Deportes. Se non sabe, mire os decretos. Vostede era concelleiro de Deportes e o PSOE tiña outro concelleiro de Deportes. Era vostede máis Nico, ao principio. Non sei se se lembra. Sí, claro, eu levaba o Manuel Anxo Cortizo. Non sei que porcentaje de concelleiro de Deportes era, pero non era concelleiro de Deportes. Home, era concelleiro de Deportes porque levaba todo o Manuel Anxo Cortizo e o pabellón. Permítanme que o meu equipo rixa eu se queren, abro un turno de debate, cada vez que teña que facer un debate de cambio de competencias, abro un turno de ruegos e preguntas á oposición para que me suxiran. Mire, o concelleiro de Deportes, solo con Deportes, xa sin novas tecnoloxías, vai no levar tamén César, xa ten suficiente materia, se o leva ben, se o leva mal non, se o leva mal vale calquera, se o leva ben, ten suficiente materia, e co que imos facer en Deportes, mire, co que imos facer en Deportes xa non tiña que ter nin novas tecnoloxías, porque mire, imos reformar totalmente o Ánxel Cortizo, imos facer do lado de baixo do Lalín Arena o que queremos facer, imos facer un montón de cousas. E mira unha cousa, con respecto ao estadio de Vilatuxe, non o mezcle con isto. Non o mezcle con isto. Non o estou mezclando, eu só estaba preguntando... Pero, en todo caso, eu teño que falar con vostede, porque polo ben deste Concello. Porque hai un problema que vostede non debe saber que existe. E ao mellor se cadra vostede non sabe que existe. Entón, polo ben deste Concello, supoño que nos interesará a todas as partes facer o mellor posible. Home, claro, está claro. Ten a palabra a concelleira. Vale. Nada, primeiro, aínda que entendo que lle corresponde ao alcalde explicalo, eu tamén quero dar a miña opinión, e as competencias non se miden polas palabras que leve o nombre do cargo, sino polo traballo que se fai nelas. Entón, que leve mitad da frase ou menos da mitad non significa que vai a ter máis ou menos traballo, sino que en Deportes, como ben decía o alcalde, no anterior goberno chegaron a leválo 3 concelleiros, é mellor non explicar punto por punto como se encontra ese departamento e esa área, porque é para botar as mans á cabeza, meterse aí e non salir de 365 días, 24 horas dedicándolle para arreglar como está todo manga por ombro. Manga por ombro.
Entón, se fan o favor, sepan o que teñen entre mans antes de criticar. Decir que, contestar un pouco en xeral, o proxecto, como ben decimos, cada un ten un pouco a súa idea de como facelo. Non expliquei con máis pormenorizado por varios motivos, un deles porque xa lles digo, vai a ser o que propoñíamos, e como vexo que o señor Santalla ven tan documentado os plenos que trae o noso libro electoral aos plenos, podedes botarlle un ollo porque nel está o proxecto íntegramente do que queremos facer. Entón, un pouco, a idea do proxecto é esa, o que queremos é cumplir coas expectativas que lle dixemos aos nosos electores no seu momento. Entón, o que se vai facer é un proxecto básico no que poidamos incluílo todo e decirlles que o consenso en obras que teñen un importante desembolso, como decía o señor Paco Vilariño, debería habelo para todo e, estando en minoría vostedes, para o campo de Vilatuxe con nós nadie se sentou a falar do que se faría ou non se faría. Eso por un lado. Por outro lado, sabe, señor Medela, que podo compartir ou non a súa visión de mandar algúns equipos para o campo de Vilatuxe, pero vostede, se foi concelleiro de Deportes, saberá que a maior parte deles non queren eso, senón que o que queren é que se arranxe en condicións o Manuel Anxo Cortizo, co cal está moi ben e eu comparto totalmente que se faga o campo de Vilatuxe, pero a mellor no seu momento tamén puido haber priorizado. Como lle comentaba o alcalde, nese proxecto hai un problema dunha mala valoración. E iso é no que estamos, non é que este parado, senón que estamos revisando a valoración do proxecto porque hai cousas que non nos cadran. Entón, que non nos cadran non porque haxa cousas anómalas, senón de que non se corresponden cos precios reales que temos. Entón non sabemos se a partida que vostedes reservaron da Deputación, do Plan Concellos, vai a ser suficiente para sufragar estes gastos. E iso é o que estamos mirando. Por outra parte, decirlles que, bueno, no seu caso non houve consenso para ningunha das cousas nas que nos necesitaron. E nós, pola contra, estamos collendo o consenso dos usuarios. Entón, decirlles que poderán ver o proxecto cando se faga, poderán facer as aportacións e terémolas en conta dentro do posible, pero tamén decirlles que as aportacións que se van a ter en conta maioritariamente son as dos usuarios, que son cos que nos estamos reunindo e para os que pensamos que debe ser destinado e debe ser, creo que son os que mellor conocen as necesidades que teñen e vamos a facelo en coherencia e con eles. Entón, pola nosa parte nada máis, non dei máis explicacións por eso, porque vamos a intentar cumplir o que lle prometemos ao noso electorado. Moitas gracias. Hai segundo turno de intervención, señor Vilariño, quere, non? Porta parte do PSOE, sí. Sí, acabamos de saber entonces que o que pretendedes facer aí é exactamente o que está no libro, non? Non, non lle dixo eso. Eu dixo que vamos intentar cumplir. No programa, non? Sí, vamos intentar cumplir o noso programa. Entón, aí hai un proxecto para Manuel Anxo Cortizo que seguramente non se dé feito nunha única fase, pero que si queremos facer un proxecto básico onde se incluya todo para poder así que teña unha coherencia e poder facelo despois por fases. Vale, pois vouche botar o primeiro xarro de auga sobre ese tema. Aí no libriño ese tedes pintada unha pista de atletismo, unha pista de velocidade de atletismo. Xa me diredes onde metedes. De feito, aquí se non falades dela. Por suposto que teremos solución para esa pista. Pero non ali. Porque non vos colle. Porque invadides a carretera. Perdón. Vale, o sea que as cousas hai que pensalas ben tamén. Ali claro que non temos a pista, claro que non, porque nós imos facer unhas pistas como é debido, nunha chafallada. Non a chafallada. Home, o noso libro electoral que este debate no pleno é interesante. Mentira, unha mentira máis que consta nese libro. A pista de velocidade de atletismo. Tranquilo, nós imos facer unhas pistas... A pista de velocidade de atletismo, unha mentira do programa. Perdón, a pista de velocidade... Xa explicamos que iba a estar, que queremos facer ao lado debaixo do Lalín Arena. Se queren traer o noso libro aos plenos, a nos facilítanos moito a cousa. Tedes as dúas, tedes a do Arena, pero ali tedes unha pista de velocidade moi ben dibuixada. Tranquilo, xa vale, pois esa é unha mentira que poñeste no programa que non ibas a cumplir. Non é mentira. Simplemente eso. Unha mentira. Non, decirlle que se contempla. O que pasa é que non é unha pista de atletismo que cumpla coas medidas, entón mirarase e en función do que colla, porque xa nos reunimos cos clubes para saber as medidas que eles queren e as que precisarían ou as que melloraría o seu uso, e co cal, como lle digo, vamos a adaptalo aos clubes que utilizan ese estadio e con ese fin queremos traballar. Eva, tal como tedes a pista ali,
se non sei se o miraches, pero invade a acera, e, polo tanto, urbanísticamente, desde o punto de vista de carreteras, que é unha nacional, non podes facer. Sí que o miramos. Entón, por que andamos inventando cousas? No, Vale. mire, estuven ali, sí que o miramos, sabemos o das distancias, e tamén é certo que, tal e como está no programa electoral, as gradas salen cunha superficie probablemente máis grande do que precisemos, co cal non se preocupe, que os temas técnicos estámolos mirando. Nós traballamos, e xamos que viñamos para traballar e demostraremoslo. Por parte de Compromiso, señor Medela, alguna palabra? Eu, se é posible. Gracias. Sí, sí. Mire, estou un tanto abrallado co ton que estamos tendo en este pleno con cuestións que estamos a favor, ademais. É que este grupo, por exemplo, anunciou que iba a votar a favor. Señora concelleira, non sei, un lexatín ou calquer tipo valeriana, non pasa nada. Son cuestións nas que estamos totalmente de acordo. Se xa respetuoso, señor Cuña, por favor. Non, é un falar, eu non estou intentando faltarlle o respeto. Aquí lexatín non lle fai falta a ninguén, supoño. Ademais, ela deso entende. Ao mellor igual hai outro fármaco máis adecuado para darlle a alguén, que non sei. Pero se queren non vamos traer aquí pastillas. Non sei. Podo continuar, moitas gracias. Pero non lle diga que lle fai falta lexatín á concelleira. Cada un fala no tono que ten. Eva ten o seu. E eu estou encantado co tono que ten. Moi ben, papá Crespo, moitas gracias. Vale, moitas gracias. Mire, o que estou dicindo, señora concelleira, é que seguramente pode ter un ton máis constructivo en esta cuestión. Eu, desculpe o do lexatín, quero dicir unha valeriana, ou calquera cousa que a relaxe, sobre todo en cuestión nas que podemos estar de acordo. Ela sí. Pero, déxeme, por favor, sabe o que é o libre albedrío? Pois déxeme que me exprese como eu considere, señor presidente do Pleno. Sí, xa respeto. E o que lle estou dicindo é o seguinte. Compromiso tiña o seu proxecto, mellor ou peor. O Partido Socialista tiña o seu proxecto, BNG, Partido Popular ten o seu proxecto, aínda que ten unha certa tendencia a incumprir os proxectos que anuncian en campaña electoral. En maior ou menor medida pasanos a todos, porque a veces atopaste que debruces coa realidade. Isto é certo. Nos vamos a votar a favor, pero eu creo que non é necesario volver con que non, que vostedes tiñan 3 concelleiros e non eran capaces de tal, e que o departamento estaba manga por hombro, que non sei que, non sei canto. Miremos cara adiante. É o que estou dicindo. Ímolos, se fan un bo proxecto para o campo de fútbol, nós ímolo apoiar. Queremos o mellor para os clubs e os deportistas lalinenses. Non teñen unha dúbida. Eu sou unha persona que ven do mundo do deporte tamén. Xoguei a balonmán moitos anos. Eu non sei que práctica deportiva tivo vostede, tampouco me interesa especialmente, pero que di o señor Vilariño que non era moi bo, isto é discutible, cando menos, pero este é outro tipo de debate, vale? Entón, nós queremos o mellor para os deportistas lalinenses, que, mire, as súas caras xa as coñezo de sobra, estou intentando ser positivo e constructivo. Eu conozco a vostede tamén por eso as miñas caras. Moi ben, señora, sí, bueno, eu as súas caras a min, que iba a decir unha expresión que sería máis propia de outra persoa, pero ten que ver con rexións inferiores das persoas. E entón o que lle digo é que nós vamos a apoiar seguramente un proxecto que sexa técnicamente mínimamente solvente e se os clubes están de acordo. E nós fomos un goberno que, sobre todo por responsabilidade do anterior concelleiro Nicolás, tivemos un montón de actividades e eventos deportivos en Lalín, eu creo que en números récords absoluto na historia de Lalín. O noso compromiso con o deporte foi absolutamente decisivo. Subimos as axudas aos clubes deportivos. Quero dicir, que eu que lle pido, señora concelleira, xa sei que vai contra a súa natureza e contra a natureza das persoas, é moi difícil remar, que mire cara adiante, que presenten o proxecto máis solvente do que vostede sexa capaz, do que vostede e os técnicos sexa capaces, e lembrarlle simplemente que na cuestión que di, porque o sacou no Medela, vostedes contestaron, na cuestión do campo de fútbol das valoracións de Vilatuxe, quen fai os proxectos non é o señor Medela. Evidentemente, nin lle di ao concelleiro, mira, fai algo que non se corresponda co que se pode pagar e xa veremos como. Non, simplemente fai un arquitecto, despois haberá que verse se pode facer, ou se non para iso, teñen unha caixa ben chea de cartos para facer como están facendo legítimamente modificacións de crédito e leválas a pleno. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira delegada para rematar. Vale. Simplemente decirlle que podo compartir ou non que se aumentaran as axudas ou que fixeran moitos eventos deportivos, pero vostede non sei se sabe que as instalacións tamén forman parte do deporte. Os baños do pabellón municipal están insalubres. O teito do Lalín Arena cae.
Non lle vou de nombrar todo o que vostede tiñan, como estaban as instalacións en deportes, porque de verdade que é de pena. Entón, gústelle ou non, estou aquí para mirar cara adiante, pero tamén para recordarlle o que vostedes non fixeron, sobre todo cando vostedes teñen a desfachatez de botar peito do que fixeron e criticar aos concelleiros que aínda están entrando. Temos a desfachate de decirle que vamos a votar a favor. Eu creo que con eso debía ser suficiente. Sí, Señora concelleira. a min pareceme ben que vostedes voten a favor. Como vostede poderá entender, aquí hai grupos que non dixeron o mesmo, estou no meu dereito de expoñelo. O meu tono é porque vostedes aparte de que é certo que xa teño un tono elevado de voz, pero non con eso lle faltei ao respeto nunca, e iso que tuve moitas ocasións de facelo, e nunca lle faltei ao respeto. E se vos fóramos a recetar, seguramente que en máis dunha ocasión a mí me houbera apetecido recetarlle a vostede outro tipo de pastillas. E non o fixen por respeto, e porque podo falar moi alto, pero non lles falto ao respeto. E pode revisar os plenos, todos os que queira. Falo alto, sí, pero con ese mismo afán traballo. Pois sinto, pois sabe que pasa? Que co mismo afán traballo. Co mismo xenio que teño para falar con vostede e con todos. Con o mismo xenio traballo. Sí, mire, agora é vostede o que pon as caras. Dase conta que sabemos poñer todos. Só le decirlle que eu non lle falto ao respeto. Que sinto se lle molesta o meu ton de voz, pero é o que teño. Igual que a mí me molestan cousas súas e tampouco llo digo. Non é que me moleste o seu ton de voz, digo que ten un ton de voz molesto. Son cousas diferentes. Vale, eu pídolle que non falte ao respeto, porque non lle vou a tolerar. É que a vostede non lle recetei nada. E ao mellor sabería cousas que recetarlle. Vale? Entón, non é necesario volver ao pasado se vostedes non botan peito e critican concelleiros como os que estamos, que acabamos de chegar ao goberno e que ainda non saben nin o que vamos a facer, nin o que non. Entón, dicirlles que non se preocupen, que vamos a facer o proxecto en base ao que piden os usuarios. E que, como ben lle decía, enseñaremoslle o proxecto e colleremos as súas aportacións segundo consideremos oportuno, como fixeron vostedes en todo aquilo no que non precisaron do voto do Partido Popular. Máis alto, pódese dicir. Máis claro, non. Sí. Señor concelleiro, que nós non compramos a ningún periódico. Vou a repetir durante moito tempo. Ben, eu creo que está claro. Señor Medela, si fai o favor, ao rematar o pleno falamos de Vilatuxe un entre, porque é un tema que lles interesa a vostedes e máis interesa a nós. Porque hai outros problemas aparte dos que dixo a concelleira. E se pasa, non se imos dar para diante, que o sepa, para tranquilidade de todos, imos dar para diante, pero que sepa que hai outros problemas que eu fun ali, como habían posto pegas, fun ali e di, oiga, vamos fazer isto. Teremos algún problema? Si lo sa. Entón, se ocurre, pois podemos perder a subvención. E se perdemos a subvención, temos que pagar con fondos propios porque temos axudicado. Pero tranquilo que faremos igual, ainda que sea con fondos propios. Pero xa explicarei eu por qué. Ben, isto, que lle iba a decir? Isto, que sepan, despois no siguiente punto. Si, non, é un tema de Medela, é unha gestión que fixo Medela, é un tema, despois el quere contarlo a vostedes, total xa son todos un, falen entre ustedes, xa está. Non hai ningún problema. Que lle contelo ou non, que se el quere, Perdón, son todos un, que significa? Digo, por orientarme eu, digo. Son todos uns, me refiero ao PSOE e máis a Compromiso. Somos todos un. A mí pareceme ben, Non, eu pareceme ben, eu estou encantado. Que lles iba a decir? Este anteproxecto, cando teñamos este proxecto básico, cando teñamos, non é para facer ese proxecto básico, é fundamentalmente para facer ese proxecto básico. Fundamentalmente, por qué? Porque queremos ter un proxecto básico para pedir unha subvención. Xa saben vostedes. Entón, temos que ter un proxecto físico para pedir unha subvención á Xunta de Galicia. Mellor dito, para levar a cabo unha subvención. E como vai ir faseado, van ir vendo vostedes. Non se preocupen, van ir vendo vostedes, porque despois cada fase ten que levar o proxecto de execución. Por lo tanto, sairá a licitación cada un dos proxectos en que se divida ao longo do mandato o Anxo Cortizo.
Iso significa que por que queremos un proxecto básico? Para que teña coordinación, para que teña coherencia todo o proxecto do Anxo Cortizo. Porque senón, se un fai o campo de erva sintético, outro fai o graderío, e noutra fase vai pois, o campo cuberto que queremos facer de fútbol 8, resulta que pode non ter coherencia porque poden non ser os mesmos arquitectos. Entón, por que facemos isto? Precisamente para iso, porque senón chegaría con facer o proxecto de execución do que consideraremos primeira fase, pero iba desmembrado do outro. Entón, queremos un proxecto global do Anxo Cortizo e despois farserase en unha non, en dúas, en tres, en 4 ou en 5 ou en 6 fases, nas que sea. Pero xa hai un proxecto básico que coordina todo. Entón, o que vai a facer o proxecto de execución ten que amoldarse ao proxecto básico. Que ese proxecto básico, obviamente, cando este feito, trataremos de poñelo de acordo co que nos queremos que sea así e que cumpla, por suposto, todos os requerimentos, porque nós, cando facemos unha proposta electoral, señor Fernández Vázquez, debía sabelo, que facemos unha proposta electoral en bruto. Despois chega que, cando queres executalo, resulta que, ao mellor, hai algún problema. E resulta que algunha cousa que quería facer dunha maneira hai que facela doutro. Por iso do proxecto básico, para que as distintas fases teñan unha coherencia e unha armonía, porque senón non habría armonía, porque cada un, e como hai que sacar a concurso, pode facer un proxectista ou outro. E se non hai unha armonía, resulta que non quedará ben ao final. Por lo tanto, o importante é que quede... Nós queremos facer, nesta legislatura, temos un reto, e que facer ali un complexo importante. E que quede para o tema do fútbol, e que quede arreglado moitas cousas. Eso, sin duda, que o imos facer. O do atletismo, tamén o vamos a intentar facer. É posible que en 4 anos este feita a pista de atletismo? Sí, pero tamén é posible que non. Porque nós vamos priorizar primeiro o Anxo Cortizo e despois a cancha de atletismo nova. E por iso queremos un proxecto, como no seu momento faremos outro básico para aquí, para a Liga Arena, para do lado da Arena, para expropiar os terreos, etc. Expropiar ou concertalos cada tal. Esa é a idea polo que vai o proxecto básico e non a de execución do que teño, entre comillas, pactado verbalmente. Entón, despois sairá unha primeira fase dese proxecto, que encargaremos, sacaremos a concurso a realización dese proxecto. Pero o básico xa nos vale para poder firmar un convenio. Por eso do básico queremos facelo a toda pastilla, para que nos valga para firmar un convenio, para, si é posible, e tivéramos a suerte, que a Xunta de Galicia, nos orzamentos do ano que ven, non lo contemple. E como saben que están agora mesmo, neste momento, empezas a facer o orzamento da Xunta de Galicia do ano que ven, bueno, non sei se con 700 millóns máis ou menos, vai depender aí, pois... Sí. Ben, eu confío en que nos presupostos da Xunta de Galicia do ano que ven poidamos ter algo para deportes. Confío, a mellor non nos chegan as forzas ou das ideas. Vamos a votar... Presidente, un segundo nada máis para explicar o sentido do voto, nada máis, moi rapidiño. Como sabedes, nós temos unha proposta que non era exactamente coincidente con esta, que pretendía ou intentaba duplicar a capacidade real de deportistas simultáneos, porque neste momento para os equipos de fútbol de distintas categorías e de outros deportes tamén xogan ali, non chega a nada. O ideal sería que todos puderan, ou a gran maioría, pudera xogar ali. Entonces, o noso voto vai a ser de abstención. Moitas gracias. Eu tamén ás veces non digo que falo moi alto, eu digo que son moi vehemente. Iso non é o maior problema, fundamentalmente o que se di non o tono, pero bueno. Pero tamén te entendo, porque eu traballando, que traballas, que probablemente o mellor ser dos que máis traballa dos teus compañeros non cobres nada, pois tamén entendo que estés cabreada, nada máis. Ou sea, que os que falades alto traballades máis. Eu se queres sí, pero casi che recomendo que non. Pero se queres sí. Si traballo porque considero que estou para eso, e se eu non teño ningún problema, non estou enfadada por traballar sen ter unha dedicación, que así o decidín. Bueno, entón usted estaría minado de todo. Vamos a votalo. Votos en contra, non hai. Abstencións, Partido Socialista, a favor. Grupo de Goberno, Compromiso e Bloque Nacionalista Galego. No, pero eu recordo yo, señor Fernández Vázquez, que nós non queremos duplicar a utilización do Anxo Cortizo, queremos triplicala.
xa verá o proxecto. Queremos triplicala, se é posible. Mire, se facemos o de erva sintética no sitio do erva natural, podes estar xugando exactamente igual que no outro de enfrente, co cal duplica a capacidade de grupos de clubs que poden practicar aquilo. 2 campos de fútbol 7 transversales como outro, non, pero 2 campos de fútbol 7 transversales malo principal, con 2 campos de erva sintética duplicamos a actividade do complexo. Perdón, só unha cousa. Eu lembrolles que en la Liga hai algo máis que fútbol, que hai rugby, que hai gaélico, que tal... Pero vai no Quero paquete. decir que, Vai no paquete. No, digo que o teñan claro, vamos. Sí, pero asegúrolle que o temos claro. Non nos queren deixar nin arrancar, Os 100 días, cando fan os 100 días? Os 100 días fainos o 20... No, calculas mal. Eu cortei os 70. A ver, Román, como lle recomendas a Raquel que estudie? Vou dicir como o Tonecho, estudia. Se estudiaras, non pasarán os 100 días. Mira, tomamos posesión o día 13 de junio. Conta, perdón, o día 15. 15 de junio, pois aí empeza o noso mandato. Non hai 100 días. Imos co punto 8. Expediente de decreto extraordinario de adquisición dun camión de obras e equipo informático. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Raquel. Ben, con este expediente o que queremos é dotar, por un lado, unha partida de 18.000 euros para comprar un camión, xa que o camión que había estropeouse e realmente o coste de reparalo supera con moito o valor do propio camión, porque é un camión do ano 1993 e a vida útil, xa está moito no límite. E, por outro lado, o que se pretende comprar son os equipos informáticos, serían 19 ordenadores monoposto e 11 pantallas, porque o parque informático xa é antigo, xa presenta problemas de seguridade, de actualización, problemas en drives que impiden a instalación de periféricos, ordenadores incompatibles ca administración, e a verdade é que van bastante lentos e sería ben ilos cambiando. Moi ben, intervencións? Non hai por parte do bloque. Soe? Ten a palabra o concelleiro que di que compramos o... Neste tema, non poñemos en dúbida ao contrario. Se é un camión do 1993, pois imaginámonos que fará boa falta comprar un camión e que bastante aguantou. No tema informático, pois, estábamos vendo aí tamén a necesidade, ustedes sabrán, supoño que tamén o anterior equipo sabrá se fai falta ou non. O que sí nos extraña, señora concelleira, é que un camión por 18.000 euros, que camión lle vai comprar usted a xente por 18.000 euros? Nos parece pouca inversión para... A xente necesita traballar con boas máquinas... Eu non vendo camións. O sea, este é o informe que fai o técnico municipal. Bueno, pois é unha apreciación que lle quero facer, porque... Xo verá, eu tampouco sei claro o camión, pero cando compremos quere velo... É usado. Van comprar unha carraca bella? É usado. Hombre, un camión por 18.000 euros, Román, presupón que ten que ser usado. Home, xa, pero non hai ningún camión que valga 18.000 euros. É dicir, ustedes, o típico de sempre, os seus salarios son casi de ministros, pero despois a xente ten que traballar con camións e carracas vellas. É dicir, eu entendo, señora conselleira. Bueno. Que terá que ver o touciño ca velocidade. Que terán que ver os nosos sueldos co camión. Bueno. Outros, alá usted. Compromiso quere intervir. Señor Medera, ten a palabra. Digo, sorprendíame a cuantía do camión, di o señor Cuñarro que é usado. Nós votamos a favor se queren mercar un novo para que non haxa de novo que andar con reparacións, gastos, etcétera, etcétera. Como vexen, hai bicicletas eléctricas estas de moda que costan os 18.000 euros a día de hoxe. O sea que, quero dicir que se polo que sexa, porque sabemos como está o parque móvil do Concello, vostedes consideran que compralo novo en vez de usado, que pode dar... Vale, cuestión de vostedes, teñen o noso voto a favor e punto. Estamos preparando, decirles que estamos preparando unha compra importante para o parque móvil, porque hai certos coches que non vale a pena arreglalos. Xa non valía na época de ustedes e nin vale agora tampouco. Entón, hai certos coches como a Banet e por aí que é mellor retiralos e darllos a algunha ONG se os quere, que a estar pagando o seguro e os arreglos no tal, porque ao final, entre arreglos
Bueno, o seguro obviamente ten que costar, pero os arreglos que costan valen máis os arreglos dun ano co que vale o coche. Entón, sí que vamos facer, pero de vez en cando, eu lembrolles que cando compramos o coche do bacheo, que é usado, ese coche do bacheo novo valdría, daquelas non me faga caso, pero 100 e pico mil euros. Comprouse pola mitad, usado, está funcionando bastante ben. Quero dicir que depende de como este o coche en cuestión. Digo que estamos informados de que están preparando eso e tamén digo que non hai como ter cartos para poder gastalos. É así. Non pense que temos tanto, xa lle explicarei cando estamos preparando o presuposto do 2019, van levar unha sorpresa. Non somos tan solventes como pensamos. Bueno, vaime falar das reglas de gasto. Non, voulle falar do que está en vigor, pero non voulle falar dos recursos desta casa, os recursos que temos. Porque sabe que pasa? Non se cobran os 4 anos de atrás que cobraron vostedes do IBI, porque cando se dou de alta o catastro que dou o Ministerio de Alta, aquilo que nos discutimos que se podía facer máis tarde e tal, cobráronse 700.000 euros de atraso, que se os acabaronse. Ese é un exercicio, agora non nos hai. Entón, a solvencia que nos parecía que tiñamos, o mellor non temos. Pero eu digo yo a vostedes e máis a nós, Se non corresponde coa xestión, lóxicamente. Estou vendo un guiño dunha de vostedes, eso por aclarar. Aumentan o padrón sustancialmente tamén de IBI, por lo tanto, nese decretazo que vostedes fixeron van a ingresar moito máis de IBI. No, pero vostede que sabe de recaudación sabe que sí, pero non. É dicir, eu digo os atrasos. Os atrasos foron 700.000 euros. A partir de agora é o principal, xa non hai atrasos. Claro que se cobra algo máis que as altas que se deron. Ben, é distinto estar na oposición que no goberno, xa sabedes todos. Nos, se estiveramos gobernando hai 4 anos, o mellor algunha cousa faríamos distinta, porque ao ter os datos na mão, pois o mellor evoluciona de outra maneira. Que ocorre? Que o problema é cando non ten os datos reales do que cobras de atrasos, o que é atraso, o que non é atraso. Eso dificulta a labor, pero dificultaba a de vostedes e dificulta agora a nosa. Por eso é difícil. Vamos a votar entón a compra esta de material informático que, por certo, material informático non me dou tempo de meter e agora interventor non podemos meter. Resulta que me entero onte que nós non temos, nos xestiona, non hai unha mesa de firma. É dicir, teñen que firmar os empresarios á mao e eu a firma electrónica. Pois hai unha mesa, chámase mesa de firma, donde todo o mundo firma electrónicamente. Resulta que onte entereime deso, que non a tiñamos, dixome era unha contratación e hai que facela e hai que meter eso para diante, coste o que coste, porque ahora mesmo, claro, algún empresario dixome é que eu firmo electrónicamente xa o 50% dos contratos que teño. Teña vostede en conta que en esa circunstancia o mellor ten menos fotos que poida vender políticamente, digo, porque si por para firmar electrónicamente? Si, se lle firman dende a casa, dende a empresa, o mellor non teñen que vir ao Concello a facer a foto. No, pero eu prefiero, Sí. Pois entón é certo que prometeu en campaña que iba a cambiar moito. Dixo vostede que, mire, eu onte fixen como facía vostede, pero non volvo a facer. Porque sabe que deime conta de que é un erro, porque eu pensei que firmábamos electrónicamente todos. E cando me din, non é que vostede non pode firmar, entón que fago aquí o paripé? O señor interventor é testemunha de que... Sí que fago o paripé, porque teño que firmar electrónicamente, entón non podo firmar ca presencia deles aquí. E vos como fazer? Non, nós firmamos electrónicamente en algúns concellos, noutros non. Entón, nós non temos habilitado. Eu quero habilitar a firma electrónica tamén unha mesa de firmas para que se poida... Hai que mercala, creo que xestiona... non ten moi ben... non funciona moi ben a mesa de firmas. Entón xestiona vaise cambiar, parece ser, porque a Diputación non está co xestiona, que eu non o sabía, eu pensei que a Diputación estaba con xestiona. Resulta que a Diputación métenos a noso xestiona e ela ten outro. E iso non me parece moi normal. O normal é que nos tuveramos a Diputación para que imbricara perfectamente, sobre todo traballando como traballamos ca Diputación. Eso entereime onte, si non? Eu digo unha cousa, para facer a foto, sabe que vou facer? Non no meu despacho, vou ir cando se empeza a obra, faga a mesma foto. E encima teña ali unha máquina excavando ou un informático. Tamén o facíamos, as dúas cousas. Unha menos, bueno. Claro, o que sí decirlle que efectivamente que eu teño dito aos servicios, sobre todo de secretaría, que é absolutamente antidiluviano ter que vir aquí os empresarios a firmar contratos no século XXI. Estou de acordo con vostede. Moi ben, pois estamos todos de acordo, perfecto. Pasamos a votar o punto 8. Votos en contra non hai, abstencións, PSOE, a favor, un grupo de goberno, Compromiso e Bloque Nacionalista. Imos co punto 9. Expediente suplemento de crédito
Achega municipal, proxecto de dinamización do Xacobeo 20, Lalín Cruce de Camiños. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, este é un expediente que o coñecen perfectamente porque é unha tramitación feita polo anterior equipo de goberno. O que se trata é de dotar os cartos necesarios para o Concello de Lalín poida facer frente ao 50% do programa Teu Xacobeo que aprobou a Conselleira de Cultura de Román Rodríguez. Esta modificación de crédito ascende a 23.232 euros, que xunto á mesma cantidad que pon a Xunta, porque é 50-50, permite executar o programa Lalín Cruce de Camiños. O que estamos intentando acelerar os trámites o máximo posible para poder xustificalo en tempo. Ben, como saben, é un proxecto que deixaron encima da mesa vostedes e que o vamos a executar tal e como tiñan previsto vostedes. E temos que poñer o 50%. Señor Vilariño. Sí, eu só recordarlle a concelleira, igual o descoñece, entón voulle dar esa dúbida, pero isto non é unha cuestión que aprobara a Consellería de Román Rodríguez porque Román Rodríguez sexa o conselleiro. Isto é unha cuestión que nos lo curramos moito e que a propia Xunta de Galiza deu os parabéns polo proxecto que se presentou. Que a persoa que ten detrás de vostede, que pensei... Eu entendo, os que non... O vosso rollo, os que non tedes a dedicación, vos partides a cara no pleno e os que viven moi ben non falan no pleno. É unha cuestión curiosa este rollo, non? Deixeme a mí dicir o que eu queira, por favor. Deixeme dicir o grupo meu. Eu vexo a Eva, que tivo que comerse o marrón, que a pobre non leva, curiosamente, bueno, levas onde non hai competencias, leva ela. Raquel, que teña que defender... Non lle vou dar un zasca a Raquel, pois estou convencido que non sabe isto, pero permítame que a bancada dos ben pagados, hombre, terán que falar algo, non, para defender as cousas. Non se preocupe. A min foi un proxecto moi potente que se presentou, que tivo os parabéns dos técnicos da Xunta e por iso o aprobaron. Non porque Román Rodríguez sexa conselleiro de turno, porque... Non, dixen que era a conselleiría de Román Rodríguez. Vostede xa dixo, sí, eu tamén lle contesto, vostede xa coa Román Rodríguez. Que susceptible sode. Non, pero es que ademais me choca, porque é que algún dos que iban na súa lista atreveuse en campaña a decir que non facíamos nada co tema dos camiños, cousa que é tan vomitiva que vamos, non seremos sospeitosos de que aí se fixe un montón de traballo, non? Entón, este é un máis, eu de verdade, eu quero que pase un ano, decía Román que xa pasaran os 100 días, non pasaron, pero de verdade que a veces temos a sensación de que xa levamos con vostedes bastantes meses máis, non? Por daqui a 4 anos... Sí, non, por eso digo, co que queda, é bastante duro, pero todos os días ver a prensa que saen proxectos que xestionamos no anterior goberno, eu digolles unha cousa, nós cando asumimos, ou eu vou falar da miña experiencia, cando asumí as concellerías que eu levei, non tiven absolutamente nada de vostedes. Foi partir de cero. Vostedes están vivindo de rentas e teñen para anos, vivindo do que os demais lle deixamos feito, non? Por lo tanto, home, polo menos digan as cousas como son, porque son coñecedores desto que lle estou dicindo, e non lle quita nada, van vender hasta vostedes o traballo que outros pasamos, pero díganlo, porque ademais foi un proxecto que foi dos máis valorados de todo o país. Pero, Paco, xa dixen ao principio que era a resposta a unha tramitación feita por vostedes. E foi o primeiro que dixen, ademais. A Consellería de Román Rodríguez, e non decides nada a valoración do proxecto. Tema, sí que concedeu a Consellería de Arturo Fernández. Hombre, pero adeu porque era Román Rodríguez, nestes 4 anos a Lalín non lle deu absolutamente nada do que non se vira obrigado a dar. Eso é mentira. Absolutamente nada. Douselle todo o que pediron, o que pasa que vostedes nin pediron moitas veces. Moitas veces nin pediron. Non me tire da lingua porque falar de alguén que non está aquí non me parece de recibo. Que proxecto singular lle pediron vostedes á Consellería? A Román se lle pediu colaboración en moitas cousas. Dígame que proxecto singular se lle pediu que non contestara. En moitas cousas. E como eu teño dito aquí, por exemplo, cando se lle pediu axuda a Pablo para sacar temas adiante respecto a patrimonio, cousas deste tipo, Pablo sempre tivo a mellor das condicións para facelo, e supoño que lle consultaría a Román, por lo tanto, eu públicamente... Eu xefe de gabinete. Escoíteme, pero me deixa rematar. Eu públicamente teño lle dado aquí as grazas, e non me costa decilo, tamén, cando non é así, tenemos todo o dereito a facelo. Eu non saquei a debate a Román Rodríguez. O que lle estou dicindo aquí é que me parece moi triste que teñen
información da valoración deste proxecto e vostedes es que nin o din. Eu non sei se Raquel a ten ou non, pero sei que a concelleira que está detrás dela, sí. Entón, é bastante triste que polo menos non o digan, non vai pasar nada, que ninguén se vai lembrar desto dentro de 4 anos e non van dar un voto por resto. Pero polo menos asuman e digan, porque, home, xa teremos tempo de valorar o seu traballo. Señor Vilariño, non sea tan sensible ás cousas, porque non teñen ningún problema con decir que a Consellería de Román Rodríguez, porque é certo, punto, é certo, como cando se di, pois o Ministerio do PSOE ou o Ministerio do PP, ás veces pa ben e ás veces pa mal. Neste caso é pa ben. Por parte do Partido Socialista, quen intervén? Non interveñen. Por parte do Compromiso? Non, vamos a votalo. Vótose. Sí, pero por alusións de quen? De Paco Vilariño? Si, ten a palabra. Hola, boas a todas. Primeiro, Paco, dicirche que os proxectos que hai en cultura e en turismo non tratamos de vendelos nós. Simplemente é un proxecto que temos que presentalo, que está aí, que se fai no Concello, pero vexo que ti tamén nas túas redes sociais xa te encargas moi ben de poñelo e de sacar esas fotos que ti ben dicías, vale? Ninguén pon en nome de Begoña, concelleira de Turismo, de que fixo ese proxecto. Por sorte ou por desgracia, teño que asumir moitos proxectos que quedaron sin tramitar, moitos deles porque non se fixo antes, porque non lle deu a gana. Meus? Sí. No teu caso, como si, di cal. Algúns deles... Tema suficientemente debatido. Señores concelleiros... Moitos dos proxectos quedan... Di cal. Bueno, eu teño a palabra. Este vamos Pregúntelle na apartado de Rogos e Preguntas, terá vostede a oportunidade de preguntarlle... Pero hai moitos proxectos que teño que asumir porque non vos deu a gana de facelos en tempo. Entonces, estes proxectos que din que nos deixaron feitos feitos porque quixeron. Non porque... Ou deixáronos sin facer porque quixeron deixáronos sin facer. Porque tempo tiveron moitos deles para poñelos en facelos xa. Neste caso concreto, Paco, o de Cruce de Camiños, por suposto que é un proxecto moi atractivo, que vamos a levalo e que estou facendo todo o posible para que vayan tempo, porque vamos moi xustos, e de feito o 50% xa da contratación xa se está poñendo en marcha, xa nos puxemos en contacto cas empresas para poder ir avanzando, porque non puido vir no pleno anterior, non porque xustamente non insistira, senón porque nos puxeron tamén algunhas trabas por outros camiños para que pudera vir no pleno anterior, e nada máis. Moitas gracias. Votos en contra. Hombre, tenéis segunda intervención, ou? Despois fágalle en Rogos e Preguntas. Por alusións non podo. Pido segundo, mire, pido por alusións e pido segundo turno. Home, teño doble turno, efectivamente. Teño as dúas cuestións para poder intervir. Claro, evidente. Claro. Tema... É que é tan falso que acaba de dicir a concelleira de cando a resolución desta subvención por parte da Xunta. Tema suficientemente debatido. Señora concelleira, non ten a palabra, señor concelleiro non ten a palabra. No, perdón, pero según se aplicamos... Non ten a palabra, vamos a votar. Se aplicamos o ROF, aplicamos para todo. Vamos a votalo, por eso, vamos a votalo. No, pero o ROF, eu creo que o ROF di que hai unha segunda intervención. Señor secretario, hai unha segunda intervención ou non? Según o ROF. Claro, pero o presidente é o que modera. Pero o presidente non se pode pasar o ROF por tuvo dúas intervencións. No, tiven unha. Tú eches dúas? No, eu estou pedindo a segunda. Ben, eu pido a segunda. De cando a resolución desta subvención? Perdón. A palabra douna eu. Señor Vilariño, teña a súa intervención. Vale, acabei. Moi ben. O diga. Vamos a votalo. Votos en contra. Abstencións. A favor. Queda aprobado por unanimidade. Para unha unanimidade, que discutades tanto por unha unanimidade, diría que tedes a piel moi sensible. Estades mal acostumbrados. O señor Vilariño xa lle preguntará que proxectos e despois ela lle responderá, porque se dixo eso, terá os datos encima da mesa. Por lo tanto, preguntarálle e dirállo. Ben, vamos co punto 10. Expediente de crédito extraordinario, subvención nominativa, Asociación Amigos Casa do Patrón, edición do libro. Ten a palabra a Concelleira de Cultura. Bueno, como ben saben, a Casa do Patrón de Doade editou o libro dos 20 anos da Malla Tradicional. É un libro que recolle a historia deste evento, un evento consolidado no Concello. Ademais, como ben sabedes, no anterior pleno tamén se trouxo
para que fora considerada de festa de interés turístico de Galicia, e ademais consideramos que este evento que nos promociona tamén como Concello. É por iso polo que a tirada inicial, xa que foi escasa, consideramos que deberíamos axudalos nunha segunda tirada. Fixemos a tirada a máis pequena, que era de 200 exemplares, que foi ca que lle axudamos, e, bueno, consideramos que debemos facilitarlle un poquinho o traballo, posto que eles traballan e colaboran moito co Concello, e ademais este libro que recolle tamén moitas das vivencias que moitos larinenses que tiveron nese evento e que participaron. Terminou. Moitas gracias. Intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Sí. Memoria da Consellería de Facenda, que dicía que non sabía, resolución definitiva da concesión de subvención que aprobamos anteriormente do 5 de agosto. Vostede ten tanta jeta que acaba de decir que non a quixemos facer e que nos presentamos en tempo e forma o proxecto e é do 5 de agosto. Mírese vostede... Non che dixen do teu, non dixen deste en concreto, dixen outro. Vostede acaba de quedar retratada votando, ainda tendo a cara dura de decir que nós lle deixábamos o proxecto sin facer e que non estaba feito porque non queríamos. Mire vostede se ten cara cando é do 5 de agosto, vale? Non. A resolución, a ver, vostede, co seu salario, ten que saber, o sabe de sobra, que, mentras non veña aprobada a subvención, non pode facer, depois hai outros trámites. Por lo tanto, pídolle que se disculpe respecto á afirmación que vostede fixo, porque mentiu descaradamente. Eu non deixei nada sin facer, nada. E máis, que iso se consiga é resultado do traballo do anterior goberno. 5 de agosto, queda vostede moi ben neste pleno. E que estábamos falando? Quere falar da malla ou retiro a palabra? Sí, non me retire, porque o tema da malla é algo que tamén me sorprende moitísimo nesta concelleira, xa os expresei así nas comisións, non? Escoito todos os días que isto está como de manga por ombro, é a expresión oficial. Que é imposible gobernar, imposible sacar os expedientes, aquí é imposible todo. E resulta que vostedes son tan campeóns de ocupar os servizos e o persoal desta casa en facer un expediente para darlle 630 euros a unha persoa, unha asociación, vexo. Home, a ver, con todos os respetos, eu non entro na asociación, a máis penso que fai cousas boas, para min, con todos os respetos, penso que máis unha cuestión de pagar favores que de outra cousa. Digo, que urxencia, alguén lle entra na cabeza coas prioridades que este Concello ten, que algún funcionario poda perder un segundo nun expediente de 630 euros por uns libros. Home, se lle quere axudar unha asociación, a máis que esta xa compite nas competitivas con líneas que saca esta casa, pero, hombre, pero isto que vostedes din que tiñan ocupados o seu persoal para as cuestións importantes que este Concello está bloqueado e que non se dá sacado nada adiante. De verdad, expliquen cal é a urxencia para poñer persoal a facer este tipo de expedientes ou cal é a urxencia, que a min, de verdade, o BNG non nos entra na cabeza. Non digo colaborar con esta asociación, non o leven aí, que, insisto, na Concellería traballei con eles, penso que bastante. Pero, hombre, ver un expediente deste tipo, falaremos de que hai que coller un camión se se estropea o anterior, outras cousas que aquí non temos problemas en votar a favor. Pero cal é a razón para que vostedes traigan isto aquí e teñan a persoal desta casa ocupado con isto? Non sei, a mí me gustaría escoitar a urxencia, a importancia, perder un segundo do traballo desta casa nestas cousas, vamos. O que van facer con esos libros, non sei. Remataches, Paco, sí. Ten a palabra. A primeira. Ten a palabra o Partido Socialista. Sí, gracias. Bueno, nós neste tema, pois, vamos a votar a favor, todas as cousas, porque conocemos moi ben a casa do patrón, conocemos moi ben o seu presidente, colaboramos activamente con el desde moitos foros, incluso algúns privados, pero xa o comentaremos con el de forma privada,
pero tamén sería importante, pois, penso que reflexar un pouco unha posición neste pleno. É dicir, o Museo da Casa do Patrón ten que ser un museo para todas e todos os veciños de Lalín e tamén para a xente do exterior, lóxicamente, que ese é o que queremos incluso darlle pois outro tipo de posición ao acto que fai anualmente, que basicamente é a malla e outro máis, que hai que reconocer. Pero o noso consello é que non nos siga facendo así. É dicir, o ano pasado, por exemplo, Avelino podía estar ali de showman e non pasaba nada. Pero é que este ano Avelino é o concelleiro do Concello de Lalín do Partido Popular. Entonces, convírtese aquilo en unha festa que eu non digo que esa sea a intención, cuidado, non o estou dicindo con mellor, pero sí que nos atreveríamos desde os socialistas a aconsellarlle a Casa do Patrón que ten que buscar outra forma de presentación. Outra cousa é que existan os responsables políticos, é normal, pero outra cousa xa é que entremos na dinámica de ano tras ano, pois xa casi facemos unha... Pero céntrese no tema, estamos falando dunha subvención á Casa do Patrón. Sí, pero xa dixemos que íbamos a apoiar. Na parte de se pregunta se quere dicir que Avelino, como fixo en anos anteriores, antes de ser concelleiro, faga o que está facendo. Mire, eu vi un alcalde dos seus, creo que é o de Vilaboa, que anda quitando as velutinas. E dixo antes que o facía, e ora é alcalde, e seguía ali que a pértiga quitando as velutinas. Pois Avelino, ese facer de speaker da malla, fixo anos anteriores cando non era concejal. Nin idea tiña eu de que fora concejal. Pero é que você non estaba, pero precisamente foi o que dixen eu, é dicir, non estaba aquí no pleno, señor alcalde. Entonces, foi máis ou menos o que dixen eu. Digo que se siga a tónica esa de convertirse nunha malla do Partido Popular, pois non pasa nada. É dicir, están todo ao seu direito. Outra cousa que nós o que planteamos é que sea un acto para todas e todos, que todos se sintan cómodos ali. Usted, eu, as súas concelleiras se van, a Concelleira de Cultura, pero non máis alá... Faltou o respeto, acaso, ou algo? Non, hombre, non. Ou dixo algo... Estou faltando. Eu creo que nos entenderon perfectísimamente, como dixen, vamos a comentarlo con el tamén. Ben, intervencións por parte do compromiso. Nada, decir que isto nas actuacións nos eventos, eu entendo que son cosas normais. Eu ano pasado pidéronme que me puxera a mallar, puxeme a mallar ao lado do señor Crespo, case lle mallo a él. Que de sabelo o mellor tiña acertado mellor. Ese é o que querías, pero dechille outro. Que, por certo, este ano estaba con o ollo tapado e xin, iré da malleira do ano pasado. Dixo que non, que era... Deu-me vergonza facelo en público, señor Crespo. Pero, dito iso, nada, eu desexarlle o mellor a malla e que estou convencido que é un acto políticamente independente, que non ten ningún tipo de connotación partidista ni nunca activo, e que seguramente no universo mental da xente do Partido Popular, pois que están a gusto con ese tipo de evento, o cal a min pareceme incluso ben. Concelleira de Cultura ten a palabra. Nada, simplemente o tema de ocupar o tempo, os técnicos, dirixo-me agora mesmo ao BNG, ter que ocupar o tempo cos técnicos neste tipo de cousas, pois, sinceramente, é porque non hai consignación para isto. De feito, hai cousas que non estamos sacando adiante por ter que facer pequenas modificacións de crédito por chorradas. Entonces, neste caso, trátase dunha asociación que non teño ningún interés nin por beneficiala a ela, nin a ningunha outra, nin sequera as do meu pobo, e senón xa o veredes, ningunha, senón que todas sexan iguales. E iso é unha das cousas que yo estou deixando moi claro, posto que algunhas non o tiñan moi claro, porque este ano se lle van dar certos cartos e anteriormente se lle deron outros, senón que para min van ser todas iguales. Para a semana que ven, espero que poidan sair as subvencións culturais e aí participarán todas aquelas que queiran en igualdade de condicións. E non teño ninguna preferencia por ninguna. Simplemente considero que no que se poida hai que apoialos e nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Dios mío. A ver, insisto, aquí non está debate a asociación ni nada. Aquí o que está debate é por que se trae isto aquí, cal é a urxencia. Urxencia non é. Porque se necesita dar isto a esa asociación, pregunto, non? Pois se unha actividade entrará en libre concurrencia e se non, faz un convenio
vería ben. Ou senón, por que se lle está dando a esta asociación en concreto iso? Eu pregunto por que e con que fin e con que uso van ter estes cartos. Moi ben. Partido Socialista? Non intervén? Compromiso? Sí. As subvencións culturais sempre foron en concorrencia competitiva. Vale, pois é que antes dixeches que iban a ser en igualdade de trato. É que nós, mentras gobernamos, foi concorrencia competitiva e non aplicamos ningún criterio nin favoritismo. Entonces, simplemente matizar eso. Moitas gracias, concelleira de Cultura. Ten a palabra. Bueno, pois eu teño que dicir que si que hai determinadas asociacións que recibiron non unha soa, senón varias subvencións nominativas en diferentes conceptos e que ao largo do ano chegaron a recibir 5.000 euros, 4.000 euros, non teño por que sacar aquí o nome, pero sí. Este ano van a recibir a metade e xa é algo máis do que lle corresponde. Ben, aclarado este tema por parte da Concelleira de Cultura, que efectivamente é así, porque hai subvencións de concurrencia competitiva, pero hai outras que son graciables. Vale? Pois ese é o que se refire a Concelleira con total claridade. Vamos a votalo. Votos en contra? Non me debes, perdón. Votos en contra non hai. Abstencións? O Bloque Nacionalista Galego, unha abstención. A favor? O resto. Compromiso. Partido Socialista e Partido Popular. Punto 11. Perdón. A ver, repito a votación. Non hai problema ningún, repito a votación, que eu non quero que voten o que non queiran votar. Votos en contra non hai. Sí, claro, sí. Votos en contra non hai. Abstencións, Bloque Nacionalista Galego e Compromiso por la Lei. A favor, Partido Socialista e Partido Popular. Imos co punto 11. Moción do Partido Popular para a adopción de medidas para o control da población do Xabarín. Ten a palabra o concelleiro de Rural, Avelino. Gracias, presidente. Moi bons días. Bueno, como xa dou por sentado que leron a moción é o que pedimos, vou facer un breve resumen do que pretendemos e de por que meter en lanza todas as administracións. En primeiro lugar, creemos que o tema do Xabarín requiere de solucións xenerais a todo o país e non puntuais e meramente paliativas como as que podemos tomar desde os concellos. De pouco serve que en Lalín sexamos moi activos na pelexa contra esta lacra se nos concellos limítrofes non se controlan as poboacións do Xabarín que, como saben, son itinerantes. Nun marco xeográfico máis amplo, o problema é común a todas as comunidades do norte de España, co que de pouco sirve que en Galicia se tomen medidas, se en Asturias, onde os danos tamén son importantes, non se controla ou se deixa ao seu aire. Ten que quedar claro que o problema do Xabarín non é un problema nin de Lalín, nin do Deza, nin de Galicia, é un problema a nivel nacional. Un problema de 4 vertentes, aínda que en Galicia e na nosa zona o máis chamativo son os danos ás plantacións. Pasa por a gandeiría e a agricultura, polos danos ás plantacións, en sanidade, pola peste porcina, que xa, como sabemos, hai países afectados como Bélxica e outros con máxima alerta para evitar a propagación, como pode ser Francia, a seguridade vial por accidentes e a seguridade cidadana, que, en algúns casos, pode haber algún risco de incidencias de ataques a persoas. O do Xabarín é un problema transversal a todo o país, especialmente ao norte de España, a todas as administracións e en varios eidos. E como é un problema global, ten que se dar unha solución global e de Estado. As medidas máis primarias e inmediatas para comenzar a por solucións aos problemas pasan por a declaración de praga, a elaboración dun censo riguroso, ambas competencias directas e ineludibles do Estado e dos Ministerios de Agricultura e Medio Ambiente, a elaboración dun plan estatal de xestión do Xabarín, no que os ministerios teñen que actuar de xeito coordinado coas comunidades autónomas. O deseño dun protocolo de actuacións con Portugal, que ten que ser un protocolo interpaíses entre 2 estados. É claro que a Xunta ten competencias. A Xunta ten que dinamizar a concesión de batidas con celeridade para actuar de barreira inicial, mentras o Estado non move fichas e se fai cargo da súa responsabilidade. O pagamento dos danos aos agricultores. Non teñen que pagar os danos que provoca o Xabarín rápida e eficazmente. A partir de aquí, o Xabarín non pode ser un tema de liorta política, como pretenden facer algúns. E, señor Santalla,
como lle dixen no pleno pasado, subas ao carro de Sumar, baixese do carro das súas siglas, porque no sindicato que acubillan xa poucos lle creen neste tema, despois de 4 anos caladiños no goberno, mentre non se facía nada. Gracias, é a miña intervención. Logo xa falarán o que queiran, non? Moi ben, Abelino. Por favor, respeto por o alevín da corporación que ten o que hai que ter para defenderse dos ataques que moitas veces soporta. Así que tense en conta que ten 20 anos, que ás veces é como non se non consideraran. Sí, é un concelleiro donde no concelleiro pasado, do pleno pasado, lle dera unha estopa. Ben. Non se preocupe, o señor concelleiro de Rural faino, desde o meu punto de vista, moi ben. Como a todos os concelleiros, sí, claro. Sí, o concelleiro de Agricultura. Agricultura. Rural e Agricultura están un pouco mezclados. Pero xa me entende vostede que... Non se preocupe, que Abelino seguro que será un bo concelleiro. Estou convencido. Supoño que todos. Esperemos que acerte na súa xestión, que é moi traballador e, sobre todo, ama de verdade o agro. Señor Vilariño, ten a palabra. Aí se acabou. Ai, perdón. No, é un bo concelleiro que xa gañou premios mentre é concelleiro. A ver, eu creo que isto non é un circo, non? A ver, me escriben o que digo e eu o leo xesticulando, non? Eu penso que esta non é o debate, non? E tampouco penso que sexa o debate, porque, efectivamente, aí seguro que coincidimos todos, hai unha preocupación importante ao respecto, e os que tedes, bueno, pois unha implicación directa no sector, pois que vos vou explicar que non saibades, non son tan atrevido. Pero, home, o que é dunha jeta grande, non? Porque isto que é unha proposta que fixeches ti, Abelino? Que fixeches ti? Sí. O que é dunha jeta grande... Silencio, por favor. Deixen falar ao señor Vilariño, que ocupa todo o tempo. Gracias. Home, que mo diga vostede, a mellor se mo di non sei. Se mo di o sector de atrás, que pido disculpas antes a Marisa porque non a vi, entón non vai incluído nas miñas palabras, porque cando me refería aos de atrás, Marisa non a incluo no que dixen. Home, vale, pero deixeme falar... Teño a desgracia de ser un só, entón teño que falar en todo. Gustaríame, obviamente, que esa non fora a situación, evidente. Entón, que? Bueno, queren deixar de facer isto nunha tertulia de café, queren deixar de falar ao señor concelleiro, senón, retiro a palabra e voto listo. Tampouco a silla na que se senta. Deixense de facer isto a tertulia do café contigo. Pero interrumpín eu. Eu non interrumpi. Entón, a cuestión... Que ninguén interrumpa. O señor Vilariño, por favor. Eu quero empezar dicindo que claro, a ver, primeiro xa mintes dicindo que unha moción túa. Mira o que saco na prensa. O que presentou o PP de Lugo, no Concello de Lugo e na Diputación. Exactamente ou prácticamente o mesmo que ti hoxe traes aquí. Por lo tanto, compañeiro... Abelino. Sí. Por lo tanto, é máis que evidente que esa non é a situación. A vostedes importalle moi pouco en termos políticos o tema do xabarín. Nos falábamos antes con xente que evidentemente lle afecta. E vostedes seguro que lle afecta. Pero todos sabemos que nun concello non se vai resolver... Dígame, non sei se a concelleira de Comercio quere dicirme algo. Non, pero por favor, señor Vilariño, non faga alusión ás persoas. Entón, a ver, sexan serios, hai que terminar o pleno en hora prudente. Así que interveñan o que queiran interver e deixen falar o que interven e o que interven que se ciña o asunto, por favor. Moi ben. Entón, a cuestión é que nun pleno dun concello, se fóramos serios, seguro que isto non viría, non? Porque todos sabemos que un concello non ten competencias.
Ben, e vostedes, e supoño que a xente que sufre isto, e non só o sector, porque ainda comentábamos antes que o que lles fala sufriu un accidente no coche dun xabarín. Quero dicir que isto afecta o conxunto da sociedade, non a xente que está implicada no sector agrogandeiro, ten implicacións e ramais máis amplios. Pero que, en todo caso, claro, vostedes rizan o rizo, non? Porque pasan de ter este debate en termos políticos cunha rolda de prensa, que podemos despois falar dela, e eu, de feito, quero falar dela, onde dividen a sociedade, onde hai bos e malos, onde condenan dun xeito irresponsable os ecologistas, os animalistas, como se vostedes tiveran máis dereito, máis razón, que eles enfrontando aí, cando nós, desde logo, entendemos que nunca pode ser un debate este que divida e moito menos que enfronte, non como vostedes o entenden. Pero digo, isto habría que debatirlo en materia competencial. E en materia competencial digo que o Concello non ten competencias, pero es que o Estado tampouco. O Estado tampouco. Vostedes, claro, isto non o presentaron cando, bueno, gobernou Rajoy, non vai a ser, resulta que esas competencias tiveron que cambiar e piden algo que é tan básico como que vostedes desde a Xunta o puideron facer. Entenderemos que é imposible actuar contra un problema se non temos a base para actuar sobre el. Que quero dicir con isto? E que incluso na propia moción pois se recolle, non? O que é un plan de xestión será básico, pero un plan de xestión quen ten a responsabilidade de elaboralo é a Xunta. Vostede, se fora serio, tamén diría, non? É que a Xunta de Galiza leva votando en contra sistemáticamente en sesión plenaria e en comisións a propostas, por exemplo, do BNG respecto a que se elabore este plan. Porque concordará con nós que é imposible, se non se sabe a situación real, tomar medidas, non? Creo que aí podemos chegar a ese acordo. Por tanto, claro, eu entendo que está moi de moda o tema de Vox e de quitarlle competencias ao Estado. Vostede hasta presenta facer un balado ali en Francia, non? Algo así. Iso é a locura que vostedes están... Podemos facer un balado, traen outro, bueno, está ben para o xabalí. Pero que, en todo caso, entendemos que nese plan de xestión, que é o básico, teríamos que ter, primeiro, o número deles que hai, comercializalo, non facer un rollo de Estado, como vostede di, para iso temos competencias. Ainda que vostedes, moitos do PP, sobre todo os novos, non? Eu vexo que no PP lles doi moito isto das competencias, que este país teña competencias. Entón, se o valeiramos de máis competencias, mellor. Para o ano, cando perdan a Xunta, van traer a mesma moción, pero lle van pedir a Xunta de Galiza, seguro. Vale? Seguro que en vez de pedirlle o Estado, lle pedirán a Xunta, bueno, e o Estado tamén, claro. Entón, aos dous, non? Vostedes, en función de que goberne, piden unhas cousas ou outras. Ou incluso un protocolo, que teria que refletir un protocolo de anticipación de bioseguridade ante enfermidades. Digo isto porque vostedes tamén se atreven a decir o seguinte, que vin por aquí, que existe, falan dunha praga, pero eu non entendo nada desto, por iso consulto coa xente que sabe, non? Pero vostede... Ten que ir rematando, señor Beleño, terá un segundo turno. Vale, vostede baséase nalgo científico para dicir que hai unha praga. Nós entendemos que o que teremos é que ter esa situación real, que efectivamente hai un problema do xabarí que non descartamos para nada, case obviamente, que ter batidas, ese non é o debate, pero desde logo dar tiros por dar tiros sin outro tipo de medidas e sin involucrar os distintos sectores e distintos axentes non vale de nada. Di vostede que non existen datos oficiais na moción, verdad? Que non existen datos oficiais ao respecto. Home, creo que non existen, porque desde a Xunta se negaron sistemáticamente a facer o traballo que teñen que facer. Vale? Por tanto, sexamos bastantes máis serios, e o que a mí me enferma a maiores desa demagoxia de intentar rabuñar 2, 3 votos de descontentos, sexan serios, díganlle a xente, cal é o problema, non intenten desgastar a nin a B nin a C con este tema, porque son vostedes os únicos que teñen responsabilidades e competencias. Digo vostedes na Xunta, non yo estou dicindo a vostede que vostede ten competencia cero, igual que calquera. Quero dicir que aquí, ninguén dos que estamos aquí, nin vostedes, nin fomos nos antes responsables, nin son vostedes agora no goberno deste tema, non? Pero que desde logo, claro, porque escoitas cifras de danos, que non teñen ningún tipo
de valor de ningún tipo, de danos, de número de animais. Quero dicir, por que non falamos en serio, tomamos en serio e exiximos á Administración que ten as competencias que aplique? Eu creo que isto que a xente demanda dos que estamos na política. Eu creo que iso é o importante e o que temos que ocupar. Insisto, vostede decía ao presidente do Pleno que é novo e que o tratemos como alguén de 20 anos. Eu non teño ningún problema en tratalo como alguén de 20 anos, faltaría máis. Pero alguén de 20 anos, eu non sei se foi, eu creo que foi vostede, e se non, rectifico a persoa que me dirixo, pero non o que vou dicir. Alguén non pode, que representa unha institución, non pode sentarse nunha roda de prensa, alargar por esa boca contra xente que fai un traballo de 10, respecto dos animais, que ten unha importancia vital na sociedade, e esos que vostedes tratan de animalistas e ecoloxistas, de feito, con desprezo, como vostedes entenden, esos movimentos, para nós son fundamentais. E vostede que ten responsabilidades, aí sí que ten vostede responsabilidades competenciais neste Concello para tratar, con esas asociacións, é bastante indecente que se poda dirixir nesos termos a veciños e veciñas que fan unha labor que desde logo hai que louvar desinteresada ao 100% e tan importante para a sociedade. E, sobre todo, para un modelo de sociedade que, efectivamente, aí o que se traduce, non? Un modelo de sociedade moi distinto ao que vostedes teñen. Eso sí que é importante. Moitas gracias. Por parte do Partido Socialista, quen ten a palabra? Gracias, señor alcalde. Román, ten a palabra. Bueno, nos outro día presentamos, ter 20 anos vou tutear, me parece unha tontería non o facer. Presentamos unha proposta profesional, que nos parecía que era unha proposta que se podía ser apoiada por todos e por todas, que era unha cousa normal. Todos sabemos que temos un problema moi grave, e sobre todo que o problema está máis asentado no rural, pero empeza a ser tamén un problema grave nas zonas urbanas. E a verdade é que ti, lexos de contestar ou de intervir en términos profesionales, pois, usted que fixo durante estes anos, usted agora dedicas á política, a política podes te dedicar ti na máis, os outros non podemos, ou é que agora, como dice Vilariño, os novos da generación do PP non queredos que os outros nos dediquemos á política. Oye, eu fui un socialista desde que nacín, criei-me socialista e vou a seguir sendo socialista e morrerei socialista. Pero mentre estuve no meu plano sindical non me dediquei á política, sabe ben, señor alcalde. Agora sí, porque non me vou dedicar á política igual que a fas ti. Pero mira, eu creo unha cousa. Ti do Xabarín nin sabes nin che importa. Ti vanche mellor o das feiras e os concursos, iso vanche ben. Controlalos ben, hasta controlas a fase final, e, sobre todo, actúas en contra dos teus colegas e cooperativas da zona e darlle moita publicidade hor de fora. A primeira vez que se fai, a primeira vez que se fai, pero bueno, deso vimos que saber facer ben. Mira, no ano de 2005, cando a mellor, bueno, pois tú estabas por aí dando paseos, pero na miña noita sindical conseguimos neste país, co goberno bipartito, axudas directas para todos os agricultores e gandeiros que tiveran perdas como consecuencia dos daños do Xabarín. Non sabes eso, seguro, pediucho eu. Había un presupuesto anual de entre 2,5 millóns de euros a 3 millóns de euros. Pagáronse todos os daños durante 4 anos. Sí, señoras do Partido Popular, durante 4 anos pagáronse todos os daños. Sabes o que pasou na máis gobernar o Partido Popular dali aos 4 anos? O primeiro ano que fixo foi sacar a axuda. Hasta o día de hoxe, con 800.000 euros. É dicir, vayamos ao grano, porque cando volvamos a gobernar nós, que vai a ser pronto, volveremos a pagar as axudas e teremos un plan contra o Xabarín. Non che quepa a menos dúda. Mira, falar de cousas, de verdad, que eu aí non está Vilariño, pero é que é verdad. É dicir, plaga. Tú sabes quen ten as competencias para declarar plaga? Tenas a Xunta de Galicia. Sabes como se declara unha plaga? Pois ao mellor declaras en comarcas ou declaras en territorios.
Pero como pode dicir declarar plaga así alegremente? Nós é algo que tamén ao mellor podemos estar de acordo, pero o que tens que mirar é o que significa neste país a declaración dunha plaga. Porque Castilla e León ten unha plaga de toupillos, pero declarou a plaga Castilla e León e incluso se declarou en certas comarcas e certas provincias, non en todo Castilla e León. Co cual, non podemos permanentemente estar dicindo cousas e, sobre todo, Avelino, que eres un home novo, mentindo permanentemente. Mira, vouche dicir a vosa xestión brillante do señor alcalde Mastúa. Por certo, a vosa relación con o medio ambiente é fatal. Eu, amigos, así non os quero, é dicir, como suele dicir, cuerpo a tierra que veñen os meus. E vouche explicar por qué. Mira, a reunión foi o 9 de xullo, se non me equivoco. Non en aquel momento que asistimos á reunión, cuestión que dixen, non asistiches á reunión, sí, sempre, porque ante todo son profesional, por diante de político, son un profesional, que vivo das vacas, e ti ben o sabes. Mira, a reunión foi o 9 de xullo, 11 de xullo, un montón de resultados, 11 de xullo, pídelle, batida solicitada por múltiplos daños de sementeira, pradeiras, a día 2 sin contestar, 11 de xullo, 13 de xullo, piden batida por daños en Vilanova, Moneixas, Votos, nada. 14 de agosto, petición de batida en varias parroquias de Alerín. 16 de agosto, batida dos daños na parroquia de Parada. Bueno, todos estes comprobados por Medio Ambiente e máis por guardias correspondientes. Sabes a contestación? Señor Crespo, sabe usted a contestación dos seus amigos? Cero, nada. É dicir, seamos serios e rigurosos neste tema, porque que se non somos serios e rigurosos, a xente está padecendo un montón de problemas, e nós estamos aquí para botarlle unha mão á xente. Señor Crespo, usted seguramente non nos padece tanto como os outros, porque ten a finca ben cerrada, pero os outros temos as fincas abertas, e cerramos con pastura, facemos o que podemos, pero estamos padecendo un montón de daños. Se al menos ustedes pagaran os daños, foran rigurosos e pagaran os daños, pero é que non o fan. Ustedes piden ao Ministerio de Agricultura, cobran 3 millóns de euros anuales en las licencias dos da Sociedade de Caza e dos de Pesca, metan os bolsillos e despois que se arregla a xente. Entón, eu xa che definín os resultados que derá. Mira, por resultados, se falamos de España, falamos de coincido con, a veces, neste caso, Vilariño, dicir, vos, cando tedes un problema, botades a culpa ao Estado cando gobernan os socialistas, e cando gobernan os vosos, botades a Bruselas. É habitual. Pero, mira, o censo, de acordo, fagamos un censo, incluso podemos apoiar que o faga o Ministerio de Agricultura e o Ministerio de Transición, o que ti queiras, un censo, pero tamén seamos un pouco rigurosos, Avelino, 2 millóns de porcos bravos aquí en Galicia, eu creo que non se sostén. Pero, por iso mesmo, facer un censo, pero ten que pasar todo porque a xente lle pagan os daños. Porque senón é imposible. É dicir, o que non se pode, cando hai un problema, botarlle a culpa a outros, que é o que soledes facer. Tedes que asumir a responsabilidade de gobernar. E a verdad é que hoxe o Partido Popular, que didís que é unha proposición túa, pois non é túa, é unha proposición do Partido Popular. Créeme que é unha proposición do Partido Popular porque falamos ca conselleira e co conselleiro antes de vir aquí. Entón, que o sepa ben. Mira, a día de hoxe, moito falar de xestionar e resulta que a Sociedade de Caza non ten os precintos que pideu. Pero, coño, que xestionades vos? É que primeiro que tedes que xestionar é o problema interno que tedes. É dicir, pedides os precintos e despois non vos los dan. Pediron 250 precintos e deronlle 190. Hombre, por favor, estes precintos non lle chegan, ben o sabes ti, non lle chegan nin ao mes de diciembre. E, bueno, non vou dizer que xa non vou dicir nada porque oense as risas, mira, oense as risas, de verdad. Mira, a definición do problema de Bélgica é moi distinto ao daqui. Afortunadamente, hai que xestionalo e estamos lexos. Pero non se poden pedir as cousas por pedilas, porque mañán pasa algo, imagínate, en Castilla e León, e que pedimos a Castilla e León que pedimos a Galicia que nos faga unha cerca. Fíxose en Bélgica porque houve máis de 300 casos de peste porcina africana. Interveu o exército, interveu o francotirador, é dicir, claro que sí, pero fazer unha cerca nos Pirineus, eu creo que temos que ser un pouco máis rigurosos. Permítame, eu me interesa moito que me escoito o alcalde neste tema. Hai comunidades autónomas, cando ti falas de coordinar as comunidades autónomas, hai comunidades autónomas que
traballan moi ben este tema e teñen un problema resuelto. Son comunidades autónomas socialistas, gobernadas por socialistas, claro está. Xa sei que nos acusades de non xestionar a caza, de querer prohibir a caza e todo iso. Fíxense no exemplo de Aragón, fíxense no exemplo de Extremadura, pero quédense sobre todo co exemplo de Aragón. Como se fai? Cando hai un problema, actúase. Non é como aquí, que hai un problema na túa parroquia, ti non eres capaz de actuar, e ademais que a delegación provincial non quer actuar. Así que, Vilariño, aplícate porque, perdón, Avelino, Avelino, aplícate porque, xa che digo, cando ti ainda estabas empezando a andar, Santalla e o seu sindicato xa habían conseguido 10 millóns de euros para pagarlle a xente os daños. Están aí, Isto non é rebatible. No goberno que houve do 2005 ao 2008. Así que, se empezas por aí, pois apoiaremos a moción. Se non empezas por aí, pois como che vamos a poder apoiar un panfleto de propaganda? Ben, compromiso. Imos esperar, vamos a observar como espectadores, a parte interesados, e imos intervir no segundo turno, se é posible. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor concelleiro de Agricultura, ten a palabra. Bueno, en primeiro lugar, voume referir ao concelleiro do Bloque, Vilariño. Na primeira parte, estou totalmente de acordo contigo. No censo, estou totalmente de acordo contigo. E, bueno, logo, tamén estou de acordo en que eu, como concelleiro en Lalín, pois teño as competencias que teño nesta materia, e o Concello ten as que ten. Pero dentro de que estamos reducidos, pois podemos facer algunha cousa como esta, ou polo menos que darlle voz aos gandeiros do Deza presentando esta moción. Logo, respecto á Valle e outras cousas que coincidiu con Santalla, xa lle contestarei en común. Mire, señor Román, primeira parte, eu nunca lle dixen que non pudera estar en política. E voume referir tamén a algo que anduvo dicindo por aí. Ningún ataque a cooperativa. Simplemente lle dixen, e lle repito, que se está aquí non debería ser o presidente da cooperativa, igual que eu non podo presentar a malla ou estar no sindicato en Madrid. E que dimita, como fixo esta señora, ou como fixo o alcalde no seu día. Única e exclusivamente, dixenlle que ou nun lado ou no outro. A min tanto me ten. Hasta aí. E eu respeto... Déixame falar. Deixe falar, señor Santalla. E hasta aí respeto. Logo, tamén lle digo que respecto ás feiras, claro que me gustan, e encántanme. E tuve este ano a suerte de ganar, pois bendita suerte que levo 20 anos ainda vou seguir indo, gústelle ou non. Logo, respecto á publicidade que se refire usted, saberá que nos anos anteriores houve colgada, que respeto o labor de todos os gandeiros que son socios da súa cooperativa enormemente. Estuvo colgada a súa pancarta, porque pagaron. Este ano pagou outra cooperativa, máis do que pagaban ustedes, trouxeron as pancartas. No, señor Santalla. Señor Santalla, deixe falar ao concelleiro. Pero por favor, o debate dirixo eu. Este calado, despois contéstelle. Vai ter un segundo turno de palabra. E contéstelle no segundo turno de palabra. Ahora deixo falar, porque vostede estuvo dicindo improperios e chorradas políticas, e o señor concelleiro máis eu aguantamos estoicamente. Así que, por favor, deixo decir. Logo, evidentemente, mandaron xente e agradezco-llo. Factura, busque se hai unha factura do Concello a Covideza. Igual co resto das cooperativas, ningunha, busque. Logo, dime que declarar plaga que é a competencia das comunidades e demais. Nalgún caso, pero mire, voulle decir que a Lei 43/2002 estatal establece a posibilidade de declarar praga en todo o territorio. E, tendo antecedente da peste porcina, creo que non é ninguna barbaridade co tomar en serio de que se declare praga en todo o Estado. Porque como entra a peste porcina polos Pirineos, podemos nos poñer aquí en Galicia cas pernas para arriba ou cas pernas para baixo. Que xa estamos o problema. Logo, que máis me falou vostede? Díxome que falara co conselleiro e co conselleira. Alégrome moito. Pero sabe de que me alegro tamén? De que esta moción, como dixo o señor Vilariño, que a presentaran en Lugo e que vostede falara que lle dixeran que era do partido. Porque deberíase informar de onde saleu esta moción e quen lla copiou a quen. E creo que non debo falar moito co conselleiro, senón igual lle explicaban. Logo, eu entendo que sí, que no PSOE
que traballan moi ben cos xabarí. Verdad, sobre todo a ministra Teresa Rivera, cando falaba de prohibir a caza, esa fantástica, deféndenos que dá gusto. Logo, falanme tamén de que non lle pido nada á Xunta. Oiga, a cada santo súa vela. Eu pídolles que colaboren co Estado en toma de medidas, que axilicen e fagan o pagamento dos danos. Estou de acordo aí con vostede. Que actualicen coordinación cos cazadores e que sean inmediatas cos cazadores. Eu estou exixindo eso. Exixo aquí e exixo diante deles. Modificar a lei de caza galega sempre cando sea necesario. Xa sei que é a competencia da Xunta eso, a lei de caza, si, xa o sei. Reforzo das medidas sanitarias. Que elaboren un plan de estrategia de reducción do xabarín, que están en proceso, a ver cando salgan ou que saquen, pero están en proceso. E logo que colaboren co censo, pero hai que ter un censo a nivel nacional, porque como vostede sabe, o xabarín está en Portugal, mañá está en Xinzo, e outro está en Ribadeo e mañá está en Asturias. Ou non, sí, e sabe como a min. E non pretendan que lle pida a Xunta que declaren praga ou elaboren un censo cando son competencias do Estado nas que a Xunta ten que colaborar e elaborar tamén o seu censo, evidentemente. Ou que Galicia faga a valla dos Pirineos. Logo, tómame a chascarrillo o tema da valla, tanto o señor Vilariño como o señor Santalla. Eu xa daba por suposto que me iban a falar deste tema. Sí, por suposto que vai en serio, vou explicar por qué. Eu xa me imaginaba que iban a falar deste tema. Que se por un casual, que Dios non queira, entrar a peste porcina a través dos Pirineos, moitas explotacións porcinas de Lalín iban a ter graves problemas. Seguramente tendo que pechar. E mire se son importantes tomar medidas contundentes e claras. Xa sei que vostedes chaman a chirigota ao tema, pero en Europa non. Mire, noticia de La Vanguardia de xaneiro de 2009. El gobierno danés ha comenzado a construir una alambrada en la frontera con Alemania, el único país con que limita por vía terrestre. El objetivo es evitar que los jabalines, a quien también afecta el virus de la peste porcina... Perdón que aquí tuve un fallo, moví os papeles... La peste porcina pueda cruzar territorio danés. La valla tendrá 70 kilómetros de largo, una altura de 1,5 y 50 centímetros de profundidad. Otra noticia, la peste porcina reaparece en Bélgica y amenaza a Francia, un nuevo foco. El gobierno francés creará una zona de vacío sanitario, se delimitará con una valla. Otra noticia, Francia creará una zona libre de jabalines que estará rodeado por una valla de 1,5 metros de altura. Además, incrementará la cerca en 100 kilómetros. E claro, eu xa sei que a nós nos tocou aos Pirineos. Pois se nós temos ese problema, tamén o ten Italia, que é moi similar aos Pirineos a súa fronteira con Francia. En Francia gastarán millóns de euros, pois nós teremos que gastar máis. O que teño claro é que está por riba o peso económico das explotacións dos gandeiros e a seguridade da sociedade a non facer unhas vallas ou non facer ou estar de vacacións en Canarias, que iso tamén nos dá moi ben. E logo, frente ao que se me olvidou, o señor Vilariño, eu en ningún momento ataco nin animalistas razonables, nin ataco a asociacións do DEZA. A ningunha, e colaboro con todas, e non tuve ningún problema. Eu teño claro que... Animalistas razonables, é unha nova... Voulle matizar. Teño claro que non vou defender a animalistas como os dos vídeos da galiña, que non sei se o veu, se non mando eu. Bueno, os dous que salen dicindo que lle quitaron os capós ás galiñas porque as violaban, que eran dunha asociación e demais. E eu teño claro que eses animalistas totalitarios non os vou a defender. E teño claro que quen máis lle quere aos animales son a xente do rural e os gandeiros. Nada máis. Moi ben, Abelino. Ten a palabra o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, o señor Vilariño. Sí, de verdade, vou-me aguantar o que se me iba na cabeza co tema este do vídeo. Bueno. Mira, de verdade, isto de animalistas razonables. Mira, eu creo que hai este mundo é moito mellor gracias á labor desinteresada da xente que defende os animais, que traballa desinteresadamente a favor dunha sociedade distinta que temos, e eu non me cansarei de defendelo. Por tanto, esos que vostedes desprezan, para o que vostedes é un insulto, un menosprezo, mellor dito, como chamarlles ecoloxistas.
Claro, eu onde milito esos son piropos, para vostedes son insultos, non? Que alguén sexa un ecologista, pois é un piropo, para vostedes ser un ecologista é un insulto. Son formas distintas de entender esta sociedade e o mundo que queremos, non? Pero eu, máis alado que vostede se crea ou pense, pois sendo concelleiro, ademais do que é, pois lle pido que mida moitísimo as súas palabras a ese respecto. Ten obrigación, por certo, de colaborar e axudar, e de facer cumplir a lei que vostede tanto lle gusta, e aí sí que ten competencia respecto a esta materia e asociacións do noso Concello, e que, polo tanto, cambie sustancialmente. Mire, é que vamos a ver, unha praga. A ver, isto é evidente que é un rollo que sai dos despachos da Xunta, que lle pasan a vostedes, lle pasan aos de Lugo, claro, onde non... Claro, insisto, eu supoño que non, polos datos dos expertos, non variou moito nos últimos anos este problema, polo tanto, digo, tamén vostedes vese a preocupación cero que teñen, é dicir, presentan isto ao Estado cando goberna o PSOE, insisto, cando gobernaba o PP non presentaron nada, e insisto, cando perdan para o ano a Xunta xa verá as que vai haber ao respecto. E eu lle aseguro que nós vamos votar e defender o mesmo o ano que ven que isto. Pero claro, eu insisto, número deles que vostede afirma, que non sei que animalada decía, vostede se basea en algo para dar esa cifra? Para declarar algo como praga, vostede baséase, porque os expertos, desde logo, digo, nalgún criterio mínimamente científico. Eu non me atrevería, vamos, a falar nesos termos, vostede sí, bueno, eu entendo que vostede é un bioquímico especializado na materia e con bioloxía non sei canta na materia. Bueno, pero quero dicir, os que desde logo consultei, vamos, din que isto teria que ser un estudo bastante máis serio e que nunca se atreverían xente que é experta na materia a facer tal afirmación sin ter mínimamente rigor ou respeto e, insisto, o que sería ese plan de xestión que é a base para poder chegar a ese tipo de afirmacións e, sobre todo, facer unha radiografía da situación como cando imos ao médico para depois saber as medidas que temos que tomar para solucionar un respecto o problema. Mire, vostede fala tamén de praga, pero eu vexo que tamén, claro, cando a Xunta permite que, imagínate, que haxa máis de 15.000 xabarís mortos, nesas máis de 20.000 batidas que se fan o ano prácticamente, e esa carne, sin ningún tipo de seguridade, se consume. Digo, porque vostede dixo aquí, como nos veña praga procedente aí polo tema do balado este, non? Que permítame que me escaralle de risa, non de usted, sino desta elocuencia. Aí non lle preocupa, porque da peste porcina que vostede dixo, pero que non haxa nenhuma medida da Xunta para controlar ese consumo, aí vostede é que nin cita nada na materia, non? E verdad que iso é algo que pode ser máis importante e que non hai que ir a Bruxelas, nin hai que ir a Francia para falar do tema. E insisto, eu creo que realmente é un problema competencial, vale? E mire, bueno, eu creo que, a ver, é ridículo, tomo como unha brincadeira o tema do balado, de verdade. A ver, pero con 10 kilómetros dese balado que vostedes din, faríase un plan de xestión, a Xunta de Galiza faríase plan de xestión e recursos con esos 10 kilómetros para, desde logo, actuar sobre este problema, que é o que nos debía interesar ao longo de 10 anos. Non vayan ao ridículo. A ver, é unha ridiculez o que vostede un balado, é unha ridiculez. Eu non sei se lle doi. Claro, porque senón, porque non facemos alá xa... Imagínase que por China ali nos poden entrar. Este mundo dos balados é algo que, desde logo, outra cosa son cinturóns de seguridade, que o que o plan estratégico, por certo, se o lee, sabe que cita esos cinturóns de seguridade, e iso din os expertos, non o BNG nin Paco Vilariño. Os expertos é o que recomendan, cinturóns de seguridade. Pero balados, eu só os coito, os que todos estamos pensando que queren construir balados neste mundo, non? Por lo tanto, a ver, calquer gandeiro que teña este problema, eu creo que se ten que ruborizar destas pantomimas. E se ten que... Vostede aquí
aunou vontades, quero dicir, emputeceu a todo o mundo que ten unha mínima sensibilidade respecto ao modelo medioambiental, o modelo de xestión, a rigurosidade a hora de actuar, e tamén o sector, que era os guiños que vostede lanzaba, o propio sector, di, bueno, isto é unha payasada, con isto non facemos nada, estas propostas desde logo non nos solucionan. Por que? Porque pídallo a quen ten as competencias. Explícalle esos labregos, non me fale de cooperativas. Por que non lle explica esos labregos? Porque o seu partido vota sistemáticamente na Xunta para facer un plan de xestións ás distintas iniciativas que o BNG presenta. Por que? Mira, dígolle máis. Desde o BNG imos trasladar ao Parlamento para volver a presentar neste mes de setembro outra iniciativa ao respecto das que xa se teñen presentado e que vostedes... Remato. Das que vostedes votaron en contra. Quero dicir, non pode ter esa doble moral de pedir aquí unha cousa e despois facer outra. Eso non vale, porque eso non lle soluciona o problema a ninguén. Eso chámase demagoxia e, desde logo, é o máis irresponsable que pode existir en política. Moitas gracias. Señor Santalla, ten a palabra. Porque eu creo que non ten moito máis o tema de que falar, pero, bueno, o que si está claro é que hai que empezar por pagarlle os daños á xente. Ese é por o que hai que empezar. Ese é o primeiro objetivo. E o segundo, terá que ser o control da poboación, non cabe a menor dúbida. Pero é que teñen que facelo realmente, porque é que ustedes levan gobernando desde o ano 2008, se non me equivoco, 2009. E isto foi atrás dunha maneira extraordinaria. É dicir, ti mesmo dices que os accidentes en Galicia o 25%. E mira que levamos anos loitando co xabarín, e hasta que Feijóo pegou un topetazo no 2 co jabalí, non había problema do jabalí. Agora empeza a haber un poquinho de problema do jabalí, porque efectivamente é un problema gravísimo. Entonces, eu creo que hai que empezar por ser coherente. É dicir, non che vamos a apoiar devolver as competencias en materia de medio ambiente ao Estado, que é o que estás pedindo. É dicir, iso, moi ben. Que as novas xeneracións do Partido Popular pensen igual que pensa vos, pode ser unha opción, pero nós iso non che vamos a apoiar porque nós somos os garantes de que neste país siga habendo unha democracia participativa como está habendo. E, polo tanto, iso non che vamos a apoiar de ningún concepto. E a partir de aí, se vos queredes tomar este tema en serio, hai unha proposta, efectivamente, que está liderando, en este caso, o meu sindicato, Unións Agrarias, que é liderando unha proposición non de lei, está recollendo firmas para que eso se leve ao Parlamento e levarás ao Parlamento seguramente no próximo mes ou no seguinte mes. Tedes unha oportunidade extraordinaria, daí apareceu isto, non nos equivocar, daí apareceu isto, esta contrapropuesta en este caso da Xunta da Consellería de Medio Ambiente, tedes unha oportunidade extraordinaria de facer algo por a xente, porque hasta o día de hoxe, en materia de xabalín, un verdadeiro desastre. A xestión vosa, un verdadeiro desastre. E logo, xa me dirás ti, o tema das plagas e todo iso, sigo insistindo, aí hai que documentarse. O tema das plagas, hoxe quen ten as competencias, falácheme do ano 2002, mira que non leva cambiado a lei do ano 2002, mira que non leva recorrido ás comunidades autónomas e mira que non leva o Tribunal Constitucional dándolle razón ás comunidades autónomas. Co cual, mira, do ano 2002 eran tempos, pero hoxe estamos no ano 2019 e o 100% de competencias tenas a comunidade autónoma e podes dar as voltas que queiras. O Estado ten a posibilidade de coordinar, pero a partir de aí a xestión ten a comunidade autónoma. Mira, deixe-me terminar que se me acordou aquí unha cousa que é importante, porque ti tamén o comentas. Para o mes que ven, o mes de outubro, non che vou asegurar o mes, vai haber unha reunión precisamente de coordinación das comunidades autónomas e todas as comunidades autónomas teñen que presentar o seu plan de xestión do xabarín. Eu espero que o da Xunta non sea este, porque todas van a presentar o seu plan. Volvo a insistir, Aragón ten un plan, infórmate, verás que ten un plan bon para xestionar o xabarín e outras comunidades autónomas tamén. Por lo tanto, se este é o plan que vai presentar a Xunta de Galicia, pois é moi pouco creíble, porque todas as comunidades autónomas, como te digo, van presentar o seu plan de xestión. Por si, efectivamente, se dese un caso de peste porcina africana, hai un protocolo para actuar, pero eu creo que dese protocolo para actuar é mellor non falar neste pleno. Ben, Compromiso ten a palabra. Pois, a verdade,
vou non facer sin papéis, señor Souto Rozados, sen ter que ler. É unha mágoa, porque é un tema que eu considero que deberíamos ir todos da man esta cuestión, entre outras cousas porque en todas as formacións aquí presentes, tanto na súa militancia como aquí en casos que hai varios gandeiros presentes no plenario, vense afectados por esta cuestión. O que me produce xa máis xenreira é comprobar que se intenta facer política. Eu, cando falo de política, para mí a palabra política é unha palabra importante, a pesar de que é unha profesión ou unha actividade bastante denostada. Mire, intentar que a patata quente da cuestión do Xabarín, unha cuestión evidentemente moi complicada, tan complicada é que non se lleve solución a corto plazo e que evidentemente a todos nos gustaría que estivese solventada, intentar botarlle a culpa, por así decirlo, ou que tome medidas administracións que probablemente non sexan competentes na materia, o único que demostra é que máis que os problemas do agro, máis que os problemas do Xabarín e dos auténticos destrozos que están causando enormes gastos aos nosos gandeiros, o que preocupa é simplemente cuestións cuantitativas electoralmente. E, ben, isto prodúceme unha importante mágoa. Eu creo que vostede saberá, seguramente en Europa ano pasado alcanzáronse aproximadamente 4 millóns de xabaríns, que a población que, por exemplo, antes facía referencia ao diario La Vanguardia, en Cataluña aproximadamente falase de asistencia de 260.000 xabaríns aproximadamente. Estáse falando que o xabarín nos Pirineos estáse atopando 2.600 metros, o cal nunca se producira. Eu creo que o debate podía ser moito máis amplo que intentar que o goberno de Pedro Sánchez se sonroche con esta cuestión, ou a propia Xunta de Galicia. Eu creo que había que falar tamén da problemática do lobo, como depredador do xabarín tamén, probablemente é unha cuestión importante, do abandono do monte, da situación do monte, porque o xabarín campa as súas anchas en un monte abandonado, tamén da posibilidade nos próximos 50 anos de desertización tamén, como vai afectar ás poblacións de tanto de porco bravo, como de xabarín, como de outras especies. Este tipo de cuestións que son importantes e que trascenden sen dúbida o debate nun pleno como o pleno de la LIN, que, como vostede sabe, non ten competencias en esta materia. Claro, se nos poñemos a decir que a culpa é dos ecoloxistas, hai nos que denunciar, os animalistas, un pouco na liña que tamén decía o señor Vilariño, os animalistas facendo o mesmo, eu creo que é pouco intelixente, cando menos, ese debate. Para min sería moi fácil, vou non facer residualmente, ceñirme directamente ás palabras do presidente de Xuncoga, creo que o coñecen, e que é unha persona que estivo aquí moitísimos anos representando os intereses do Partido Popular, é un gandeiro que non ten nada que demostrar en canto a traballo e loita polo sector do agro e do que di da propia Consellería de Medio Ambiente e Medio Rural. É dicir, eu creo que as manifestacións de Manolo de Castro, que todos, ou casi todos, respetamos en este pleno, son bastante significativas do que, cando non están as siglas polo medio, sinten os gandeiros con respecto a cuestións como do xabalí. A min o debate de se é unha plaga ou non, evidentemente, egoístamente, a min interesaríame, quero decir, eu creo que a calquera lle interesaría que si se fose declarado plaga, porque así ao mellor podense tomar outro tipo de medidas máis contundentes. Eu estou a favor das batidas controladas dos xabaríns, evidentemente, de que as cuadrillas estén perfectísimamente cuantificadas. Estou a favor tamén da promoción da carne de xabarín como medida tamén para que teña un mercado máis atractivo e poida baixar esta poboación. O de que non estou a favor é de intentar facer política con cuestións que evidentemente, como vostede dixo, son transversais, que afectan a todos e a todas, e cos que seguramente cando lean nos xornais ou escoiten este tipo de debate en un pleno que non ten competencias, o único que farán os gandeiros é tirarse dos pelos e dicir, estes políticos canto tempo perden e, en vez de tomar solucións quen pode facelo, e o galla se dedicasen a outro tipo de cuestións. Nada máis. Moitas gracias. O señor concelleiro de Rural ten a palabra. Gracias. Bueno, vou empezar polo señor Vilariño. Mire, eu, por suerte, ou por decisión miña, milito no Partido da Libertad.
é respeto aos animalistas, aos ecologistas, pero tamén respeto aos cazadores e aos gandeiros. Escoitei mal, no partido de que? Da libertad, que defende a libertad. Sí, señor, aínda que a veces non lle guste, é o que hai. Entón, respeto aos animalistas, aos ecologistas, pero tamén respeto aos cazadores e aos gandeiros. É o mundo rural. Pero por que sigues dividindo a sociedade entre eso? Pero, Señor por favor, señor Vilariño, tuvo a súa oportunidade de falar, dixo que quixo, falou 8 minutos na segunda intervención, que son 3, deixe falar ao concelleiro. Xa sei. Sí. El, claro, porque presenta a moción. Home, claro. E logo. Mire, claro que ten 3 intervencións. Hasta agora sempre foi así. O que presenta a moción, cerra a moción. Outra cousa que despois o presidente diga algo a maiores, pero o que presenta a moción, cerra a moción. Sempre foi así aquí nesta casa. Outra cousa é que despois o presidente diga algo se quere dicilo. Continúe, señor Avelino. Mire, logo, evidentemente que non hai un dato exacto de se hai 2 millóns, 3 millóns, 5 millóns ou 6 millóns. Remitímonos a datos de chamadas e incidencias e aos incrementos que houbo nestes anos. Evidentemente que o principal, e neso xa estábamos de acordo antes, e seguramente xa antes de entrar pola porta, que o que hai que facer é un censo. Logo, no tema da comercialización da carne, importante, hasta onde sei, a Xunta está a traballar para elaborar a comercialización da carne. De feito, xa hai un restaurante en Lugo onde se pode comer unha carne registrada de xabarín. Logo, sigue dicindo o tema de que ridiculiza as medidas da valla e demais. Eu simplemente collo e tomo testimonio do que están a facer os dirixentes en Europa, tanto os das dereitas como das esquerdas, e aí teñen o consenso. Solamente fago coller o testigo do que me parece unha boa medida. E, por outra parte, tiña claro que sí que me preocupa o tema do xabarín, entre outras cousas, porque estou para defender os gandeiros e porque teño 20 hectáreas de millos sembradas, que conto recoller en pouco tempo. Logo, señor Román, a verdade é que marcho contento, entre comillas, deste pleno, porque, mire, no fondo non me criticou nada a moción. Faloume de pagar, que aí estamos de acordo, xa chou pa un lado, xa chou pa o outro, e gracias a ustedes temos democracia, que se estuéramos nós non existiría a democracia, a nosa xestión é un desastre, dicirlle que a lei que lle estou falando sigue en vigor e pódese declarar praga a nivel do Estado, inda que xa sei que está no Estatuto de Autonomía as competencias, pero no fondo marcho contento, porque outro día usted rebatiña a moción punto por punto, e usted de hoxe non foi capaz. Logo... Sí, xa sei, que foi o único que fixo, botarlle a culpa a un, ao can e ao gato, pero na máis. Non rebateu nada. Logo, contestarlle tamén polo de antes que non lle contestei, porque como non interveu, contesto-lle agora. Señor Cuíña, eu non lle faltei ao respeto a ninguén. Simplemente pedín que me deixaran terminar o meu turno de palabras sin intervir, igual que fixen eu en todo momento. Foi o único que pedí. Nada máis. E non ataquei nin lle faltei ao respeto a ninguén. Despois, estou de acordo en que todos temos que traballar na mesma línea. Pero está claro que esta moción, e vendo sobre todo o debate que fixo dela o Partido Socialista, que me digan que é de interés electoralista, bueno, esa é a súa opinión, as de outro é a miña é outra. E xa lle demostrei antes o que eu lle pido á Xunta, e se non volva a ler a moción 2 ou 3 ou 4 veces hasta que vexan os puntos que lle pido á Xunta. A cada... Bueno, pois non vos escoitei logo. Déxelo falar, por favor. Sí, nesa línea teño que lle dicir que foi bastante máis constructivo que o Partido Socialista, que na máis que fixo botarlle a culpa a un e a outro, e dicir que hai que pagar os danos. Logo, o tema do lobo e de demais, estou de acordo, pero é un tema que hai que tocar con moita sensibilidade, porque veremos o que está pasando en Villalba e está pasando noutros sitios, e a ver se agora queremos ter este problema pa Deza, que xa era o que nos faltaba, ter ataques de lobos e os problemas que está causando de Clostridium e demais as ganaderías polo tema dos animales mortos. E logo, remato dicíndolle outra vez que non divido, que tamén se referiu o señor Cuíña, a sociedade entre bons e malos animalistas e gandeiros. Pero si teño claro a postura sobre este tema e si que teño claro que eu vou defender a todas as asociacións que defendan os animales sempre que para defender os animales non ataquen a outro colectivo. E teño claro que a xente que máis lle quere aos animales
son os gandeiros e a xente do rural, que son a que levan vivindo toda a vida deles e os que levan traballando toda a vida con eles. Moitas grazas. Moitas gracias, Avelino. Só unha puntuación, señor Vilariño, que o noso partido presente unha moción parecida para nós é unha honra. Eu podo asegurar que eu convoquei unha reunión a que vieron os sindicatos que quixeron e que veu a directora xeral, Belén do Campo, a aula ao salón de actos da biblioteca. Empezamos a falar do jabalí levando uns días de goberno, moi poucos, 2 ou 3. Levábamos 2 ou 3 días de goberno e tivemos unha reunión de traballo. E a partir de aí nos empezamos a traballar. O partido tamén, supoño. Pero nos fixemos esta moción e, lóxicamente, cando tuvemos feita a moción, entre outras cousas, mandámoslle ao partido. Fixemos a moción nós. É dicir, nesta casa fixos a moción. E nos mandámoslle ao partido. O partido vai a presentar en cada provincia, supoño que presentará unha parecida, pero cada un dalle o seu toque particular. Pero asegúrolle que nós fomos dos primeiros que dixemos a nivel interno nos que o jabalí era un problema que non podía esperar máis, porque a gran amenaza, aparte de que come os cultivos, que si é certo, a gran amenaza é a peste porcina africana é que nos tumba o sector. Vilariño, eu xa non é por poñer normar méritos que non. A moción firma Avelino, traballámola entre todo o grupo noso, pero firma Avelino porque é o concelleiro delegado, pero estuvemos traballando todos os que tiñamos interés nese tema, na moción. E dounos traballo. E non pense que non é valentía poñer algunhas cousas das que puxemos aí, porque creemos que o jabalí, o xabarín, pois non se pode tratar con paños quentes. Por lo tanto, señor Vilariño, respete o traballo que fixemos desde Lalín, porque ás veces en Lalín tamén temos boas ideas. Ás veces non, o Partido Popular de Lalín, ás veces tamén ten boas ideas. Eu podo asegurar que o noso partido está totalmente sensibilizado porque eu fui a unha reunión donde se falou, non o noso partido, sino o noso goberno está preocupado. A Consellería de Medio Ambiente e a Consellería de Medio Rural están preocupados co tema. Eu fui xa a algunha reunión e, por tanto, claro que estamos preocupados e nos intentamos poñernos a obra da área, pero que vostede diga que a competencia é cero do Concello non é certo. O sea, é competencia cero, pero non lle dixo a Santalla no pleno anterior porque traía entonces a moción, se o que instáramos o Concello de Lalín non val para nada, non lle dixo a Román Santalla o mesmo, dillo a Avelino, pero a Román Santalla hai un mes non lle dixo que a competencia do Concello é cero. Por lo tanto, a ver, sí que non temos competencias na materia directamente, pero indirectamente sí. E mire unha cousa, a prova que temos é que non se agrarias, creo que se quere reunir convocou algún reunión con alcaldes. Entón, os alcaldes temos competencia cero para que se quere reunir con nós. Sí, claro, pois é o que estamos facendo. É que, efectivamente, pero está emendando a plana vostede o señor Vilariño, está para apoiar, pois nós o que queremos desde aquí é apoiar. Queremos crear un estado de ánimo para que a xente, os que temos o problema, a administración que está máis cerca do veciño é a municipal. Entón, nós temos máis sensibilidade que poden ter outros por razóns obvias, porque estamos máis cerca do problema. Estamos vendo o que pasa aquí. Pero, señor Santalla, mire, eu recomendolle, e non mo toma mal, por favor, que sabe que a nivel persoal que o respeto, respetarei no, aínda que o poña a caldo aquí neste hemiciclo, pois respetarei no a nivel persoal sempre. E lle guste ou lle guste máis ou lle guste menos. Pero mire, vostede non pode estar na misa e repinicando ao mesmo tempo. Vostede ten que tomar posicionamento. Legítimamente vostede escolleu a vía política. Gustarílle máis a sindical, pero vostede escolleuna porque lle gustou, porque lle pareceu mellor a vía política. Por lo tanto, ahora xogamos noutro terreo de xogo distinto do sindicalismo. Donde un di amén, perdón, donde un di un discurso e os outros amén. O mellor vostede está afeito a eso. Eu coñezo tamén ese mundillo. Aquí é distinto. Aquí o máis parvo fai a Bios. Entón, sepa que está no Concello de Lalín e sepa que as iniciativas que presenta aquí non é o mesmo que cando as presenta no seu sindicato. Ali ao mellor non lle tosen. Aquí sí lle tosemos. Eu ya o mes pasado creo que Avelino doulle conta do recado da moción que trouxe vostede, porque entre outras cousas recoñezo que vostede sabe máis do que dixo aí, non a preparou. A moción do outro día vostede non a preparou nada. E vostede sabe que é así, porque se preparara vostede
dese mundo creo que algo máis do que dixo aquí coñece. E mire, como se pilla antes, vostede gustalle moito utilizar a palabra mentira, mentira, mentira. Abelino mente, eu minto, Paz mente, mentimos todos, menos usted. Mire, vostede no ano 13 está recollido aquí na Voz de Galicia, cando foron ali a un veciño de Silleda, o jabalí fixo daños ali con millo, e vostede foi hasta ali, dar unha roda de prensa, e dixo que se mentou cedo o gandeiro e tiño o punto óptimo, indica Santalla para mostrar el estado de normalidad con que actúa el jabalí. Tanta que Santalla califica de plaga la acción del animal en nuestra zona por daño que fai nos cultivos. É porque o 20%, que iso é mentira, iso é mentira, aseguro eu que é mentira, o 20% das infeccións nas explotacións proceden de fauna salvaxe, e especialmente do xabarín. E non o digo eu, digo a administración, non sei cal. E antes de hecho Santalla se pregunta, non podemos botar as vacas a pastar porque se infectan. Oiga, mira, o jabalí, sí, pero non o 20% das enfermedades que hai nas explotacións. O 20%. Mire, sí, mire, vamos a ver. Eu asegúrolle que o xabarín, aí coincidimos todos, que é un problema que debíamos ir un pouquiño da mao e non intentar facer loita partidista deso. Pero vostede quixo non meter un dedo nun ollo o pleno pasado. E nós dixémoslle, por eso, dixémoslle, tranquilo, vamos a votar en contra. E vamos facer unha moción como nós consideramos que é debido. E hoxe traemos aquí esta moción como reto a que presentou vostede o pleno pasado. Por lo tanto, se vostede quixera ir da mao, como dice, pero non cree, o mes pasado, en vez de presentarnos unha moción, diría, podemos ter un encontro por este problema que sei que vos preocupa porque xa houve unha reunión ca Sociedade de Caza e cos colectivos aquí e tal, e miramos de se orquestamos unha moción conxunta á Corporación de Lalín. Vostede pode fazer eso, pero non trouxe a súa moción. Perdón, eu tuve unha reunión, ca secretaria xeral, perdón, ca directora xeral de Medio Ambiente, e máis que convocamos as cooperativas todas, e convocamos ao sector todo, e aos sindicatos, e ali veuse o posicionamento de cada un, máis ou menos, e eu vin o posicionamento de uns agrarias, que non mo contaron, porque, mire, señor Santalla, vostede dice que nunca foi político, eu creo que sí, de feito veuse, eu creo que sí. O que pasa é que agora dou un paso ao frente, pero vostede sempre foi político, máis que sindicalista, é a miña apreciación, aí ao mellor non son xusto, é a miña apreciación. Eu creo que sempre foi político, e agora dou un paso ao frente, totalmente legítimo, faltaría máis. Pero mira unha cousa, creo que o que non pode facer o seu sindicato é, a según, disparar para un lado ou para o outro. Mire, aquí o Ministerio sí ten responsabilidade. Mire, cando ahora mesmo hai peste porcina en Bélxica, non? Non se sabe sin Alemania. Digo que non se sabe, oficialmente non. Perdón, non se sabe sin Alemania. Pero mire, vostede sabe que ali o exército estuvo cazando xabaríns de noite e con mira telescópica, porque consideraban que podían ser portadores da peste porcina africana. Entón, por eso Francia gasta cartos nunha valla, que o mellor a valla non vale para moito, pero algo vale, non cabe duda que se enterras medio metro e lle pos metro e medio por riba, o xabarín non é precisamente un cabalo de equitación e non creo que de saltado metro e medio. Pero por eso, pero polo río, perdón, pero o goberno francés está o facendo agora, É dicir, a ver, a min que me digan vostedes que vale ou non vale, a ver, eu considero o goberno francés e o goberno belga e o goberno holandés e o alemán serios. Están gastando cartos en vallas, valgan ou non valgan. Hombre, eu creo que no Pirineo
é máis fácil de vallar porque moitas zonas non faría falta de vallar. Hai algunhas zonas baixas que sí, pero cando hai un pico alá para arriba que non dá subido o xabarín ou hai un curso de auga, non vas poñer a valla na auga, xa se sabe. O que non cabe dúda é que o que non se pode fazer, señor Santalla, e aí é a nai da cuestión, é que desde Unións Agrarias se queira disparar única e exclusivamente contra a Xunta e nin siquiera mencionan os dous ministerios, o da Agricultura e o da Transición Ecolóxica. Nin siquiera os mencionan. Iso é loita partidista. Por iso, cando lle decimos que Unións Agrarias é o brazo armado do PSOE en Galicia, decímolo por eso. Porque se vostedes presentan unha moción contra o xabarín, non poden disparar única e exclusivamente contra a Xunta. Vostedes saben que o Ministerio é quen autoriza certas cousas por moitas competencias que teña a Xunta. E mire, agora mesmo hai o risco de que entre polo Pirineo o xabarín, non? E hai unha mesa sectorial. E sabe quen convocou o goberno? A Aragón e a Navarra. Se pasa dos Pirineos para baixo. Non é o problema de Aragón e Navarra. Nesa mesa sectorial que está o Ministerio, Aragón e Navarra. Se pasa dos Pirineos para baixo, o problema é xa de toda España. Porque aseguro que con que cruce o Pirineo, cando este en Aragón, chegará rápido a Cantabria, chegará rápido a Asturias e chegará a Galicia. E se chega un bicho infectado e produce que teñamos que cerrar as fronteiras, o dano pode ser irreparable. É certo que o mellor é algo drástico de declarar plaga. Sí, drástico, é moi drástico. Porque iso os permitiría eliminalos como está facendo o exército. Pero, que ocurre? A ver, nós poñemos encima da mesa para debate un problema que o tomamos en serio ou senón o xabarí está medrando en progresión geométrica. E, por tanto, o señor Santalla, sabe que pasou en Castilla e León? Pasou que a Consellería do Ramo decretou a caza do jabarí. E sabe que fixo un xulgado? O xulgado dixo, non está claro nin fundamentado que haxa que cazar indiscriminadamente o xabarín porque non hai un censo. Fagámoslo censo. Fagámoslo censo. Desde logo, con que cada comunidade autónoma, pero vamos a ver, é que desde logo se hai que fazer un censo do xabarí en España que non vai fazer máis co Estado, que as comunidades autónomas colaboran, pero non se dá conta como unha comunidade autónoma, o xabarín que está en Vegadeo, onde está? En Asturias ou en Galicia? Que despois da disertación que está dando do xabarín é unha vida loitando a miña contra este tema, chámalle praga se quere, darame eu despois un turno de palabra, non? Porque é que só me faltaba escoitarlle este discurso despois que non me deixe falar. É que vostede... É dicir, só me faltaba, Non se preocupe, deixolle se quere un par de minutos. Mire, vostede non é razonable cando trae aquí unha moción que lle desmontou a Belino punto por punto. Que lle desmontou a Belino punto por punto. Vostede non é razonable cando cree que o problema é solo da Xunta. Vostede non é razonable, por lo tanto, mire, pode dicir o que queira, pero asegúrolle que a nós preocupa-nos o xabarí tanto como a vostede. O que pasa é que vostede pensa que é da pata do Cid, e os demais que non. Mire, isto non é un mundo sindical, señor Santalla. Mentalícese, que hai que prepararse mellor para os debates, porque aquí danse e lévanse. E vostede está acostumbrado solo a dar, a coller un esgandeiro, soltarlle unha retaila de argumentación que lle fai o seu sindicato e que lle digan amén. Aquí hai quen responde. E, por lo tanto, eu recomendolle que os prepare mellor. Esta moción que presentamos nós, teño dúbidas de que a lira íntegramente, pero, bueno, admitamos que a leu. Pero, desde logo, o que dixo aquí non parece que a lera, Por alusións, deixolle un pequeno turno. Como falou tamén o nombre de Unións Agrarias, pois mire, usted, de verdad, acaba de decir o seu concelleiro que apoiei moitos dos puntos que dixo. Usted acaba de decir que non apoiei ningún punto. A ver, poñense de acordo, apoieinos ou nos apoiai cousas, claro que apoiamos, porque coinciden plenamente co que nós dicíamos o outro día. A declaración de plaga, fágano, sean valientes, fagan a declaración de plaga. E despois actuará donde haxa que actuar. Ao mellor na comarca do Deza, que é onde hai a plaga, pero ao mellor non se actúa en outras comarcas. Pero sea valiente, señor Crespo, porque, coño, usted efectivamente leva toda a súa vida nesto.
parte da súa familia, moi parte da súa familia, leva toda a vida nesto, saben de que estamos falando, saben dos problemas. Eu que non me podo dicir é que eu non convivo diariamente con esos problemas, nin que a xente me chama diariamente con esos problemas. Eu que lle quería dicir, señor Crespo, é que a súa xestión do 9 de xullo foi un desastre. O día 11 xa lle pediron unha batida, non lle deron. O día 13 pediron outra, tampouco lle deron. O día 14 pediron outra, tampouco lle deron. O 16 pediron outra, tampouco lle deron. Non, pero é que nisto ten que votar, ten que apoiarse no que lle estou dicindo, porque estes son datos reales da sociedade de caza. Eu non me traio aquí estes datos por non traelos. E logo, despois, vostedes non queren entrar. Vostedes non queren entrar a un plan de xestión do Xabarín, non queren entrar, e moito menos o plan económico. Vostedes deso escapan. Iso ten que ser, efectivamente, Pedro Sánchez o que se encargue e se goberna Rajoy en todo Bruselas. A ver, este está no turno de alusións. Céntrese nas alusións, non vou entrar na moción. Non me digas que... Usted céntrese nas alusións miñas. Termino, nas alusións, efectivamente, termino. Para mostrar a miña coherencia con este caso que me de Silleda, efectivamente. Fíxese, xa daquela nós dicíamos, no período sindical na comarca que votei, que conozco perfectamente, xa dicíamos que o xabarín era unha praga. E, efectivamente, que contamina os nosos animales. Acaba de publicarse un informe e acaba de publicarse por a propia Consellería de Medio Ambiente. É un peligro, por lo tanto, hai que actuar. Pero non se actúa con un panfleto político botando a culpa a outros. Usted sabe perfectamente que esa non é a maneira de actuar. E cando me dou unha diserción sobre como se actúa para a peste porcina africana, a ver, seamos un pouco serios, señor Crespo. En Bélgica había 340 casos descubertos, matados, analizados e descubertos. O goberno francés tomou a decisión de, na frontera con Bélgica, actuar co exército, francotiradores, etc. A Alemania tuvo algún caso tamén e Dinamarca tomou por a súa conta un cierre de 70 km, bueno, un cierre de 70 km. Pero é que nós, a plaga, en todo caso, témola a 1000 e pico kilómetros. Pero que sepa vostede, porque eu, dime usted que non me informo, antes de vir a esta reunión, eu tuve unha reunión tamén de celto nivel, non só aquí en Galicia, que teño os meus compañeros, pero tuve en Madrid. E máis, tuve co secretario de Estado e tuve co ministro de Agricultura. E por iso que vai haber unha reunión de forma inmediata que as comunidades autónomas, porque hai un protocolo de actuación que sempre está presente en caso houbera algún caso de peste porcina africana. Pero actuaríase na contorna, donde houbera ese caso. Imagínense que sale na comarca de Deus, que non, ou salga en Castilla e León. Actuaríase nesa contorna. E aí sí, cando toque, se que Dios queira que nunca toque ese tema, por o que respecta este é o sector para nós, pero cando toque sí que hai un plan de actuación. Por iso, o goberno, que as comunidades autónomas, pideu un plan de xestión do xabarín. E polo que vexo, este é o plan de xestión que ten a Xunta de Galicia. Pero vostede ve por algún sitio que se lle pagan os daños á xente? Non. Mire, se lle pagaran os daños á xente, aseguro que o problema do xabarín estaría máis cerca de solucionarse. Pero como nin siquiera lle fixeron caso á reunión que veu de aquí, de dar as batidas en parada... Eu dei turno de palabra por bueno, sí, agradezco porque eu sei que tamén vostede sabe que é un problema que seguramente comparte en gran parte. Seguramente na forma de actuar non o compartimos, pero penso que non hai grandes alenxamentos. Agora, o que non llevamos a apoiar son cousas que non teñen sentido común. Nós apoiamos que se lle paguen os daños á xente, que se poidan dar batidas, que se actúe de forma contundente... Pero vostede non presentou ninguna transaccional, Recórdolle que nas mocións, cando eu non estou de acordo cunha moción ou estou en parte, eu digo, cámbieme este punto por este. Iso é o que é traballar. Fa unha transaccional, entón demostra que vostede ten vontade, pero vostede non presentou no seu debate ninguna transaccional, non nos ofreceu ninguna, porque ao mellor aceptamos ya. Unha das propuestas que lle podemos facer é esa, que se faga un plan de xestión e que se lle paga a xente os daños. Porque mire, porque o problema que temos é que agora mesmo os precintos que hai en Lalín, por exemplo, non... Asegúrolle que non haber ningún problema para cazar xabarín. Eso aseguro eu. Ocorreu que no mes de agosto houve un problema o día 16. Punto. O día 16. Houve un problema o día 16. Houve un problema o día 16 porque, como é un día complicado, houve un problema o día 16. Desde este fin de semana están cazando xabarín agora hasta que acabe a caza, vale? Hasta que acabe a caza. E cando acaba a caza,
Eu seguro que se de nós depende, nós vamos facer a forza suficiente para que a Sociedade de Caza de Lalín lle den todas as batidas que pidan, pero non unhas cuantas, o 100%. E xa sin ter que xustificar danos como piden moitas veces. Pero ese é o que lle pedíamos nós da outra vez. É dicir, mas non nos apoyaron. E tamén, pois, oi, o lógico é que se un xabarín escapa a Silleda, pois tamén que a Sociedade de Caza poidan interactuar. Ou a Portugal. Que Portugal é outro país e non ten competencias a Xunta de Galicia. E vostede sabe. E ten competencias o Ministerio. O Ministerio está pasando de puntillas sobre isto. E a min alégrame unha cousa. Mire, eu alégrame unha cousa. Non teño por que non crelo. Se vostede dice que tuvo unha reunión en Madrid con xente do Ministerio e decidiron, probablemente en base ao que lle dixo vostede, que lle estábamos colando unha, digamos, acción que podíamos ter razón, o feito de que o Ministerio decida que lle pedir ás comunidades autónomas o plan de xestión do bicho, eso xa valeu a pena a moción que nos presentamos, porque vostede, se non tuvera esa moción encima da mesa, non falaba eso co secretario do Estado. Pero, señor Crespo, antes de dedicarme a política, no mês de febreiro foi cando acordamos isto. Perdóneme, teño que dicir... Dixo que se reuniran... Perdóneme, teño que dicirlo. Dixo que se reuniran esta semana pasada. Déixeme, por favor, que isto teño que dicirlo. Que as sociedades de caza do Estado, representantes, cos gobernos das comunidades autónomas e co general jefe do Seprona. Entonces, acordouse naquela reunión facer un plantexamento global, por si había problemas ca peste porcina africana, a que todas as comunidades autónomas para o mes de setembro, moito tardar a outubro, fixeran un plan de xestión, que é o que está facendo a Xunta e é o que está vendendo en todos os territorios. Antes de dedicarme á política, señor Crespo. Eu oílle que dixo que na semana pasada... Reunión, sí, fun a Madrid por ter unha reunión con este tema, sí, é verdad, é verdad. Asegúrolle que algo tuvo que ver a nosa moción. Asegúrolle que algo, mire, asegúrolle que nesa reunión algo tuvo que ver a nosa moción, asegúrolle. Vostede non o vai recoñecer, eu asegúrolle que sí. E tamén tuvo que ver que a reunión que tuvemos con Belén do Campo cos colectivos ali, que foi a primeira donde se endemoniou nos agrarios porque mandou nada menos que 2 representantes, aparte dos da cooperativa. Eu había invitado a un membro de cada sindicato. O Unións mandou 2. E xa sabe o que interviron, incluso cando falaron da comida disuasoria, de alimentar ao bicho para alimentalo, para que medrara máis. A ver se en vez de ter 3 camadas, podían ter 4 ou 5, dándolle pies. Ollo ao tema, falou de Francia, usted tamén fala de Francia, en Francia faise. Mal feito, porque Europa non está de acordo. Pero Europa non está de acordo, faga o que faga. Non, está. Só hai unha razón, hai unha forma, se ti os alimentas para cazalos, vostede que dice, alimentalos para cazalos? Se equivoque, non sea demagógico, señor Crespo. Pero para que os alimentamos? Para cazalos? É utilizar alimentación disuasoria, pero non é darlle nun vacío, señor Crespo. É alimentación disuasoria, é dicir, que o pretendo facer as sociedades de caza tamén daqui, quero non facer, como método experimental, que se está facendo en Francia. Bueno, e botanlle o pienso en riba nun sitio, non? Non é pienso, son graus, alá onde están. Menos mal que non temos competencias, podemos rematar este... Bótanlle de comer, e logo despois, unha vez que se sepa que veñen a aquel sitio comer, cal é o paso seguinte? Que se fai con eles? Pregunto. O sea, dámoslle de comer no Alto do Carrio, por exemplo, que ali pedimoslle autorización a Cristóbal, e no Alto do Carrio dámoslle de comer. E logo despois, cando sepamos que o jabalí vai ali, porque ten querencia, porque vai ali, que sabe que hai comida, que lle facemos despois? Cazámolo e liquidámolo? Eso, usted que é un desinformado total. No, pero dígame. Eso faise nas sementeiras. Sí. Para que... Nas sementeiras. É o mismo que se fai de, que non o hemos conseguido ainda día de hoxe, de eliminar un raión, porque Arnais, o eliminar un raión, sabe usted? É dicir, se traballamos moito tempo nesto, as solucións prestamos, e o que pasa é que ustedes... Mira, Abelino, vouche dicir, a proposta vosa de irnos buscar ao monte e meter unha leira do millo, esa proposta que se fai antes, eso sí que é un desastre, xa te digo eu, dito por a propia sociedade de caza. Así que mellor é a nosa de telos alonxados. Ben, señor Santalla, dígalle ao Ministerio cando vai a Madrid, dígalle ao Ministerio que actúe e que colla as comunidades autónomas, que as coordine, que é a súa obligación, e nesa comisión sectorial que meta a todas as que temos porcino. Unha que non ten porcino non ten problema ningún. Que meta a Galicia, Asturias, a Cantabria, e non só a Aragón, e supoño que País Vasco e Navarra. Vale? Dígame. Créame que lle vou facer esa xestión. Vale, pois faga
que aí ao mellor vale a pena. E despois que estén todos de acordo, porque en canto que entre en España é cuestión de tempo que chegue ou non chegue, pero por desgracia chega. Vamos a votar a moción. Votos en contra? Non hai? Paco Vilariño, 1. En contra? Eu despois de 3 horas podo explicar a ver, intención de voto. Estamos votando. Pero podo explicar a intención de voto? Pero, a ver... Como a ver, home, levan 3 horas co tema, podería ter un segundo para explicar a intención de voto. Ou non? Explica a intención de voto nun medio minuto. Vale, pois a intención de voto é que se está aquí pedindo algo que non é competencia da Xunta e que é un brindis ao sol e non vale absolutamente para nada. Moi ben, se non é competencia da Xunta, terá vostede razón. Voto en contra o señor Paco Vilariño. Abstencións? Partido Socialista e Compromiso por Galicia. Votos a favor? Queda aprobado por maioría. Imos co punto 13. Co punto 12. Presentación da moción de compromiso por la LIN para solicitar puntos informativos sobre violencia de xénero en contra o acoso ás mulleres nas festas de Monserrat de la LIN. Ten a palabra para a defensa. Ten a palabra. Sí, hola, bons días. Dende Compromiso presentamos hoxe esta moción para o seu debate e aprobación no pleno de hoxe, porque consideramos que é un problema de máxima importancia que está a afrontar a sociedade de forma moi directa a muller. Os datos cada día son máis alarmantes. Dende 1 de xaneiro de 2003 ata a actualidade son 1015 as mulleres asesinadas. Perdón? A radio local? Non sei. Cada un? Será unha decisión. Faremos unha xestión con eles, pero agora non é o momento. Continúe, por favor. Señora Varela, continúe. Sí, gracias. Como ben decía, os datos cada día son máis alarmantes e máis significativos. Dende 1 de xaneiro do 2003 ata a actualidade son 1015 as mulleres asesinadas en mans das súas parellas ou exparellas. Se temos en conta os datos do ano 2019, pois todavía son peores. A día de hoxe son 40 as mulleres asesinadas, é dicir, o dato está por encima do mesmo período do ano pasado. Polo tanto, dende Compromiso, consideramos que se debe tomar conciencia do grave problema que está a afrontar a sociedade, en especial, pois, a muller, e para elo tomar as medidas necesarias e preventivas para evitar condutas machistas que se están a levar todos os días e que estamos vendo e que colocan as mulleres nunha situación de desigualdade e vulnerabilidade. Polo tanto, solicitamos ao Goberno local que se tomen as medidas preventivas e necesarias para que nas festas locais do próximo mes de setembro e nas do Montserrat se tomen as medidas necesarias. E non só para estes dous eventos, sino que se faga extensiva a outras festas ou eventos que se poidan dar e que supoñan afluencia de persoas, así como pode ser tamén a Feira do Cocido. Por outro lado, tamén solicitamos que se teñan en conta a colectivos como AZOS para traballar nestas medidas, nestas cuestións que creo que todos debemos de concienciarnos de que é un grave problema, que os datos cada día son máis relevantes e máis significativos e que precisamente non vai en decrecemento, todo ao contrario, cada día crecen máis. Gracias. Moitas gracias. Turno para o BNG. Nos nada, estamos totalmente de acordo coa proposta. É unha proposta que vamos ver que se repite ao longo do pleno que ustedes fixeron, non? Que alguén da oposición faga unha proposta e un día, 2 días, non sei cantos días neste caso despois, digan que o van facer, non? Nos neste tema e noutros. Non vamos querer nesas miserias, o que queremos é que se faga pola importancia, nos parece moi boa proposta e, polo tanto, imos apoiala. Ben.
Partido Socialista ten a palabra. Ben, nada, o noso voto vai a ser favorable, parecenos unha boa iniciativa, máis necesaria nos últimos tempos, e pouco máis que dicir. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira de Igualdade. Concelleira de Igualdade, Begoña. Bueno, pois, dicía Paco que anunciamos despois, iso é unha mentira, tal como fala, xa tan pronto entramos no goberno, eu son coñecedora de primeira man deste tema, sabemos, señora Varela, que efectivamente hai moitísimas mulleres asesinadas todos os días, somos coñecedoras do tema e, por suposto, que é algo que queremos ter en conta. No momento que sabía que o meu compañeiro Pepe iba a ser concelleiro das festas, xa me dirixín a ele, fixenlle esta proposta, aceptámola de primeira man e despois posteriormente cando soupemos quen era o presidente volvemos a propoñer. Justamente o día 8 de agosto tivemos unha reunión ca Conselleira de Igualdade, tanto eu como a miña compañeira Paz, para solicitar este punto morado e ademais é un punto no que está persoal especializado, psicólogo, traballador social, axentes de igualdade e aparte acompañan tamén uns voluntarios. Non é un punto no que simplemente vai a un voluntariado, senón que tamén trátase de actuar no caso de que haxa algún caso grave. Falábamos aquí tamén de poñer carpas como punto informativo tanto nas festas de Lalín como na do Montserrat. Recórdolles que vostedes anteriormente simplemente puxeron un punto morado nas festas de Lalín, nin sequera na festa do cocido, que é festa de interés turístico nacional e que hai moitísima máis concorrencia de xente. Por tanto, nós imos votar en contra de esta moción, sí, imos votar en contra, porque, como ven, xe é algo que estamos facendo e que previamente tiñamos preparado. E, ademais, dicirlles que é algo que tiñamos previsto antes da súa moción, que se falou cos técnicos de igualdade, co CIN e ca Xunta previamente, e que, a verdade é que é un pouquiño sospeitoso que xustamente o día despois de falar nós cos técnicos o día seguinte xustamente se faga esa moción. O día 10 presentouse nunha roda de prensa, supoño que me escoitastes, e todos esos non saliría na prensa, presentouse e, ademais, fixen un chamamento a todos aqueles voluntarios que quixeran colaborar co Concello de Lalín en esta temática que, por suposto, temos as portas abertas de par en par. Con respecto ao tema AZOS, que poñedes aquí, colectivos como AZOS feministas, colectivos ou asociacións que defenden a igualdade, entendo. Non como AZOS feministas, pero, neste caso, que sepades que me puxen, eu persoalmente, en contacto con esta asociación en concreto 4 veces, e teño, ademais, 2 emails mandados de maneira formal e firmados por min, e non obtiven resposta de ningún tipo. Por tanto, neste caso, asistiremos a diferentes concentracións deste tipo, pero que non o imos facer sempre cando haxa se faga dun xeito sectario e partidista, por suposto. Aquí vais a tratar a todo o mundo igual, vexo que por parte delas non teñen interés en falar connosco, porque, repito, o fixen en 4 ocasións e 2 de maneira formal firmadas por min, e non obtiven ningún tipo de resposta. E, demais, con respecto á campaña das festas, que imos poñer tanto nas festas de Lalín como na Feira do Cocido, e, ademais, vais a facer unha campaña nas festas de Lalín, aproveitando que temos as pantallas luminosas, pois vais a facer unha pequena campaña tamén, nada máis. E o de Don Ramiro, valoraremos, pero conforme o de Don Ramiro, pois serían festas de votos, festas de gollás, en fin, non sei se damos chegado a tanto, porque o outro día, por exemplo, nas festas de votos, ou este fin de semana, se ides as festas a gollás, pois haberá tanta xente ou máis que en Don Ramiro. Entonces, ou vamos a todas ou non vamos a ninguna. Por lo menos ter cubertas festas de Lalín e a Feira do Cocido, que anteriormente vostedes precisamente non a tiñan cuberta. Moi ben, Begoña, moitas gracias. Ten a palabra a señora Varela. O señor Cuiña. Entendo que é posible. Pois, mire, a verdad que sinto unha fonda tristeza ao escoitar a súa intervención, concelleira. Unha concelleira que eu, aparte, perdón por meter un matiz persoal, o considero unha boa persoa, e a poño en valor.
considero unha persona competente. E dame tristeza que o argumento para rexeitar unha moción que non debería dubidar ninguén neste pleno ni un só segundo en votar a favor, independentemente de quen a presente, que sexa por cuestións de decir xa o tiñamos previsto, a ver se van a apuntar un tanto político. Eu creo que esta cuestión debería todo o pleno decir inmediatamente estamos de acordo, poñeremos os medios municipais necesarios a disposición de quen corresponda para poder facelo, porque é dunha gravidade tal o que está acontecendo en España, en outros lares tamén, pero en España, en esta cuestión, que non deberíamos perder un segundo. Entón, cando a unha persona que eu respeto e valoro, insisto, escoitolle decir, seguramente, porque nas reunións de partido así se decide, non por iniciativa propia, ao mellor, ou sí, decir que imos votar contra un texto que é evidente que pode asumir todo o pleno sen ningún tipo de problemas, porque xa o tiñamos previsto, eu non o entendo. Nós, cando estábamos en maioría absoluta, antes de que vostede non, pero algún compañero seu se aliase con un tránsfuga, temos votado mocións e mocións a favor que presentaba o Partido Popular, dicindo ao señor Crespo Iglesias que nós votábamos a favor, a pesar de ter maioría absoluta, porque estaban ben feitas. E eu creo que isto é unha moción absolutamente indiscutible, pero indiscutible. E é moi triste. Eu pídolles, non pretendemos en compromiso apuntarnos ningún tanto con isto, pídolles que reconsideren o sentido do voto como mostra de boa fe, como mostra de estar ao lado, que non o dubido, de tantas e tantas mulleres asesinadas, do que eu non lle penso dar ningunha lección a vostede, evidentemente, nin a ningunha muller presente aquí. Pero dame tristeza en termos políticos que andemos con estas. Eu creo que hai cuestións nas que podemos perfectamente ter confrontación política, é dicir, mire, señor Cuíña, o que vostede está dicindo este goberno non o comparte. Pero que é triste decir que o comparten e que como vostedes tamén tiñen a idea e o presentaron outros, imos votar en contra. Eso non hai quen o entenda. E supoño que os veciños e veciñas de Lalín que escoiten isto ou lean mañá nos xornais ou na radio pública, se ten a ben estar presente sendo funcionarios municipais, non entenderá ninguén. Eu pídolle modestamente e rógolle que reconsideren cando menos o sentido do seu voto. Isto vai ser unha liña no periódico, e tampouco se preocupen por este tipo de cuestións. E nas festas de Lalín hai no que facer, seguramente, eu creo que poucas leccións este goberno, o anterior goberno, mellor dito, pode recibir de ninguén con respecto a cuestións de igualdade, que sempre é mellorable, evidentemente. E eu non vou a poñer nunca en tela de xuizo o traballo do presente goberno con cuestións tamén de igualdade, porque estou convencido que van a intentar facer o mellor posible. Cuestións suprapolíticas. Así debería ser. Con respecto a Azos, se vostede di que lle enviaron varios correos e non lle contestaron, eu non teño ningunha dúbida de que o que vostede di se corresponde coa realidade. Eu se lle quero decir que eu si me puxen en contacto antes con responsables de Azos para decir que íamos meter isto na moción, a non ser que tivesen algo en contra, e dixeron que non tiña nada en contra de que puxésemos eso na moción. Pero eu creo, faltaría máis, non sei se é período vacacional ou que pasa, pero se non ten teléfonos directos de responsables directas de Azos, si ten, vale. Se non podíamos proporcionar eu. E non perdamos máis o tempo. Eu pregolles que cambien o sentido do voto, que demostren que con isto podemos estar todos unidos, que é unha lacra social noxenta na que non debería haber ningún tipo de matices. E que xa hai posibilidades por medios municipais, e decimos as festas do Monserrat, porque a xente do casco urbano de Lalín sempre considerou que as súas verdadeiras festas eran as festas de Don Ramiro, por así decirlo. Hai festas moi importantes, faltaría máis como as de Goiás, as de Botos, digo cuantitativamente, non cualitativamente, que seguramente poderían ter este tipo de puntos. Tamén a Feira do Cocido faltaría máis. Pero se en este tipo de cuestións tivemos algunha eiva de ter que poñer máis postos que non se puxeron no seu momento, fagano vostedes que van ter o noso aplauso e o noso apoio. E para pechar, por último, entendo que non van ver ninguna, a non ser que haxa alusións persoais, algún tipo de contestación máis pola nosa banda, pregolles, pero de verdade, que cambien o sentido do voto por unha cuestión de que salga aquí un dictamen de unidade contra esta lacra. Moitas gracias. Moitas gracias. Mire unha cousa. Vou a ser riguroso no orden dos tempos a partir de agora, a ver se para o próximo pleno damos traído o regulamento. Bueno, pero a ver se entón o que queda de pleno para non eternizalo,
os turnos van a ser primeira intervención 5 minutos, segunda intervención 3 minutos, e conforme chegue a ese, vou no cronometrar, conforme chegue a eso, retiro a palabra. Perdón, a calquera, sexa do goberno ou da oposición. Que o que fai a exposición das mocións, según o ROF, ten 10 minutos. Ou son 8, teño a dúbida agora mesmo. Creo que eran 8. Creo que son 5 a 3, pero bueno. No, 5 a 3 eu se son, en vez de 5 a 6, non pasa nada. Dígolle pola miña experiencia que 5 a 3 son no segundo turno. Digo que o que non é normal é que tardemos tanto nas exposicións para dicir o mismo. Entón, sí, eu falo por todos. Mire, vamos a segundo turno de palabra. Bloque Nacionalista. Pode confirmar o señor secretario accidental se son 8 e 5 no primeiro e 5 e 3 no segundo? Porque eu creo que este é a cuestión. Non sei. Porque é o que aplicaba eu. Na Diputación son 5 a 3. Bueno, o que aplicábamos aquí, según o ROF, eu creo que entendo que era eso. Veña, continúe, señor Vilarín. Canto teño? 3? Sí. Vale. Cheguenche ben, vas dicir o mismo. No, vou dicir todo distinto. O único que vou dicir o mesmo é que xa advertín a compañeira a argumentación que iba a ter o Partido Popular, que iba a ter a concelleira. Sí, que nos interesa. 8 e 5, 5 e 3. Hai que vir os plenos preparados, señor Crespo. Que vostede me diga eso a min. Que vostede me diga eso a min. Continúe, señor Vilariño. Gracias. Nada, empezo por onde dixen antes, non? Que iba, desgraciadamente, sair o Partido Popular e, sobre todo, esta concelleira que nunha intervención sumamente penosa deixou 2 perlas. 3. Primeira, decir esta excusa barata do que iban facer como se entenderan a política de igualdade en termos de rentabilidade política. É moi grave o argumento que vostede acaba de decir. En todo caso, se lle doi tanto, pida, e nós como non temos problema en retirar a moción e facer unha conxunta. Dependerá de compromiso que é a súa moción. Pero é patético que xoguen en termos de violencia de xénero nestes termos de rentabilidade política e cunha, mire vostedes, se un grupo se adiantou unha proposta, pois consensúan se non admitan, que a fixo antes que vostedes, e que é unha boa proposta. Pero, el novo sector del PP, que son peores. E din que non o fixemos no antigo goberno, pero que vostede cobra un pastón, que non o vai cobrar en toda a súa vida, precisamente por traballar, non por vir aquí a decir... Xa respetuoso. Mire, señor Vilariño, por decir aquí... non llevou a permitir máis salidas de tono. Retiro ya a palabra, Pero non é un volga pastón. a facer alusión aquí. 2.600 euros non é un pastón. Usted o que sabe que vai cobrar esta señora na súa vida se pode darlle 20.000 voltas a vostede e ser ingeniero na NASA. Na NASA, eso sí, eso non, na NASA non o vostede descarto. porque ten que insultar a decir que non vai cobrar eses cartos na súa vida. Por suposto que eu coñecendo como coizo que a Begoña vai cobrar eses cartos e moitos máis. O mellor vostede que non os vai cobrar. Pero ela sí. Mire, así que, por favor, teñame respeto cos decir concelleiros. que cobra un pastón... Teña respeto cos Pero concelleiros. cal é a falta de respeto de decir que cobra 2.600 euros ás familias de Lalín non lle Pero parece un pastón? non ten por que poñer a coletilla que non o vai cobrar na súa vida. Usted que sabe se está empezando a súa vida. E un pastón... É que sabe usted o que cobraba antes. Home, non sei, claro que non. Pero, como de antes non opino, o que si que opino de agora. E un pastón que polo menos pode responsabilizarse das súas áreas e non vir aquí dicindo, non, que tiñamos pensado... E depois dúas cuestións que foron xa o desastre da súa intervención. Atrévese a cuestionar a traballadores municipais. Vostede di, literalmente, é sospeitoso despois de ter falado con técnicos da casa. Vostede ten que defender os traballadores desta casa e non soltar o que acaba de soltar por esa boca. Porque vostede carece de todo tipo de coherencia respecto a esa aseveración. É sospeitoso que? Que sospeitoso? Dígao. Pero como se pode atrever a decir aquí que 2 técnicos da casa falamos e é moi sospeitoso que o día seguinte compromiso presente iso? Aquí son sospeitosas moitas outras cousas con técnicos e non precisamente querer estar nunha caza de bruxas constante nese sentido. Eso é intolerable, o que vostede fixo. E despois, un colectivo que defende a muller chamarlles sectarias e partidistas, tamén define como vostede vai actuar neste goberno. Como se pode vostede, que a responsable da área, decir
cun colectivo que evidentemente lle guste ou non, lle guste ou non, que é co que vostede ten que traballar directamente, que son sectarias e partidistas. Señor Vilariño, van a las 5 minutos. Remato. Digo, eu pídolle de verdade que voten alá vostedes, pero que deixen a esta sociedade de insultala a xente que non lle gusta, de dividila e que desde logo retire a un colectivo que, insisto, lle gustará máis ou menos, como a min me poden gustar outros ou eles mesmos. Cada un temos as nosas opinións. Pero vostede, como concelleira, non pode, na súa intervención, nin insultar a traballadores que, desde logo, mire, nada teñen que ver cunha acusación tan grave, ni segundo, meterse cun colectivo que, desde logo, espero que vostede coincida que a labor que fan é moi importante, e que lonxe de insultalos, ainda que vostede non coincida, faltaría máis, non ten por qué, o que haberá é, como menos, respetalos. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bos días a todos e a todos. Bueno, pois, pareceme moi triste o que acaba de decir a concelleira de Igualdade, posto que dixo que iba a votar en contra desta moción presentada por Compromiso por Galicia. Podía habelo falado antes coa oposición para poder consensuar isto entre todos, que casi sempre cando se falou de violencia de xénero ou de igualdade sempre se consensuou, que pensou que está aquí Paz, que era que non levaba e que nunca tuvemos ningún problema. E sempre tratamos de votar a favor un caso destes. Por lo tanto, me parece moi grave. Tamén dicir que a asociación AZOS, pois, se non contestaron, pois sería por algún motivo, a mellor, pero acaba de decir tamén que hai outras asociacións que podían entrar igual que AZOS é unha asociación feminista. Eu poderolle decir, e creo que usted sabe que significa feminismo. Feminismo significa igual a igualdade. Polo tanto, penso que é unha asociación que loita pola igualdade. Entón, ben podían ser outras asociacións igual que calquera, pero pareceme grave o que acaba de decir aquí neste pleno. Polo tanto, debería repensar e votar a favor. Pero, bueno, a la súa conciencia, eu non digo máis nada, só aclarar isto. Gracias. Moitas gracias. Turno, que lle toca agora? Para mí. Turno a Begoña. Sí. Ten a palabra, señor. Bueno, que dixera que íbamos a votar en contra non quere decir que non vayamos a traballar sobre o tema. Vale? Non quere decir, de feito, como vostedes viñan mantendo ao longo destes 4 anos, pois, e votaron en contra diferentes mocións que o Partido Popular presentou, dicían que tamén que o estaban facendo. Vale? Non é casualidade, supoño, que o día 8 nós teñamos unha reunión, o día 9 vos saquen unha moción nas súas redes sociais e o día 10 nós teñamos unha roda de prensa, cando o pleno aínda é agora. Volvo a repetir, non quer dicir que non vayamos a traballar sobre este tema, de feito, estive toda a miña vida e non é de agora solo. Vou estar implicada neste tema, vou intentar traballar dentro dos medios posibles que teñamos, nada máis. De todos modos, con respecto ao de AZOS, efectivamente é unha asociación que defende a igualdade. Non, nin sequera quería nombrar, Eu, pola miña parte, fixen todo o posible. Normalmente suelen ser as asociacións as que veñen a ti. Bueno, neste caso non. Nós sufrimos un rexeitamento por parte destas persoas e quero que quede claro que por parte do goberno en ningún momento se lle cerrou as portas. Ao contrario, se lle abriron e quenes foron as que cerraron as portas foron elas. Por tanto, a asociación de igualdade non o teño tan claro. Porque, entonces, ao mellor, non sei, fanse diferencias con respecto a se perteneces ou tes unha etiqueta política ou non. E iso eu non o defendo. Sinto moito, pero non o defendo. Entonces, por suposto que aquí teñen as portas abertas, intentei falar con elas, manter conversacións con elas, facer proxectos xuntas e nunca mantiven ningún tipo de resposta. Entonces, pois, nada, por a miña parte, que sepan que siguen tendo as portas abertas, que non lles cerrei, que sigan que teñan as portas abertas. E, bueno, se o meu equipo de goberno está de acordo, podemos rectificar
para que queden máis contentos e en vez de votar en contra, pois votaremos seguramente a favor. Decidio ti, Begoña. Pois votamos a favor. Varela? Señora Varela, ten a palabra. Pecho, se lle parece... Bueno, queres falar ti? A ver, no, que Varela foi que presentou a moción. A ver, vamos a ver. Aquí isto non pode ser a casa de Tócame Roque, vale? O que presenta a moción cerra o debate. Entendo Quen que presentou a moción foi a concelleira. Vostede interveu no segundo turno e agora quer intervir vostede. Presente vostede a moción. Non quere darlle a etiqueta de que presenta a unha muller para despois vostede poder... Faga o que queira, pero faga vostede. Quen presentou a moción foi ela. O que presenta a moción acaba de decir sobralle. O que? Eso de que presenta a moción a muller para logo vostede tal, sobra. Bueno. Punto 1. Punto 2, decir que eu agradezco a señora concelleira que anuncie o cambio de sentido de voto e dito iso, que como foi o que pedimos, non temos máis que decir. Ben, votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor, aprobas por unanimidade. Moción seguinte, moción de compromiso para unha resolución de apoio á vontade manifestada por parte da Xunta de Galicia de avanzar nos procesos de penalización nas urbes. Ten a palabra, que non vai defender? Se non o ten a mal, eu. É un absoluto. Eu que quero é que o que inicie que remate. Insisto que era simplemente agradecer o cambio de sentido de voto, nada máis. Moi ben. Mediante a prensa, polo que podemos ver en outros ambientes, por así decirlo, políticos, ler e escoitar, o actual goberno da Xunta de Galicia expresaba a súa vontade de querer avanzar en diferentes procesos de penalizacións nas urbes, tamén nos cascos urbáns de outras entidades de población inferiores. A nos pareceunos unha idea acaída, non? Evidentemente, a Xunta de Galicia o que decía era como medidas para cuestións relacionadas con o medio ambiente e tamén para liberar o que din literalmente os centros urbáns de coches, non? Evidentemente, nos quixémolo extrapolar directamente porque nos interesaba políticamente, humanamente, porque consideramos que é un modelo axeitado, as nosas poblacións, en este caso a nosa vila, ao noso concello de Lalín. O goberno anterior iniciou un proceso de penalización discutido por algúns, non compartido por algúns, e si compartido por outra parte tamén importante da población, aínda que entendo e comprendo que é unha cuestión que sempre xenera debate, non hai máis que recurrir á hemeroteca para ver que en todas as poblacións nas que se iniciaron este tipo de procesos xerouse un debate moi semellante e xerouse un debate a veces interesado e debates de parte que no 99% dos lugares acabaron do mesmo xeito, como un éxito e un avance nos modelos urbanos. Nos intentamos iniciar un proceso en Lalín no mesmo sentido do que agora está anunciando a Xunta de Galicia, que pretende que as políticas urbanas vayan por ese sentido. É certo que comenzamos con penalizacións parciais en tempo da rúa principal, da Xoaquín Loriga, e con outra, polo que vexo, pouco discutida por todo o mundo, polo éxito que supuxo, como foi o peche da Rosaleda de Castro, coñecida coloquialmente como Rúa dos Viños, que sigue, e do cal me alegro, señora concelleira de Comercio, ateigada de xente ás fins de semana, porque foi unha medida, como vostede recoñeceu, acertada por parte do goberno anterior. Iniciamos tamén humanizacións, como foi a do matemático Rodríguez, nas que tivemos que escoitar moitas lendas urbanas dicindo que pretendíamos pechar a rúa ou facela de sentido único, o cal o anterior goberno negou sempre, e así foi. Ou a propia humanización discutida por algúns, que logo falaremos en robos e preguntas desta cuestión, da propia Venceslao Calvo Garra, que eu creo que é unha rúa, de un punto de vista urbanístico, a día de hoxe tamén referencia para outras vilas, así mo traslada a xente que ven de fora do que debe ser a humanización dunhas rúas. Eu creo que nós tamén o fixemos en este momento, en aquel momento, o goberno actual fixo tamén este momento que está ben escoitar a veciños das zonas afectadas e aos comerciantes, aínda que eu creo que tamén hai que gobernar e a veces hai que tomar decisións que non sempre son entendidas por todo o mundo. Non estou dicindo que non se escoita a xente, senón que hai que a veces tomar decisións difíciles, non? E o que pretendeu tamén facer o goberno anterior, decidimos facer estes peches, pese que había
en algún caso, algún tipo de colectivo que estaba en contra, outros que ao principio estaban a favor e que despois, por cuestións políticas, señora Fernández Lamela, empezaban a falar, sendo membros dunha directiva da Asociación de Empresarios, do peche da famosa cancela, do que non tiña pensado referirme directamente, pero este goberno, a proposta da Asociación de Empresarios do DEZA, da que a señora Fernández Lamela por favor, limítese á moción, defenda a moción, non mencione os concelleiros do goberno. Vostede, a señora concelleira Lamela é unha concelleira do goberno e non está agora en calidade de nada da ED, polo tanto, defenda a moción, o que queira, e non se meta cas persoas, por favor. Moi ben, insisto, a señora Fernández Lamela formaba parte da executiva da Asociación de Empresarios, unha asociación de empresarios que lle trasladou ao anterior goberno que lle pagásemos ou lle financiásemos con cartos públicos precisamente un plan para o futuro do comercio de Lalín. Así o fixemos en cuantías absolutamente importantes, tamén temos documentos importantes como o PEMUS a este respecto, e puxemos en marcha medidas importantes para poder favorecer este tipo de procesos, como foi poñer un parking gratuito en horario laboral e despois a proposta da Asociación de Empresarios ampliálo tamén aos sábados, porque considerábamos que así se beneficiaban este tipo de medidas que agora a Xunta de Galicia está dicindo que debe ser o vieiro polo que transcurra o modelo urbano das vilas e das cidades. Non hai unha sola vila en Galicia, non sei se cidades, pero non hai unha sola vila en Galicia que teña a minuto e medio, 2 do centro camiñando, prácticamente 600 plazas de aparcamento de balde en horario comercial ás 24 horas. Si engadimos tamén a zona ampliada de aparcamento do Regueiriño. E pedir, como pon, lóxicamente, na parte resolutiva, o apoio, eu sei que hai compañeros do anterior goberno, membros de outros partidos, que é moi complicado que vayan a votar nunca a favor da favor da Xunta de Galicia, eu entendo perfectísimamente, pero simplemente adiantándome o que seguramente diga o presidente do Pleno, o que queremos poñer de manifesto é as evidentes contradiccións entre o que di o Goberno da Xunta de Galicia e o que pretende poñer en práctica o actual Executivo lalinense. E se pegamos xiros, algúns falan de xiros de 360 grados, o cal sería dende un punto de vista xeométrico incorrecto. Eu falo máis ben de modelos ou xiros de 180 grados. Lalín seguramente está volvendo a un proceso caduco, dende un punto de vista urbano, dende un punto de vista social e dende un punto de vista da intelixencia funcional, dando pasos cara atrás con este proceso de penalizacións que eran bastante limitadas e que non a todo o mundo gustan, evidentemente, pero que calquera goberno mínimamente responsable ten que mirar sempre cara ao futuro, obviando ás veces intereses bastardos do presente. E en esta primeira intervención nada máis. Moitas gracias. Turno para o señor Vilariño. Enténdaseme ben o de intereses bastardos. Ben, unha explicación de... Bueno, eu na comisión xa votei en contra, porque evidentemente é unha cuestión de forma de que nós non vamos a votar a favor do que pon aquí, non? A medida da Xunta de Galicia, cando a Xunta de Galicia, desde logo, o seu modelo dista moito de ir por esa vía. En todo caso, nós coa moción estamos, vamos, e ese apartado é evidente que é unha oportunidade de traer aquí un debate que é o que nos trouxemos a través dunha moción no anterior pleno e que nos parece unha moi boa oportunidade para volver a debatir neste pleno o modelo de vida ou de vila distinto que aquí temos, non? Ben, vostedes, están nesa fuxida cara ao pasado, unha fuxida da que eu penso que é un error. Eu pensei que vostedes iban vir a este goberno coa idea de mellorar, coa idea de, evidentemente, o que este mal cambiálo, pero que este ben mantelo, e dista moitísimo da realidade, non? Dista moito, sobre todo, en cuestións como a que nos ocupa, non? Que é un modelo urbano que vostedes defenden arcaico, revanchista, un modelo urbano que, como ademais o BNG, xa nas municipais expuxemos, non? Que era, bueno, se tivéramos oportunidade de volver a gobernar íbamos ser moito máis ambicioso. Que quero dicir con isto? Co modelo
de humanización, de penalización na nosa vila é moi cativo, quero dicir, que a veces parece que este goberno anterior fixo importantes cortes ou humanizou moitas rúas. Non, foi moi cativo, incluso, imaginadevos o ridículo do debate que nos ocupa, pero non por eso menos importante, que estamos falando de peches dunha rúa e media ao longo da fin de semana. Isto é onde nos temos que situar e non en outros tipos de alarmismos que non se adaptan á realidade. E xa o decían anteriormente, e sempre o repetimos nos creemos que si o que non ten sentido e por eso non son exportables os modelos de outros concellos, sempre cando se fala de humanización falamos de Pontevedra como un referente mundial, o respeto, eu sempre defendín que cada concello ten que facer a súa organización e precisamente en Lalín sempre desde o BNG defendimos que se poda actuar con sentido porque precisamente non creemos que haxa moitos concellos, que seguramente algún exista, que dispoña das prazas de estacionamento gratuitas con un número tan importante como que temos no noso concello. E máis, tampouco se ten que convertir isto nun apartado, nunha cuestión partidista. Que quero dicir con isto? Que se nos fixamos, aquí non é unha cuestión nin de partidismo, nin de categoría de concello. Non hai ningún partido que eu coñeza, pode haber, pero non hai ningún partido que eu coñeza, independentemente da categoría do seu concello, que aposte por fórmulas de meter os coches nos centros das vilas. Eu vexo que todas as vilas están gañando espazos para ocupalos as persoas e non os coches, sexan do partido que sexa e, desde logo, sexan da categoría que sexa. Que quero dicir con categoría? Que vilas moito máis pequenas que a nosa fan apostas moito máis importantes por humanizar as rúas que, por exemplo, Lalín. E isto por qué? Porque isto non é un capricho, porque está demostrado que humanizar, que darlle o protagonismo aos cidadáns e nos vehículos, o que fai é dotarnos dunha maior calidade de vida ás persoas, dotarnos de máis seguridade, revalorizar os inmuebles desas zonas e, obviamente, que esos factores que expoño fagan que teñan un dinamismo propio as zonas comerciais, as zonas de hostalería, e, polo tanto, esa é a aposta. Aquí non vamos descubrir nada. Aquí, precisamente, fomos o contrario. A min, de verdade, indígname o que se fixo coas rúas, rozando, ademais, o auténtico ridículo bochorno, como foi co rollo este da cancela. Vamos, esa era a súa aposta, cambiar esa cancela que tan mal tiña por unha xardineira, a zona dos viños e meten 2 valados de obra. É patético. O que vostedes fixeron nesta materia é patético. Isto é Lalín, un sábado a 1:30, o kilómetro cero. 3 coches no kilómetro cero. 3. E subindo e baixando. Isto é Lalín. Isto é Lalín que vostedes están conseguindo. Que son fotos que fixen eu estando ali. Aí o tedes. Onde, curiosamente, e descoñezo, e meto esta apreciación que descoñezo, non sei porque a Policía Local neses horarios, antes de peche, desapareceu destas zonas. Non sei se se debe a unha orden ou senón porque non lles cadra ou teñen outras ocupacións que facer nesas horas. Horas tan sensibles, por qué? Porque moitísima xente, pais, nais e, sobre todo, fillos, acostumbráronse a que a fin de semana podían cruzar sin mirar porque ali non había coches. Por lo tanto, normal, incluso que vostedes xestionaran esa decisión política tan errada, dotando de seguridade ese punto para que precisamente, e por auténtica sorte, o Gallá siga así, non se producira ninguna desgracia ao respecto. E, efectivamente, convertiron unha zona que é un auténtico caos, é totalmente anárquica, os coches para arriba, para abaixo, quero dicir, sin que ali pase absolutamente nada, con tensións, con liortas, porque precisamente son situacións que xeneran inseguridade nos cativos e que xa trouxo máis cun lío ali de peóns con condutores, e que vostedes eso é o modelo que teñen. Despois non lles importa nada cortar rúas para facer un desfile do seu negocio. Aí sí que non lles importa ocupación do espazo público. Aí non. Aí vostedes din o espazo público, bueno, hombre, que non pase un coche por el, que me lo vou beneficiar. Aí non hai problema.
Ou, senón, perdona, vou rematando. Vai ter un segundo turno, non Sí, vai sí. rematando, remate que E leva 8 minutos falando. Pois hinchables tampouco hai problema. Corto que faga falta para esas magníficas propostas de hinchables que estamos sufrindo, hai corto a fin de semana, estén desinflados, sin utilizar, líos dos comerciantes, ou como non, como un goberno, como fixemos nós, vai cortar a rúa para facer pintado por unha cuestión de seguridade vial, e me planto ali, monto unha manifestación, porque a quen se lle ocurre cortar a rúa para un pintado vial, verdad? Non, mellor os hinchables e o meu desfile da miña tenda. Pois este é o modelo que vostedes teñen e que, desde logo, é un error e que eu sei que hai moita xente que os votou que están cabreados por esa decisión, que o único que quero entendela é por revanchismo, Suerte para senón non ten vostedes. sentido. Suerte para vostedes. Partido Socialista, quen vai defender a moción esta? Ten a palabra. Bueno, nos nada, é dicir que vamos a votar a favor. O noso partido xa fixo público o apoio a este tipo de iniciativas, aínda que as plantexa a Xunta incluso. Parecenos o único xeito de avanzar como vila, debe ter un modelo de futuro, creemos que sería bo para o comercio, para o medio ambiente e incluso para a saúde das persoas. E por último, dicir que non creemos, ni moito menos, que ter máis coches na rúa sexa ter máis vida. Moi ben, eu non vou intervir, resérvome a última intervención, chégame ben, para dicir o que teño que dicir, por lo tanto, turno para compromiso outra vez. Non, eu vou a intervir, como dixo vostede, na segundo turno de palabra. Chégame un. Ten o turno de palabra, digo que faga o que... Sí, isto en filosofía... Segundo turno de palabra. En filosofía chamase lógica deductiva. É dicir, se eu fago un turno de intervención, supónse que a parte contratante da segunda parte, como dirán os hermanos Mas, non contesta, eu ciñome única e exclusivamente ás primeiras palabras, porque son as únicas que están en debate en ese momento. Eso chamase un siloxismo disyuntivo. A, B, B, A. Siloxismo disyuntivo. Señor Vilariño. A mí non me extrañan que os medios marchen, porque, desde Hombre, logo, claro. é Pero que quere insufrible. cargar isto para eu vou dicir o mesmo do que vou dicir. Eu vou non dicir nunha única vez, para que vou ter interver dúas veces como fai vostede hasta a saciedade, que nos dá aquí unhas chapas, danos aquí unhas chapas de tres pares de narices. Home, que vostede diga que eu dou a chapa ten delito, Hombre, pero nos dará a opción de non ser un trilero, quero dicir, porque os debates nun pleno precisamente baseanse niso, non? Señor En Vilariño, opinión e vostede contraopinión. faga o que estime oportuno, que eu tamén farei o que estime oportuno. Xa o fago. Agora, é ben difícil poder debatir cando nós lle apelamos a algo que efectivamente eu, de verdade, yo digo, penso que o erro máis grande que cometeron e que non lle atopo ningún sentido, e son totalmente sincero neste tema, e do argumentación, se vostede é tan trileiro de non dala e despois ampararse que ten último turno como presidente da corporación. Non, voulle deixar o último turno ao señor Cuíña. Claro, eu digo que non para que os interveño. demais... Sí, o señor Cuíña sí, porque é quen propón tal. Pero que os demais non podamos rebatir. Eu podo... A ver, mire, se vostede non leu o regulamento siquiera, é o seu problema. Hombre, hasta aquí. Hai unha primeira intervención, hai unha segunda, e cerra o que Vostede propón a moción. está negando... Escoite, eu, presidente, antes de votar, ten sempre dereito de intervención. Que lle quede claro que é o que di o regulamento. Vostede está negando a posibilidade de ter un debate ao respecto. Claro, porque eu... Home, escoitarlle a vostede as cousas que di, por non poñerlle outro calificativo, claro que teño, ten razón. Partido Socialista? Eu estou lle dando a palabra. É que non intervén. Moi ben. Entón vou intervir eu. Señor Cuíña, vostede xa aprenderá. Xa aprenderá, aínda que xa non é moi novo, e debía aprender antes. Eu empecei no ano 2000 creendo e querendo peatonalizar o centro de Lalín. Unha cruz latina que había, bueno, casi griega, que era a calle principal, que daquela se chamaba General Franco, a Loriga, a Plaza da Iglesia e máis a Colón. Puxemos unha cancela
fixemos a humanización da calle, non só como fan vostedes, bueno, como fai o señor Vilariño, chape pintura. É dicir, o a barriga non entrar para nada na barriga. Nós fixemos unha humanización como é debido, gastando 260 millóns de pesetas, cambiando todo o que había baixo chao, e non facendo o que fai o señor Vilariño na Vida Lavascal, por exemplo, onde chape pintura por riba e as tripas que se fastidien, nin separación de poluentes fecales, as augas potables en fibrocemento, etc. Fixemos unha boa humanización. E fixemos tamén unha cancela, como a de vostedes. Fixemos unha cancela para un dos cabalos. E despois de jurrar ca xente todo o que nos pareceu razonable, desistimos. Desistimos porque cada concello ten que ter o que queire ter en cada momento. Non o que queiran impoñer os políticos, a ver se entera. Non o que queiramos impoñernos. Eu collín os comerciantes e leveinos á calle Paseo de Ourense. Estivemos 2 veces, eu personalmente con eles, con 2 tandadas de comerciantes, vendo as bondades e as excelencias da peonalización. E falando cos comercios que había ali, comercios que decían que se opoñeron inicialmente, pero que agora que estaban contentos, etcétera. Todo eso non mo conte vostede a min, por favor, que nacín antes que a vostede. Todo eso xo fixen eu. E despois de facer todo eso, a duras penas, demos peatonalizado a praza da Igrexa e o trozo ese da Rúa Colón. Hasta aí chegou a nosa actuación. Por que? Porque non podemos facer unha cousa que vai contra os elementos. Porque a xente que vive aí non a quere maioritariamente. E esa é a esencia da democracia. Cando algún pensa que ten unha idea magistral e pensa que os demais non a teñen, ás veces queres impoñer. Eu intenteino convencido de que no ano 2000 peonalizar o centro de Lalín era unha ventaxa para o noso povo. E desistín. E non me doi en prendas recoñecelo. Obviamente, antes de desistir, intenteino por activa e por pasiva. Intenteino falando con eles, un por un, nos seus comercios. Intenteinos levándoos a Ourense. Intenteinos cun estudio que fixemos desde a Fundación Carlos Velasco, que é algo parecido ao que fixo a ED, pero que daquelas fixa a Fundación Carlos Velasco de Caixa de Pontevedra, donde recomendaba a penalización do centro, etcétera. Mire, que vostede nos queira meter a pulla da Xunta de Galicia é moi infantil. Infantil, a estas alturas. Mire, a Xunta de Galicia fai unhas recomendacións normales, estándar, para todo Galicia. Como pode facer calquer estudio que haxa en calquer cidade. Como facía o estudio da Fundación Carlos Velasco en Lalín e como facía despois o que fixo a ED máis tarde. Pero sabe unha cousa? Nós gobernamos para os lalinenses, para todos os lalinenses, para os que nos votaron e para os que non nos votaron. E a maioría, é o noso creer, o mellor estamos equivocados, pero nos facémolo porque estamos convencidos de que estamos acertados, a gran maioría de Lalín, incluído o rural, que inda que non ten ali negocios, é dos que máis se queixa en contra do que vostede pensa, o rural queixábase casi máis da peatonalización de Lalín cos propios veciños que viven ali. Incluído o rural, pois eu podía asegurar que estou convencido, o que pasa é que non se pode demostrar porque habría que facelo, e non é posible, que se fixéramos unha enquisa a todos os habitantes de Lalín, gañaría con abrumadora maioría a non peonalización do centro de Lalín. Por tanto, conseguimos naquel ano 2002 peonalizar a Praza da Igrexa, conseguimos aquel trociño da calle Colón e o resto deixámolo hasta que o pobo de Lalín o demandase. Cando chegaron vostedes pensaron que habían descoberto a pólvora e pensaron que o que non dou feito PP farémolo nos agora porque somos máis listos e sabemos aplicar mellor, sabemos ser máis pedagogos que eles e sabemos explicalo mellor. Pois ocorreu que non, porque eu podo asegurar que aí vostedes estaban equivocados. Vostedes queren seguir mantendo
que ese modelo que vostedes tiñan é o ideal para a LIN? Nós creemos que non. Nós creemos que o modelo ideal para un pobo é o que o pobo quere. E se Pontevedra, por exemplo, poñer un exemplo significativo, o máis significativo de Galicia, peatonaliza o centro, é porque os ciudadanos de Pontevedra quixeron peatonalizar o centro. Quixeron peatonalizar o centro. E ao final, pois mire, eu teño que dicirlle que cada goberno recolle o que sementa. E nós, dentro de 4 anos, conmigo ou sinmigo, vamos recoller o que sementemos. E nós temos claro o modelo de pobo que queremos. E, lóxicamente, como é o noso proxecto e o noso programa, ímolo poñer en marcha. Dentro de 4 anos, xa Dios dirá. O mellor quítannos de aí, como fixeron con vostedes, ou o mellor mantéñennos. Non o sabemos. Pero, en todo caso, arriscámonos a eso. Así que, miren, fagan vostede a demagoxia que queran ca peatonalización. Señor Vilariño, defenda vostede que nós, que somos un auténtico desastre. Eu non percibo eso na rúa. Ao mellor, claro, os que lle din a vostede non son os mesmos que mo din a min, pero a vostede ao mellor dinllo moitos e a min dimos moitos máis. Ahora ben, eu sempre admito a posibilidade de estar equivocado, pero teño claro que o grupo de goberno do Partido Popular, por certo, estamos facendo esas accións en total armonía. Non hai unha discrepancia, que podía habela, dos 11 que somos. Non hai unha sola discrepancia. E podía habela, pero neste caso non hai. Por lo tanto, nós creemos que ese é o modelo que necesita ese pobo e é o que vamos a defender. E a moción imos a votar en contra, por moito que vostede diga que a Xunta de Galicia isto ou aquelo. Nós gobernamos para os nosos veciños e que a mellor das intencións imos poñer o modelo que nós creemos que debe funcionar en la lei. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cuíña. No, perdone, o señor Vilariño agotou os 2 turnos. Eu non actuei no primeiro turno. Moi ben, comenzou dicindo xa aprenderá na súa liña habitual. Eu creo que comigo debería medirse un poquinho máis porque sabe que parvo non son. E se non as quere levar non as busque. Sabe que, bueno, é o mesmo. Tamén falou de infantil nas miñas propostas. Xa teño 2 fillos e barba e canas. Señor Crespo, son perfectamente consciente do que digo, ainda que a veces me poida equivocar, evidentemente. Eu teño canas, non as oculto, non teño ningún tipo de problema con isto, xa vou camiño dos 50 anos. Mire, isto de que os políticos impoñen, os políticos son representantes públicos, punto 1, votados pola xente precisamente para que tomen medidas. Que vostede ten outro modelo de vila diferente ao que tiña o goberno anterior, eso é lexítimo. E que o quere poñer na rúa ese modelo de vila que vostede considera que é necesario para a LIN. Eu non lle vou... De vida non, De vila, dixen. De vila. Vila. Creo que en ocasións eu sempre vocalizo con unha certa corrección, ou así o pretendo. Polo tanto, eu non lle vou restar legitimidade a que vostede faga polos intereses que considere unha opción en canto ao seu modelo de vila. O noso é outro. Compromiso no ano 2015, no seu programa electoral, tivo a valentía, igual que fixeron outros grupos, de levar unha cuestión no seu programa electoral sabendo que era especialmente complicada e sabendo que podía haber tipos de reaccións por parte de diferentes colectivos. Sigo, continuo, non? Sí, que eu escoito perfectamente. Por parte de diferentes colectivos, como pasou en outras vilas e cidades do país. Home, decir, eu teño a posibilidade de estar varias veces con unha persona que teño grande aprecio persoal, valoración política, e que sen dúbida é un referente en estas cuestións, como é o actual alcalde de Pontevedra, en a que alguna vez me acompañou o señor Vilariño, en a que me decía se tomade esa decisión de ir a un proceso de penalización e de con todas as consecuencias cara adiante. Porque aquí revelouseme todo o sector do comercio, houve manifestacións, houve pancartas, houve barricadas, houve cacharelas en medio da rúa. Contra esta decisión tiramos cara adiante o modelo xurdido efecto.
O sea, que non nos veñan contando que en Pontevedra precisamente estaba todo o mundo a favor porque non se corresponde coa realidade, non? Isto dos consensos, eu estou a favor de falar con todo o mundo, faltaría máis. É como se lle dixese eu de un xeito demagóxico, que xa o recoñezo, oiga, vostede consensuou cos veciños e veciñas de la Liga en un tipo de reunión gastar 12 millóns de euros en facer unha casa como a casa consistorial. Pois evidentemente non. Que os veciños ratificaron cos seus votos que eso podía ser perfectísimamente, non lle vou discutir. Non lle vou discutir. Ainda cando vas polas aldeas e hai unha pista sen asfaltar, pasábanos a nós e pasará a vostede, dirá, no, é que os cartos o meten en edificios innecesarios e temos esta pista sen sequera sen bachear. Polo tanto, isto de que din a xente os veciños, e logo tamén hai unha figura que vostede coñece, tamén como a min, a pesar de ser eu un tanto infantil, que é o axente doble, que lle fai as beiras exactamente igual a vostede que a min se me atopa 5 minutos despois. Polo tanto, este é o modelo urbano que propón Compromiso. É o modelo urbano que está propoñendo a propia Xunta de Galicia. É un modelo urbano que vostedes legítimamente non comparten, pero nós queremos ter claro, e sobre todo nas nosas conciencias políticas, que consideramos que para o progreso desta vila, para un mellor futuro, para a seguridade dos cidadáns, para unha cuestión de calidade medioambiental, é o que debe ser. Temos minoría en canto a concelleiros en este pleno, os grupos que estamos apoiando esta cuestión temos maioría en canto a votos dos veciños e veciñas. Quero yo lembrar. E quero lle lembrar tamén que considero unha maioría absoluta por escaso margen, igual que nós conseguimos que non a conseguira por escaso margen tamén no 2015. Pero este grupo, tanto BNG como Partido Socialista, como Compromiso, sumando os votos, ten máis votos que os que tivo o Partido Popular. Vontades dos veciños e veciñas. E insisto, non resto legitimidade a quen corresponda nun goberno para que poña en marcha o seu modelo urbano. Faltaría máis, pero queremos expoñer que o noso é outro. Cando menos quedarán tranquilas as nosas conciencias políticas. Moitas gracias. Moitas gracias. Mire, non lle vou permitir que vostede cuestione a nosa maioría absoluta. A nosa maioría absoluta, porque está o que non lle vou permitir é que minta. Eu dixen que vostedes teñen máis concelleros e unha maioría absoluta. Déixeme falar. Perdón, que legitima e que non terxiverse. Que legitima para tomar o modelo urbano que corresponde. Terminou? Sí. Bueno, pois agora déixeme falar a min. Mire, estou farto de que atando vostede, como o señor que dice que compramos un periódico, pleno tras pleno, sempre que teñen a oportunidade, digan que vostedes teñen máis votos que a nós. Mire unha cousa. Sabe unha cousa que hai algo que se chama a lei electoral, que é para uns e para outros. E nós temos 11 concelleiros legitimamente obtidos. E sabe unha cousa, o que vostede quere minimizar é un triunfo, o gran triunfo de Galicia foi en Lalín, porque fomos contra vento a marea. Fomos contra vento a marea. Entón, estou cheo de que sempre está, cada vez que ten a oportunidade, fixo no pleno anterior o señor Santalla, cuestionar que vostedes teñen máis votos que a nós. Mire, que non é así. De quen son os votos? De quen son os votos dos partidos que non saliron? Son acaso de ustedes? Sí, dos que estamos no pleno, sí. Pero xogan aquí, electoralmente xogan todo. Xogábamos 8 candidaturas. E mira unha cousa. Sabe unha cousa que non debe saber? Que aínda que lle parezcan poucos votos de Galicia nos concellos, digamos, maiores de edad, que somos 23 concellos de máis de 20.000 habitantes, 24 concellos de máis de 20, somos 24 concellos de máis de 20.000 habitantes, só hai 6 maiorías absolutas. Só hai 6, unha de Lalín. Entón, teña un respeto por os nosos votos, que son tan legítimos como os de ustedes. É que eu non lle consinto que... Porque eu non lle neguei en ningún momento... Pero por que ten que estar cuestionando en ningún momento negueille legitimidade ao seu goberno. Nunca. Tuvemos... Nunca. Entón, non terxivas o debate porque non é verdade. Mire, vostede non lega legitimidade ao noso goberno. Pero, por contra,
está puntualizando como que non temos forza moral para impoñer nada. Como que non se temos maioría absoluta? Pero se acabo de decir que teñen legitimidade para impoñer o seu modelo urbano. O dixen 4 veces ou non? Se non me está escoitando... Que sepa... O dixen 4 veces ou non? Que sepa que aínda que lle fastide, só hai 6 maiorías absolutas en Galicia. Unha delas a de Lalín. Só hai 6. 4 do Partido Popular, unha do Partido Socialista e outra do Bloque. Que eu saiba, hai 6 maiorías absolutas en Galicia en máis de 20.000 habitantes. Unha delas, Lalín. Por lo tanto, digan o que queiran, pero non lles vou a tolerar que este en pleno tal pleno cuestionando como se ganáramos a maioría absoluta por un voto solo. É perfectamente legal. E nós temos 11 votos frente a 10. E temos legitimidade para gobernar. Hombre, porque está vostede como dicindo que sí, pero non. E eu quero dicir que sí, pero sí. Nós temos un modelo que queremos impoñer en Lalín e vamos facelo. Pois entón non perdo tempo cuestionando como facía o señor Santalla que... Non se preocupe, recórdenme o que queiran. Eu mentes teña 11 concelleiros e vostedes 10, cuestionan o que queiran. Sí, pero sempre me ninguneando. Tuvemos o millor resultado despois de Vigo de Galicia. A ver, non en número, pero antes das eleccións loitábamos contra vento a marea. Hasta o PSOE, pois que estaba desde un contubernio raro, hasta metestes a vosa bala de plata, e ainda así fracasastes. Perdóname por chamarche bala de plata, Román, pero non era a miña intención. Pero non é ofensivo. Pensaban... Acostumbrado a que mintes seguido, hai unha cousa que dis a verdade. As eleccións non ganaches ti, perdémolas nós. No, pero ese sempre, non sei se dá conta que iso, se non o ten en conta, as eleccións perdes o que está gobernando sempre. O que terás que reconocer é que ter menos votos, eso sí que terás que reconocer hasta que termine a legislatura. Non se preocupe. Mire, despois de 4 anos no ostracismo, traballando como traballei, como un león, o mellor que supen, e con todo o equipo, e facendo equipo desde a oposición, que é moi difícil, podeme quitar todo o mérito que queira. Pero asegúrolle, non seas tan simple nas túas reflexións. Eu simplemente, vostedes quítenlle mérito a nosa maioría absoluta, que nós estamos moi orgullosos de tela. E dounos moito traballo. E, señor Santalla, claro que os gobernos, o que goberne é o que perde as eleccións. Non teña ninguna dúbida. Pero, se lle digo unha cousa, créame de que acerto que eu antes de Fraile tamén fui un cociñeiro. E sei, escoite, antes de Fraile fui un cociñeiro. E asegúrolle que sempre dixen que as eleccións as perde o que goberna, non que as gana a oposición. Por lo tanto, máis a meu favor aínda. O mérito noso é pequeno, o mérito seu en que estemos aquí é grande. Gracias a Dios. Benvido. A moción, o modelo de Pontevedra, señor Cuña, creo que non é aplicable a Lalín, pero andaremos e veremos. Votos a favor. A oposición. Abstencións? Non hai. Votos en contra. Queda rexeitada. A ver, votos... Eu dixen votos en contra. Levantastes todos a mão, ti tamén. Eu vin que levantaron a moción. Ben. Votos a favor da moción. Votos a favor da moción. PSOE e Compromiso. Abstencións? Abstención Paco Vilariño. En contra, o Partido Popular. Queda... Nós, a diferencia de vostedes, temos vida propia. Vostede sempre coincide con moita xente en moitos sitios. Sí, coincide con moita xente en moitos sitios. A min hai algúns que non me verá, noutros podeme ver, noutros non me verá. Con eso... Hai algún sitio que me vexa a min que non sexa éticamente... Hai algún sitio en que o ven a vostede que a mí nunca me verán.
Por exemplo? Por exemplo, no Club Náutico. Ai, Dios mío, que Está ali vergonha. todo bravo, leva ali todo bravo. Sei que aparecía o porteiro de ali. Sei valle- que a pierna sobre pierna aparecía o porteiro do Club Náutico. Eu creo que lle vai parecer mal ao seu secretario accidental o que está dicindo, pero bueno. Sí. Aseguro que me dá igual. A min ali é raro que me vexa. Podo ir, que se algunha vez xa fun, Podo ir? Vamos, sabe que lle digo? No, porque isto parece unha alusión gratuita e deleznable. Voulle dicir unha cousa. Eu, mentres fui un alcalde, estiven sempre onde correspondía, cousa que a vostede non lle nego. E non lle vou a consentir que na vida privada dos demais diga onde teñen que estar e onde non teñen que estar. Vostede na súa vida privada E ali, decide onde perdón, lle hagan. donde vostede cita que está medio lalín, supoño que non, incluído o seu secretario accidental, que lle prego desculpas por citalo, pero que xa está ben de meterse na vida privada dos demais. Porque eu sei de sitios que tamén vai vostede, incluso de outros países, e nunca, de outros países, e nunca os citaría. Sí. De outros países? Sí, de outros países, sí. Aseguro que levo bastante tempo sin viaxar como me gustaría. Polo ben, porque eu teño intención de ter unha relación correcta con vostede, eu pido que ese tipo de comentarios que os pense dúas veces. Eu pídolle que cando fales da xente do meu partido que teña un respeto cara a min. A que non lle tiven respeto Sempre agora? vostede dá a sensación, vostede quere ser o morto no enterro, No, pero e o neno... Que dixen que fose irrespetuoso cara a vostede en este momento? No, que que sempre dixo que pudo aproveitar unha boda na que estuvo con Feijóo Pero unha para broma, poder hombre, non creo que sexa nada grave eso. Estive en unha pero mesa con vostede Feijóo unha boda. pero Pode vostede- decir, oye, en Lalín votaron en contra da Xunta. É tan grave eso, de Vostede verdade. aproveita o que lle dé a gana. Está no seu dereito. Cuestións da vida Está privada no seu da xente. dereito. Está no seu dereito. Vostede aproveita o que lle dé a gana. Pero que non faga máis este tipo de cousas. Tome Ben. como queira, de acordo? Punto 14. Moción do BNG relativa ás atraccións da feira que dispoñan dun horario de sin música para facilitar a participación de nenos e nenas con distintas discapacidades. Ten a palabra o voceiro do bloque. Sí, eu tamén xa vou poñer a venda antes que a ferida. Isto é algo que vostedes xa iban facer. No anterior goberno non se fixo e que máis? Non sei. En todo caso, nada, a nos achegan esta proposta, parecenos unha proposta moi acaída, unha proposta como de outro que ademais costa cero, ten moitísimos beneficios respecto o concepto este que as festas son para todos ou non son festas, e entendemos que é perfectamente viable, non? Non sei se aquí tamén algún funcionario ou cuestións destas tamén non lo dixo, pero o que é certo que o día despois, ou 2 días despois de nós facer esta proposta, saíron vostedes dicindo que o iban facer. Eu, de verdade, me parece un tema tan... E xa non levamos un pleno moi agradable, pero parece un tema tan delicado que non vou perder moito tempo en discutir autorías, senón o que desde o BNG temos claro que queremos é que se faga, e se se fai, desde logo, quedamos por contentos, non? E por iso fomos os que fixemos esta proposta e por iso a trasladamos ao pleno pensando, pois eso, que quedaba un mes prácticamente para que se poidera facer, por iso non o trasladamos ao de setembro, e así o decidimos, non? Claro, a ver, cando alguén, eu xa dixen outro día, non? E deu-me unha alegría cando falou do interventor, que seguramente para o ano que ven non deixara o da comisión e que o Concello tivera que organizar as festas. Agardo que siga tendo esa idea o interventor, porque, bueno, desde o BNG defendemos que o Concello debe ser quen organice as festas para fuxir de modelos como deste ano, onde, pois o alcalde a dedo escolle o presidente dunha comisión que ninguén coñece, que ninguén dá participado, unha persoa que o único aval que ten ao seu favor é ser un comisario do Partido Popular e votar 4 anos dicindo e afirmando cousas que son vomitivas na súa boca, e por iso agora que vai xestionar cartos públicos poderemos falar desta persoa, non? Por lo tanto, espero que non se ofenda nin vostede nin ninguén do seu grupo cando teñamos todo o dereito de alguén que xestiona directamente cartos públicos. Por certo,
como é do Partido Popular, subiu a cuantía das festas e que, a máis, estamos vendo que di unha cousa e fai outra, pero, sobre todo, cando é unha persoa que, cando nos presentamos isto, constame que chamou a 2 persoas para preguntar que eran unhas festas inclusivas, que non sabía o que significaba, e un día ou 2 despois, non me lembro exactamente... Mire, por favor, non lle vou a permitir que fale mal do presidente da Comisión de Festas porque lle retiro a palabra. Pero como non o vai permitir? Pero un tío do Partido Popular que se dedicou 4 anos que non está aquí para defenderse, teña un respeto. Pero como non vai permitir? O sea, eu non podo falar, pero vostede está de coña. Esa persona fixo algo malo. Pero vostede está de coña. Esa persona fixo algo malo. Claro, permítame. Pero como non vou poder falar de alguén que xestiona cartos públicos? Pero vostede está de broma. É alucinante. Pero como que é alucinante? E un tipo que o seu único mérito foi votar 4 anos auténtico... Pero teño morro de que? Pero digo que poderei falar aquí de todo o que afecte ás arcas deste Concello. E sobre todo cando é unha persoa... Pero non se refira ás persoas que non... Sobre todo cando cometeu algunha ilegalidade, ese señor. E eu dixen tal cousa. Ten vostede a conciencia intranquila con él? Está vostede dicindo unha persoa que cometera unha ilegalidade. Pero que é un comisario político do PP? Que os únicos comisarios políticos son os sectarios do bloque. Eu dixen algunha vez que a cometera. Non poña venda antes que a ferida. Respete ao presidente da Comisión de Festas, por favor. Respete ao presidente da Comisión de Festas. Se vostede está intranquilo porque cometa unha ilegalidade, é problema de vostede. Eu en ningún momento dixen. O que dixen é que era unha persoa terriblemente respetuosa ao longo destes 4 anos, insultando sistemáticamente ao anterior goberno, unha persoa que non lle veixo máis mérito, senón díganmo vostedes, e eu rectifico, máis mérito por organizar estas festas. Como facían vostedes? Pero deixeme falar. Vostede foi membro dun goberno 4 anos. Deixeme falar. E facían igual. Escoíteme, unha persoa que o único mérito que ten é ser un comisario político de vostedes, unha persoa, un cargo unipersoal decidido por vostede para facer unhas festas, aumentando o orzamento, entón digamos méritos, máis alá desto que eu estou expoñendo para organizar as festas. Por lo tanto, aquí teremos todo dereito, como vostedes fixeron. Non se indignen que vostedes, o que largaron por esa boquita estes anos respecto das festas, tamén outras persoas o sufriron. Pois, polo tanto, neste caso, permita que eu expoña isto. E o que volvemos á moción de compromiso de antes, non? Presentamos unha proposta e resulta que saen, pois non me lembro ahora, un día ou 2, pero non máis, dicindo que xa van facer non sei que. Bueno, mire vostede, esta persoa non sabía, e a min consta, me repito, desta pregunta que fixo que eran unhas festas inclusivas. Non o sabía. Eu sei que pace evidente. Pero vostede, non se xa cobarde políticamente falando, por favor. Se por algo será cobarde político, será cobarde político. É cobarde político porque está falando mal dunha persoa que non sabe que é inclusión. Seguro que o mellor sabe bastante máis que vostede do que é inclusión. E aseguro que sí. Teña respeto por unha persoa que está traballando mal ou ben, está traballando polo povo de Galicia. Sí, que xa dixo outro día que va moi ben as aportacións. É unha persoa que sempre se destacou por involucrarse neste tipo de eventos culturais, de festas, que sí, que todos sabemos que é un referente. É un comisario político posto por vostedes. E ese modelo ten que caducar. E teñen que ser unhas festas plurais e unhas festas que poda participar e unhas festas que desde logo as organice o Concello co que iso significa. En definitiva, mire, nos facemos esta proposta, propuxemos antes que ninguén, queremos que vaya adiante, digan o que lles dé a real gaña, pero fáganos. Eso é o que a nos preocupa. Moitas gracias. Partido Socialista, ten a palabra. Nada, pois nós neste caso tamén vamos a apoiar a proposta do BNG, sobre todo para que as persoas que lle resulta dificultoso acudir cando hai balbordo poidan disfrutar das festas como os demais. Parecenos unha boa iniciativa que se está a facer xa en moitos concellos da comunidade e é unha boa medida de inclusión. Moitas gracias. Compromiso? Parabenizar ao compañeiro do BNG pola iniciativa que suscribimos absolutamente e que sabemos que parte única e exclusivamente da súa iniciativa. Moitas gracias. Begoña, ten a palabra. Bueno, pois nós tamén estamos de acordo, como ben sabedes, con esta moción e vamos a votar a favor, pero efectivamente, Paquiño, estamos traballando nela. Vale, estamos traballando nela e, ademais, vamos a ver, isto, mira, ademais acabo de mirar aí aquí o WhatsApp. Cando yo mandei eu a Pepe o WhatsApp, foi o 6 de julio, este teño aquí diante de min,
con esta proposta. O 15 de julio, José Luis Fernández Romero, o presidente do que falabas agora, e que tanto tempo lle dedicaches en vez de dedicarlo á túa moción, publicou nas súas redes sociales o que se iba a facer. E o 10 de julio, ti mesmo, Paco, o publicaches nas túas redes, o mismo día que nós tiñamos a roda de prensa aquí no Concello. Levanteime ese día, a nosa roda de prensa tiñámola ás 11, levanteime ese día a 10, abrín o WhatsApp e vin xa, bueno, así é todo ben. Begoña, pero dino antes, o día antes, non ese día, como acabas de dicir, para que saia na prensa o das o día antes. Non? Ou non? No, bueno, ese mesmo día que nós fixemos a roda de prensa, ese mesmo día, unha hora antes o puxeches ti nas túas redes sociais, unha hora antes. Begoña, a ver, non pasa nada. O fin, no, déxame falar agora a min, Paco. Déxame falar agora a min. Non quería ter oído. Que che vou votar a favor. Vale, porque de feito é algo que defendemos e que queremos que saia para adiante. É unha proposta que eu vin colgado no Concello de Marín xa fai tempo, antes incluso de saber se gañábamos as eleccións. Vino, pois parece unha proposta que, como ben dicías, era algo a coste cero de por que non se vai a facer. Ademais, coñezo de primeira man este tipo de temáticas, traballei con rapaces, con TEA, e sei perfectamente que moitos deles non asisten ás festas precisamente porque teñen unha sensibilización auditiva moi elevada e que, por tanto, o feito de expoñerse a ruídos tan elevados fan que non veñan ás festas. Ademais disto, Paco, quería engadir, se é posible, nesta moción que se poña tamén que se fixe un horario para os fogos artificiais e os fogos das festas, porque esta incertidume que eles teñen por se vai ou non vai haber fogos a determinadas horas do día, fan que tamén non acudan ás festas. Entonces, vamos a votar a favor, pero que efectivamente estábamos traballando xa sobre eso, e nos poñeremos en contacto tan pronto os empresarios veñan para aquí, xa o comentamos, pero volveremos a facelo para que teñan clara esa franxa horaria. E nada máis. Moitas gracias. Intervención? Begoña, a ver, vamos a acabar ben o pleno. Mira, o que che quero explicar é que o puxe nas redes o día que saiu na prensa. Estamos de acordo ou non? O mesmo día que vos diches a rolda de prensa é o día que saiu na prensa, por lo tanto, deus o día antes. É certo ou non? Que ti saliu na prensa, que ti o sacaches na prensa. Para que saia o sábado tivo que darse o venres. Bueno, claro. O que che quero explicar, entón non... Eu vin o mesmo día. Pero que te viras o meu Facebook non ten nada que ver cando... Entendes o que che quero dicir? Bueno, da igual, o final é o que todos queremos que as festas estexan inclusivas. Por eso, porque se non parece que... Entón, mirad, unha cuestión. Eu lle adiquei ao presidente das festas o 0,0001 do que el non se adicou ao longo destes 4 anos. E segunda cuestión e máis importante. Aquí parece que, e o dixemos e coincidimos todos, que evidentemente unhas festas para que podan participar todos, pero que eso non exclúe que o conxunto da cidadanía participe nesos horarios que vayamos a facer. Entendemos, quero dicir, eso non implica que sexa un horario exclusivo para que esa xente poda participar, senón que eso é o que se facilita e tamén facemos un chamamento para que o conxunto da sociedade participe, porque ademais hai moita xente que tampouco igual nos alucina moito os que chupamos ali horas por cuestións evidentes de ter críos, pois o ruido é un horror, eu creo que para todos, non entendí nunca moi ben o tema do ruido ese, non? E despois, o segundo punto, o dos fogos que ti dis, a mí non me costa prenda en absoluto en parabenizarte por esta proposta, porque xa vin aquel o día seguinte nos medios. Nos non a fixemos, unha proposta que xurde de vós, e que me parece, ademais, que para aplaudir e non teño ningún problema en darvos os parabéns ao respecto. Por lo tanto, eu sempre me refiro, cada un que rentabilice, cada un que leve os resultados do seu traballo. Por lo tanto, sin ningún problema de engadirlle eso e deixando claro, son eu quen o di, de quen é esa proposta. Nos propuxemos o do horario das atraccións e dos fogos, insisto, é unha proposta vosa que me parece, ademais, moi boa idea. Partido Socialista? Compromiso? Begoña? Nada, dicir que xa está tamén reflexado nas bases das festas, que xa ven reflexado nas bases, tanto o dos fogos como o da hora libre sin ruídos. E despois tamén dicirche que, bueno, o 15 de julio,
José Luis Fernández Romero, que é presidente das festas, o publicou nas súas redes, o anunciou xa. Pois se controláramos máis, madre de Dios, pegábamos un tiro. Moitas gracias. Begoña e máis os que levades pouco tempo nesto. Cando teñades unha iniciativa, é unha recomendación que vos fago. E fago públicamente no pleno. Cando teñades unha iniciativa, consensuada e con quen estimedes oportuno, decide que ides propoñer eso e logo empezade a traballar xa polo miúdo na execución do mesmo. Se non pasan estas cousas, así xa non hai posibilidades de eu fun primeiro, eu fun segundo, eu fun terceiro. Non hai esa posibilidades. Eu quero, neste punto, rexeitar a actuación de Paco Vilariño polo sectarismo das súas palabras, infumables, incalificables, e, sobre todo, dunha falta de, digamos, de a ver que calificativo podo utilizar para que non se sinta como o señor Cuiña, porque ten a piel moi fina para o que quere. Paco Vilariño ten a menor fina co señor Cuiña, pero o calificativo é que paréceme cando menos que indecente que unha persoa, que é certo que eu lle pedín ser presidente da Comisión de Festas, pero como fixeron antes, como fixo o Compromiso ao longo destes 4 anos con outros tantos, e que está traballando todo o que pode, e máis, ele é un profesional, é un autónomo, traballa facendo cousas nas ranxas, e logo o seu tempo libre dedica un corpo e alma ás festas de Lalín. Iso dá moito traballo, e iso hai que agradecerlo. Fago ben, fago mal. Ele está intentando facer o mellor posible. E que vostede o descalifique aquí por ser unha persoa que vostede, pola desconfianza de que sea afín a nós, claro que é, cal é o problema? E que hai algún problema? A quen lle vou pedir eu que faga unhas festas? A unha persona que coñezo e que lle podo pedir. Desde logo non lle vou pedir a un do BNG, iso é seguro yo, porque probablemente nin o aceptara. Non, seguro que non o facían, porque hai que traballar. Nin mo facían, nin mo farían, nin eu lle pediría. Entón, eu pídolle a Romero que faga as festas e quero que quede constancia neste pleno que lle estou moi agradecido por o seu traballo. Está intentando facer unhas boas festas, non tuvo moito tempo porque o primeiro ano sempre é complicado porque as eleccións son en maio, co cal tómase posesión en xuño e, polo tanto, desde o Goberno nombraron presidente da Comisión de Festas que dalle moi pouco tempo para preparalas. Unhas festas había que preparalas xa desde o día seguinte. Eu xa manifestei a nosa intención de que as festas se fagan desde o Concello, porque non só polo que dixo o interventor, senón porque así, cando menos, non haberá xente que quede empufada, como pasou o ano pasado coa Comisión de Festas, que a ver como salimos desa, que se outra. Ou a ver como salen desa, que se outra. Pola nosa parte, vamos a intentar o que este nas nosas maus dentro do legal, pero eso non pode ocurrir. Para que non volva a ocurrir, para iso fai naso Concello, e o concelleiro delegado ten que saber o presuposto que ten que aterse a ese presuposto e facer unhas festas onde ninguén máis quede empeñado. Esa é a idea que temos. E ímola poñernos en marcha. E vostede foi membro dun goberno que non a quixo poñer en marcha, ou non a puxo, ou non tuvo a idea. Por tanto, non nos diga que nós agora que estamos actuando igual que a vostedes. E que vostede utilice aquí neste pleno unha ferramenta, eu creo que inmoral, para criticar a unha persoa que, inda que non lle guste o que opine de vostede, fai un esforzo para facer as festas de Lalín, pareceme infumable. Así que, sin máis, vamos votar a moción. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Votos a favor? Aprobámola por unanimidade. Antes do rogos e preguntas, hai fora do orden do día, temos aquí por urxencia dúas cuestións. Unha é unha corrección de erro na transcripción no arranxo do Pontiñas. Pode explicar a concelleira, a teniente alcalde, pode explicar un pouco en que consiste esta corrección de erros.
Sí, é moi sinxelo, é simplemente unha rectificación por error na transcripción do texto da modificación que se fixera a 18P da 2019, entonces é relativa tanto á aplicación como á denominación, porque vai parella, entonces o que se cambia é que a aplicación pasa de ser a 0333/767 vai a quedar coa rectificación na 0/321-753. E polo mismo tamén a denominación tamén pasa de ser transferencias de capital a consorcios a transferencias de capital a organismos públicos dependentes das comunidades autónomas. É o único que se corrixe, o importe é exactamente o mesmo. Ben, queredes debatir isto ou non fai falta? Ben, vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Vamos a votar a urxencia. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Tampouco. A favor? Aprobamos por unanimidade. Votamos agora a fondo do asunto. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Traemos por urxencia a modificación de decreto para a urbanización dos terrenos do CIS. Ten a palabra a concelleira para xustificar a urxencia, pero, se vos parece, xa casi xustificamos a urxencia, mas facemos o debate. Como queirades, para non ter dous debates sobre o mesmo. Entón, facemos os dous debates, aunque despois votemos outra vez dúas veces, facemos o debate xa conxunto de urxencia e máis o da modificación de crédito. Ten a palabra a concelleira delegada, Eva. Vale, nada, acerca deste tema, decirvos, creo que vos chegou a todos a documentación, ou eso se nos dixo, entón entendo que estades todos sabedores de que, bueno, isto tamén saleu en prensa, que o que se vai a facer é unha modificación de crédito de 376.000 euros, bueno, 376.673, máis concretamente, para facer a urbanización dos terreos onde se vai a construir o CIS. Decir, por un lado, bueno, saben que as respostas que houve en prensa, entón decir que hai que aclarar un concepto, creo, á oposición, porque os proxectos fanse cando se realizan ou cando se dotan de cartos. Mentras isto non pasa, tan só hai intencións políticas. Entón, bueno, que quede claro, eu quero deixar moi claro que cando nos chegamos o único que había feito era asinado o convenio, logo pasaron 5 meses nos que non se fixo ningún tipo de tramitación para facer o proxecto de urbanización nin para consignar os cartos para dito fin, non se fixo absolutamente nada. Simplemente decir que só 2 meses despois de tomar posesión, en pleno parón de vacacións e demais, traemos a pleno esta moción por vía de urxencia, porque o que queremos é que non haxa ningunha traba á hora de que se faga o CIS, e, aínda que o señor Cuíña nos di que nos poñamos as pilas para negociar, que se incluya nos orzamentos da Xunta, as pilas témelas postas dende fai moito tempo, entón, para a súa tranquilidade, decirlle que nos levamos traballando desde fai tempo e por eso a urxencia de traer esta modificación de crédito xa para que por parte do Concello de Lalín non se lle poñan máis que facilidades a ter esta importante inversión que vai haber en sanidade en Lalín. Entón, nada, simplemente dicirvos que espero que votedes a favor porque considero que non ten máis enxundia sin máis nada. Moitas gracias. Turnos agora. Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que ten moita enxundia este debate. A ver, é unha cuestión básica aquí, non? A canto nos vai sair estes terreos, non? Eu creo que esa é a cuestión. Por un lado, gastáronse casi no seu día 400.000 euros para conseguir os terreos e agora casi outro tanto para urbanizar algo que pensamos ademais que tiña que facer evidentemente a Administración galega e que obligou para asinar isto que o asumir o Concello. Eu estou convencido, visto como foi a relación coa Xunta de Galiza, en concreto desta Consellaría, que o que se buscaba no fondo, e pensando estes días, de verdade, eu penso, e o galla me equivoque, pero penso que non,
que o que buscaban é poñer unhas condicións, xa non tan siquiera digo polos desplantes que se teñen feito por parte da Xunta ao goberno anterior, polos feos, pola falta de recepción, de resposta, etcétera, etcétera, sino tamén de poñer unhas condicións que, buscando que lle botaran a culpa ao anterior goberno de non levarse adiante, non? E isto é así como penso, porque eu de verdade que quedei tremendamente sorprendido de que este Concello teña que asumir os costes desta urbanización, que son os que traemos hoxe aquí, non? E, sobre todo, como se iso, pois, claro, garantir algo. Que quero dicir con isto? Que aquí este Concello, estando vos gobernando, conseguiu esos terreos, vale? Chegou a estar nos orzamentos da Xunta unha partida para facer esta millora sanitaria e quedou absolutamente en nada. Por lo tanto, a nós, o BNG, nos preocupa bastante que se vai facer. Quero dicir, nosa sensación que temos é que non se vai facer o que precisa este Concello, se é que se vai facer. Permítame poñer en dúbidas estas dúas cuestións. Nos entendemos que para cambiar un edificio administrativo dun sitio para outro, ni moito menos teríamos que ter este custe, ni moitísimo menos. E polo que estamos vendo, nós obviamente sempre defendíamos que desde logo tivera un aumento que fora o caro, que tivera chamada, e nunca reparamos tampouco el nome, quero dicir, que tivera un aumento de especialidades, que eso implicara esa maior cobertura, unha maior calidade e cobertura aos nosos veciños e veciñas, porque non o vamos discutir hoxe, pero é evidente os recortes que a Xunta de Galiza está facendo en sanidade. Eu, ademais, penso que o que lle vai costar vai ser o factor clave que lle vai costar a Xunta. Xa veredes, polo descontento que hai o respeto, pero que incluso agora non hai ningún tipo de seguridade que a Xunta faga isto. Ningún. Porque que, ademais, o que vemos é que nin aparecen especialidades, seguimos sin saber que se vai facer aí, seguimos gastando cartos públicos, e nos vamos ir 800.000 euros de cartos públicos para que o fagan e seguimos sin saber que se vai facer. E seguimos tamén sin saber cando se vai facer. E, evidentemente, vamos estar moi atentos aos orzamentos da Xunta, pero é que incluso os orzamentos da Xunta do vindeiro ano xa sufrimos, os lalinenses, que foran dotados dunha partida que despois non se executou. Eso que o Partido Popular fixo na Xunta respecto a isto. Vale? Por tanto, eu penso que teria que ser moito máis responsable que datáramos, que especificáramos e que superáramos para que nos vamos gastar outra cantidade tan importante como esta. Porque a min, de verdade, me parece outro checo en blanco e cunha administración que non foran unhos trileros, pois non habería dúbida, pero insisto, de que data está a consecución de terreos? De que data está orzamentado unha partida para iniciar este centro? E tantos anos despois seguimos sin ter absolutamente nada. A min, de verdade, vos lo digo. Eu acordo-me aquela reunión que viñera o conselleiro este que é tan fino, tío, e de verdade, aquilo era, pois escoitalo era unha pena, porque vías que non se sabía para nada o que se quería facer. E eu sigo, ademais, vendo, pois aquel sectarismo, non? Nós nos enterábamos de cousas polo Partido Popular, non? Na prensa. Pois resulta que o goberno nin o recibía, nin o chamaban. Era unha cousa que realmente era un auténtico despropósito, non? E non falamos de anos, falamos de meses, non? E cal é, insisto, cal é a seguridade que temos ahora ao gastar estes cartos de que eso se acometa? Eu pregunto tamén, saben xa vostedes de canto van dotar a partida? Saben xa vostedes que tipo de centro real van facer? Saben vostedes que especialidades vai albergar ese centro? Saben vostedes que prazos de execución ten ese centro? Eu creo que estas cousas, para que non nos quede cara de parvos a todos os que conformamos este Concello, son fundamentais, porque o resto, eu non dubido en absoluto da vontade de vostede,
moi lonxe do que estou pensando, moi lonxe, é unha posibilidade que cada vez eu entendo que cobra máis importancia, non? Por lo tanto, eu creo que unha cousa tiña que ir parella a outra, e non, desde logo, traer este tipo de modificacións sin ter as concrecións estas ou as respostas ás preguntas que eu plantexo, que eu entendo que ninguén así non cheque en blanco sin saber e sin ter garantías para que eso se leve adiante, non? Por lo tanto, o traballo administrativo inxente que aquí se leva feito e tamén económico que se fixo e que desde logo se vai duplicar con esta urbanización, pois a min de verdade, a min doeme na alma, e eu digo abertamente, que o Concello de Lín teña que asumir a urbanización. É algo para mí un auténtico despropósito e que, polo tanto, claro, sin da faz para que isto mellore, pero para cambiar o centro, quero dicir, para cambiar un lado a outro, que ao final estou vendo, porque non hai a mínima sinais ou a mínima información a gas. Bueno, venderon o de hemodiálise, sí, eu creo que as prioridades de Lalín, benvido sexa, para facer negocio privado, como sempre, así entenden na Xunta os recursos públicos, pero eu creo que eso, que benvido sexa, insisto, non vou ser eu quen diga que non, pero penso que a sanidade en Lalín require e ten outras prioridades moito antes que, desde logo, esas, non? E insisto, a ver se eu supoño que carezco desta información e vostedes hoxe non la van dar de todas estas preguntas que eu lle fago. Ben, é difícil responder as preguntas que vostede fai, pero se temos que sacar o tema para diante, queremos sacar o tema para diante. Xe eu dirá a concelleira. Quen fala de vos? Cristóbal Fernández, a palabra. Bueno, o tema dun centro sanitario en Lalín pasou por distintas denominacións e xa vende moi vello. Creo que incluso antes na etapa predemocrática se chegara a facer unha manifestación veciñal demandando un hospital comarcal. Pero, desde logo, en todas as corporacións democráticas desde o ano 79 isto foi un tema que estuvo sempre en candelero, non? A concelleira xa non empeza moi ben, empeza disparando contra o goberno anterior, que en 4 anos fixo moitísimo, pero logo moitísimo máis que todos os partidos, que foi prácticamente partido único que gobernaron desde o ano 79 neste Concello. Así que, en fin, e ademais, bueno, vamos a aproveitar para recordar algunhas cousiñas, porque isto ten moita historia, en todo caso, vou ser rápido. Crespo, en maio de 2007, cando non gobernaba na Xunta, claro, PP, había un goberno de outro signo, entonces dicía que o PSOE que descartaba o hospital, pero a presión social vai ter que ser tan forte que o Concello de Lalín vai ter o hospital pese aos do PSOE. Está claro que eles rexeitan o proxecto, pero xa virá quen o faga na Xunta, xa que a maioría dos lalinenses e dos partidos sí que o apoian. Nós non éramos partidarios, nin o fomos nunca, e sabédelo, non o fomos nunca do hospital comarcal. Estuvera quen estuvera na Xunta. No ano 2008, en febreiro, decía o señor Crespo que a Consellería de Sanidade ha respondido con unha nueva negativa a la petición de Lalín de construir un hospital comarcal. Ainda estaba o bipartito na Xunta. El alcalde José Crespo anunció ayer que no desistirá de sus gestiones por conseguir el centro sanitario a medio e a largo plazo. E logo, nunha comparecencia entre os medios, Crespo, nesas mesmas datas, explica que a Conselleira de Sanidade, a socialista María José Rubio, estuvo de visita na comarca e que lle dixo que non se iba a construir un hospital e que lle enviaría unha misiva ante lo que el alcalde de Lalín dice que é la carta que la mete en el culo. Era o alcalde que tiñamos daquelas. Asimismo, Crespo, en referencia a los socialistas, afirma: les vamos a romper a ellos los dientes como nos pavilen. Esto está... É que a nota de prensa está así, é textual, é con comiñas, vale. No 2010 anunciaba vostede o CAR, Centro de Alta Resolución, tiña un nome moi rimbombante, no Alto de Vales, e garantía que os terreos estarían en 6 meses, e que o CAR estaría no 2013. Iso era no 2010. En febreiro de 2015, o PSOE, este partido, presenta unha moción, despois de tantos incumplimentos, pois instando que a Xunta se puñera a traballar e sacara o tema adiante, etc. Entonces, dice vostede, están recollido nas actas, que está transcrito da acta, nós fixemos os deberes. Agora seguimos presionando. Sinalou que tivo que loitar para levar adiante este centro, mesmo cos funcionarios do Concello, porque este vai ser un centro comarcal para os veciños da comarca, e únicamente Lalín corría co gasto dos terreos. Asegurou que o caso se fará antes ou despois.
evidentemente, se é un centro para a comarca, é bastante fastidiado, e aí tamén estamos de acordo co que dicía o BNG, que Lalín teña que facer toda esta inversión xa de entrada, que fixo a que vai facer agora, para levar isto adiante. En todo caso, rematou Xosé Crespo que todos os meses, unha vez polo menos, iba a reclamar o CAR. Xa o reclamara e que iba a seguirlo reclamando unha vez ao mes, como os primeiros venres, confesarse. Ben, a raíz desta moción nosa, xusto ao día seguinte xa fixo usted vir aquí a conselleira, a Rocío Mosquera daquelas. Entón, asinou un protocolo de colaboración, esas cousas que quedan moi ben para na foto, pero que non din nada, non? Pero en todo caso, ali dicía que era para abordar a posta en marcha dun novo centro de saúde. Pero, dicía, eran 3 en 1, un novo centro de saúde, un punto de atención continuada e un centro de alta resolución. Eran 3 cousas, 3 en 1. Ese é o que está nese convenio que firmou vostede ese día, de acordo? E, ademais, afirma que el Partido Popular era o centro de alta resolución, pero sin concretar fechas. E agora que temos a ocasión, que vostede ten a ocasión, porque gañou as eleccións, pois nin hospital, nin CAR, nin veremos, porque tamén, como se dixo aquí hasta agora, non se sabe nin o que vai haber aí, non hai compromiso ningún, nin de que vai a levar, nin tal. Ni, por suposto, nin de plazo, nin de nada disso. Entonces, bueno, en todo caso, recordarlle que isto foi unha xestión que fixo o anterior goberno, que para a concelleira, polo que intentou dicir é que non habían feito absolutamente nada. Houve un tema dunha validación catastral que foi complexísima, moi complexa, que tardou moito tempo. Está feita a valoración, foi feita xa en xaneiro a valoración desto, que vos tedes agora. Esos números que tedes vos agora non os fixestes vos. Está feita nunha valoración en xaneiro xa. O sea, o tema estaba prácticamente resolto. E agora, evidentemente, tóquelles a vostedes... Digo que están feitos moitas cuestións. Agora o que quedaba é o que fixestes agora, o expediente de modificación de crédito. Pero tamén hai que recordar, unha vez máis, ainda que non vos sone ben, que o financiamento desto vai a ser co superávit da liquidación do orzamento de 2018 e co remanente de tesorería de libre disposición. E a ver agora que fai a Xunta máis que facer vos a partir de agora. Porque hasta ahora foi todo tomadura de pelo en 36 anos que levamos neste tema. 36 hasta o 2015 e agora xa 40, en 40 anos. Non sabemos nada de plazo, sabe Dios cando vai a ser, e por encima o que se vai a facer, previsiblemente, non vai a resolver os problemas sanitarios de Lalín. Pode resolver o problema dun edificio que temos aí que está absolutamente obsoleto e en ruínas. Pero probablemente temos moito que non vai a resolver os problemas sanitarios. Nada máis. Moi ben, rapidamente. Na reunión de transición, eu dirixime ao señor Crespo Iglesias dicíndolle que os altos funcionarios da Casa decían que había que consignar 400.000 euros, cando menos no seguinte orzamento, para a urbanización do Alto de Vales, para poder darlle adiante ao convenio. Isto foi trasladado, creo que se corresponde 400.000 euros era unha valoración aproximada, digamos, da cuestión. Din agora, parece ser que os técnicos que son 370 e pico mil euros, a mí pareceme ben, non teño nada que decir, evidentemente, ao Concello de Lalín, o erario público dos lalineses vai costar cando menos 800.000 euros, como decía o señor Vilariño, que este Centro Integral de Saúde se poida establecer finalmente en Lalín. Mire, señora concelleira, paso directamente. Vou dixer ao señor Crespo porque considero políticamente irrelevante o que está intentando vostede facer conmigo, non perdo un segundo. Mire, señor Crespo, eu creo que chegou o momento xa de que a Xunta de Galicia nos seus orzamentos, así o agardo, marque definitivamente a folla de ruta orzamentaria e tamén en construción do Centro Integral de Saúde. É moi ben certo, como dixo o señor Cristóbal Fernández, que levamos con esta cuestión dentro de 2007. Eu digo o de poñerse as pilas porque, evidentemente, o goberno anterior ao noso, dentro de 2007, non foi capaz de que se establecese un CAR ou un CIS en Lalín. Creo que está máis que justificado a expresión que se poñan as pilas.
Eu sentínme en numerosas ocasións, perdón pola expresión coloquial, vacilado pola estrutura da Consellería de Sanidade en canto á posibilidade de reunións con eles para sacar este tema adiante. O cal deu lugar a unha confrontación política que, sen dúbida, non é beneficiosa, pero que non quedou máis remedio porque ni siquiera eran quen de reunirse con nos mentre si reciben a oposición. Eu vou facer un intento de que reciban a min como coordinador de compromiso o señor Conselleiro de Sanidade no próximo outono, a ver se se miden os mesmos parámetros coa oposición agora en este momento, igual que reciben a oposición de la LIN durante o anterior mandato, a ver se agora nos reciben tamén a oposición de la LIN durante este mandato, porque estou convencido, como di moitas veces o Partido Popular, que non é un partido sectario e que funciona exactamente igual se gobernan que se non gobernan. Ímolo comprobar, porque é un tema do que a mí me interesa especialmente. E ao final o que é certo é que quen puxo a disposición da Xunta de Galicia e dos Sergas estes terreos foi o goberno anterior, e eu quero lle agradecer unha vez máis ao secretario a César, que non está presente en este momento, a intensidade do traballo que levou a este respecto, a cantidad de visitas que fixo ao Rexistro da Propiedade e como o tolearon para poder sacar este tema finalmente, que tiña complicacións administrativo-técnicas elevadas e que foi quen de sacalo, porque isto non o fai ningún político, o fai, en este caso, un alto funcionario, que creo que fixo moi ben. E quen tivo que firmar este convenio, quen tivo que firmar esta cesión, foi o anterior alcalde, que é a persoa que se está dirixindo a vostedes en este momento. Sen pompa, en boato, porque non tiveron a ben nin siquiera facer unha firma oficial diante dos medios. E cando temos que facer incluso a cesión de terreos, como dixen en redes sociais, en unha fría notaría de Compostela, porque seguramente alguén dende a Xunta de Galicia, inducido ou non, dende a LIN, non quería que visen como cuestións que levaban en 2007 sin resolverse, as tivo que resolver un goberno cuantitativamente cuatripartito, pero que funcionaba con unidade suficiente para sacar temas tan importantes como este para o beneficio de veciños e veciñas de LIN. Moitas gracias, concelleira delegada de Sanidade, ten a palabra. Vou a responder un pouco, que creo que máis ou menos as cuestións que me trasladan son todas os mesmos dos grupos, excepto en cuestións puntuales. Decirlle ao señor Paco Vilariño que nós tamén estamos sorprendidos. A nós tamén nos sorprendeu ter que facer nós a urbanización. Nós tamén entendemos que é algo que debería haber feito a Xunta de Galicia, non nos dá en prendas dicilo. Do mesmo xeito que tamén decimos que nós cremos que, ou alo menos intentaríamos, que se fósemos nós que non tuéramos negociado, o resultado fose outro. Entón, home, cando menos sorprende que non se poñan nin colorados cando é un convenio que asinan vostedes donde vostedes asinaron as condicións. É dicir, nós non estamos asumindo este custo porque nós queiramos, nin porque nós o decidíramos, nin porque nós non tuéramos unha capacidade xestora coa Xunta, senón que é un convenio que asinaron vostedes e que nós agora o que facemos é cumplilo, porque encheselles moito a boca como grupos individuales, pero como grupo que foron de goberno, asinaron o convenio, sí, e foi o que fixeron. E para iso asinan un convenio no que fan que teñamos que asumir o custo da urbanización, cousa que nós tampouco estamos de acordo. Para min, para o noso grupo, isto o único que demostra é que tanto a súa inquina contra a Xunta como a súa incapacidade xestora custoulles aos lelinenses precisamente que teñamos que facer esta inversión. Mais alá deso, penso que temos que cambiar un pouco o chip referente a este tema. Eu podo entender que vostedes queiran fechas, que vostedes queiran saber orzamentos xa fixos. Nós o que lle podemos decir, e eu falolle a nivel persoal, eu entendo que isto xa leva moito tempo, que debería saber feito moito antes, pero tamén é ben certo que eu todo o contacto que tiven co conselleiro hei de dicir que a resposta foi positiva non só de palabras, senón de feito. E aínda que ao mellor os prazos non son de hoxe para mañá como ao mellor nos gustaría, e sobre todo os que vimos de fora da administración todavía, pois entendo que se está cumplindo en tempo e forma. Tanto foi o doado, como está sendo agora o de hemodiálise. Entón, eu podo entender que a vostedes, Paco Vilariño, lle custe creelo,
pero eu pola miña parte sí que vou a dar ese voto de confianza, porque hasta o de agora creo que o conselleiro, a nivel persoal, falo dese conselleiro en concreto, que foi co que nós tivemos trato, e é co que estamos falando agora, a súa palabra, ata o momento, cumpreuse totalmente. Entón, eu entendo que deberíamos darlle ese voto. Por outra parte, decir que, nós temos unhas expectativas moito máis altas que aí se faga un simple centro de saúde como o que temos. E eu penso, e esa será a tarea que nos toque a nos facer, eu penso que nos tocará no futuro, ou nun futuro espero que o máis breve posible, que estes cartos que estamos invertindo agora se nos vexan recompensados logo na dotación dos servicios que teña que ter este centro. E por eso vamos luchar, indistintamente de que, eu xa dixen moitas veces, e o noso partido teno demostrado, que será do noso partido, será da mesma cor ou non, eu vou loitar para que isto que estamos invertindo se vexa recompensado na dotación que ten que ter este centro de saúde, que non ten que ser un centro de saúde ao uso. Entón, nós vamos a loitar porque eso sexa así, e a mostra deso é que nós o que sabemos, o que vostedes queren datos, que sabemos? Nós sabemos que estamos facendo o posible para que todo sexa o máis fácil, para poder acortar os plazos, e para eso os nosos técnicos están reunindo, facemos reunións ali, están facendo reunións ali para que todo vaya conforme a que a licencia se poida dar o antes posible e que todo isto poida ser, que se poida facer cos presupostos da Xunta do ano que ven. Con esa idea traballamos e iso é o que vamos a pedir, é polo que vamos a loitar. E é algo no que eu creo, pola palabra dada e cumprida, que leva dando este conselleiro particularmente. Entón, non temos prazos máis que a palabra que nos pode dar o conselleiro, non lle podo dicir nada máis que nós vamos a traballar, que penso que é un tema no que deberíamos ir da man, penso que é un tema no que debería ser un oasis ao marxen da política e que está claro que para vostedes non é, desde o momento en que nós damos unha nota de prensa dicindo que se vai a facer esta modificación de crédito, e o que se fai é cargar contra algo que precisamente fixeron vostedes e asinaron vostedes. Entón, eu creo que fora daqui, creo que estamos no camiño. Eu entendo que os que levades loitando desde antes, e sobre todo entendo que Pepe Crespo, e sin embargo, el si ten está convencido de que se vai a facer, non entendo que vos poida costar máis ou menos querer en isto. Eu creo que si se vai a facer, por o dito, polos antecedentes que temos deste conselleiro, e nós vamos a facer todo o posible para que a inversión que se está facendo se vexa recompensada coa dotación. É o que pediría que a partir deste momento no que parece que estamos no camiño correcto, no que se está traballando, o que pido é que sexa un tema que se manteña un pouco a marxe da liorta política cando todos remamos na mesma dirección e cando o que penso é que o que temos que facer é agora tirar para adiante, cumplir co convenio que se asinou, non poñer ningún tipo de traba, senón ao contrario, facilitar para que se poida ter o servizo o antes posible, eso sí, loitar para que isto que estamos invertindo hoxe se nos vexa recompensado en dotación no futuro. Moitas gracias. Segundo turno, Bloque Nacionalista Galego. A ver. Joder, é que situáchelo nunha cuestión de fe. E os que carecemos diso, sí. claro, métenos... Situeino nunha cuestión de palabra que a todo momento se cumpreu. A ver, eu non dubido, Eva, das túas gañas nin da túa xestión, non sitúo aí o debate, nin o vamos levar aí, todo o contrario. Vamos fuxir deso, nin dá. Agora, claro, cuestións de fe, as xustas, a que cando a ti te dan varias, por moi cristiana que sexa, se o eres, que o descoñezo, pero este rollo de que se che dan unha bofetada poñas outra misera e tal, a terceira non a por, seguro, igual a segunda tampouco. Aquí neste tema xa son patadas nas partes máis delicadas, non diría eu. E, por tanto, cuestións de fe eu creo que sobran, non? E o que hai que ter é compromisos políticos e o que hai que ter son cousas reais, asinadas e cousas que, desde logo, eu quedo ahora bastante máis preocupado de como entrei porque estou observando que vamos volver a aprobar un gasto tan importante como o da urbanización, polo tanto, xa estamos falando de 800.000 euros para non saber o que se vai facer, ni tan siquiera se vai facer, porque aquí non hai unha soa data, ni unha de cando se comeza ou con que idea se ten pensado rematar,
Pero eu entendo que o problema e o debate non é facer un edificio. Un edificio, a ver, que non se malinterprete, fai no calquera, non? O problema é dotar de contido esa instalación, esa infraestructura. E non temos nin idea, non o tiñamos nós, no goberno, e vexo que vos, aínda moito peor, sendo do voso partido, do que aí vai haber. Eu por iso fago as preguntas de para que prazos, entendes? Porque senón vamos, se vamos cambiar un edificio de un lado para outro con ese custe, é desde logo para analizar nos récord Guinness, non? Por tanto, claro, permítame, eu entendo que en política isto é creíble, sobre todo cos antecedentes que no noso goberno temos, que claro, que o argumento sexa que nos vexamos recompensados máis adiante na dotación, eu creo que isto non é asumible, de verdade o digo. Eu entendo que había que ter un compromiso máis importante, nós non fomos capaces de conseguilo. É máis que evidente que non fomos capaces, porque desde a Consellería tivose unha actitude profundamente sectaria ao respeto, e eu, o daba por feito que co goberno amigo da Xunta algo iba hoxe traer aquí, pero xa vexo que absolutamente nada, non? Por lo tanto, cuidado, estamos falando de moitísimos cartos públicos para que isto, desde logo, quede en nada ou en prácticamente nada. Por lo tanto, eu sí que me parece moi importante que vos poñades a concretar de que imos dotar, de que especialidades e que atención desde logo esta infraestructura e con que prazos, non? Porque de verdade, volver a gastar esta cantidade de cartos sin saber un só prazo é un cheque en blanco que eu, de verdade, é que non lle daría a ningunha administración, fose ou non da mesma cor política de quen goberna. A gas, non, claro, e que o problema é que aquí, non, Eva, aquí hai unha cuestión clave, que a Xunta de Galicia, este conselleiro, se negou a falar sistemáticamente co goberno anterior. Nós nos enterábamos de cousas que se vos fan a vos, por notas de prensa ou roldas de prensa do Partido Popular, nas que ti participabas, eu lembro-me. Home, e iso supoño que é dunha gravedade institucional importante, non? Por tanto, o que lle quedou ao goberno anterior é, vamos, poñerlle a pistola na cabeza de asinas ou asinas, porque senón era a excusa perfecta que había para eso, decir e botarlle a culpa ao anterior goberno de que estamos falando, Eva, e eu insisto, que culpa tes, estamos falando que levamos, que estamos no 19, de máis de 10 anos con este tema. E eu creo que algún do Partido Popular terá que sair aquí públicamente dicindo, pois mira, pedimos perdón porque, non sei, porque o conselleiro ou a consellera de turno era un inútil, era un cara dura e nos tomou o pelo. Non sei, algo así, e nos non temos culpa, seguro que vos a nivel local non tedes. Pero, hombre, situar nunha cuestión de fe cos precedentes de máis de 10 anos que isto tivo, digo, hasta pa xente que sexa moi religiosa, eu non creo que che consuma o produto, non? Por lo tanto, eu creo que hai que ter que exixirlle eso a administración galega, insisto no que acabaches ti, que efectivamente hai que ir todos na mesma dirección, nós non temos ningún problema en sumar as forzas que nos poidamos, pero, hombre, con algo que sexa variable, algo que obrigue a outra parte contratante, como decía outro tamén, a facer os seus deberes, porque o resto, eu, de verdade, que non vexo ninguna obrigación por outra parte. Vos imaginadevos que isto non fan nada, que gastamos outra vez, tal. Ou imaginadevos que incluso, porque non, que xa o fixeche desde o Partido Popular, que van nos orzamentos como un ano electoral e depois non se executan. Isto o fixo o Partido Popular, non é algo que este aquí inventando, non? Por lo tanto, home, eu creo que este pleno, e vos que presumides de tan boas relacións con este conselleiro, eu só tive o trato daquel día na LIN e me pareceu un estirado, vamos, como vexo outros conselleiros que
que son o contrario. Este me pareceu, digo, como impresión, que tamén non me aguanto sin decirlo, un estirado de cuidado. E supoño que ese ser tan estirado de cuidado é o que fixo que non quixera falar nin concretar plazos ni nada, non? Pero eu creo que calquera persoa de Lalín, vote o que vote, sí que está moi interesado en mellorar a prestación sanitaria, pero claro, calquera que nos escoite di, pero estes que van gastar 400.000 euros sin saber nada, para o que son? Eu creo que eso non se nos pode pedir. Moitas gracias. Partido Socialista, señor Cristóbal Fernández. Bueno, brevemente. Eu si tuve algún contacto con o actual ahora conselleiro, cando era alcalde, eu estaba delegado provincial, e, bueno, prefiro non dicir nada. Mira que me lo va ben cos alcaldes do PP, pero é un caso. En fin. A señora conselleira pide que a política estea a marxe deste tema. Parece moi ben, pero, como xa che dixen antes, non empezaches moi ben. Empezaches disparando contra o anterior goberno, que estaba todo sin facer pouco menos, non sei que máis. Cando ahora se acaban de dicir aquí, por actividade por pasiva, que era un tema moi complexo polos terrenos, polos terreos, as parcelas tiñan problemas no rexistro, tiñan problemas en catastro, tiñan problemas en todos os lados. Foi moi complicado. E unha vez xa feita a valoración en xaneiro, o que vos quedou agora non creo que vos tuveredes que facer tanto traballo neste tema. Non o creo, non o creo. E senón, xa non o dirás, xa non o contarás. A parte, tamén parece que estás votando en cara ao anterior goberno que asinara ese convenio. Que asinara ese convenio porque se contemplaba a inversión do Concello nos terreos. O señor Crespo firmou un convenio deste tipo no ano 2011, que a Xunta incumpleu, e, lóxicamente, tamén se pedía o mesmo, o que se pon sempre, que os concellos teñen que poñer os terreos a disposición e, ademais, a disposición para edificar, os urbanizables. Por lo tanto, tamén tirelle das orellas ao seu alcalde, o alcalde de todo neste caso, ademais. E 3 meses antes das eleccións do 2015 tamén firmou outro non sei que convenio de colaboración de NEC, que seguro que tamén se falaba dos terreos e iba a dicir exactamente igual. Por lo tanto, agora, se vos tedes perfecta sintonía e armonía con este concelleiro, xa non digo a mellor que les vayan a pagar a urbanización, que agora xa supoño que será un pouco tarde, non será moi factible, pero habrá que cobralo, por lo menos, en servicios en que a cosa vaya como teña que ser. Pero eu teño moito que non ides a presionar como é debido nese sentido. Teredes o apoio, desde logo, do Partido Socialista se as cousas van por onde máis ou menos deben ir. Pero se é para facer un novo centro de saúde, sin máis nada, pues, bueno, tamén benvido sea, pero eso non é, despois de 40 anos, como estamos dicindo, eso non pode ser a solución para a Lalín. Ben, gracias, señor Fernández Vázquez, pero xa me tira polas orellas porque sempre quere que o médico mar da conta e eu non quero ir, entón xa me... E tens que tirar das orellas, xa me están tirando... Contamos os tempos globais, contos. Digo... Ti sempre falas de datos. Digo que recomenda a concelleira que me tire das orellas. E digolle que non me tire máis, que está sempre dicindo que cada vez me doi a punta do dedo teño que ir ao médico e non quero ir. Entón xa me tira abondo, non se preocupe. Asegurolle que é guerreira. Parte de compromiso, o señor Cuña ten a palabra. Eu creo que se non chegamos a asumir o custe que se pedía da urbanización, seguramente estarían os titulares dos periódicos por parte de rodas de prensa do Partido Popular dicindo que sopoñamos trabas ao proxecto de Centro Integral de Saúde. Isto é evidente. Nos decidimos darlle pa diante porque queríamos o mellor para Lalín, que o mellor para Lalín era que teñamos ese CIS convenientemente equipado, como pretendemos que sexa, punto 1, e punto 2, para deixar a Consellería sen ningún tipo de excusa máis para poder rubricar un convenio que agardo que se cumpra e que ten data de caducidade. Dito iso, o grupo de compromiso ao que se compromete, valga case a redundancia, recollo a luva que lanza a concelleira, e despois de escoitar absolutamente de todo durante os pasados 4 anos e de ser prácticamente insultados institucionalmente pola Consellería, finalizamos aquí esta guerra e este debate e sumámonos ao carro do Goberno de Lalín para que este CIS este o antes posible en funcionamento e que se unha mellora sustancial para os intereses sanitarios dos veciños e veciñas de Lalín, que eu, polo menos, para ese tipo de cuestión me metín en política. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira delegada. Vale, encanto... Breve, por favor. Encanto de que empecéi atacando, non é que empece atacando. Empecéi en base á rolda de prensa que se deu
en resposta a esa rolda de prensa e tamén en base a comentarios que se fixeron aquí despois das comisións informativas do lunes. A min, eu podo levar este tema dun xeito ou doutro en función de que se vostedes se poñen na prensa a decir que o diñeiro estaba consignado, cando se estuvera consignado non estaríamos facendo esta modificación de crédito. Que me digan vostedes que como asumimos isto, cando os que asinaron foron vostedes, pois como comprenderá, de aí que falen ese tono, pero para nada é o tema do Unha debate. aclaración solo, señora Montoto. Ninguén en esa roda de prensa que din eu dixo que o diñeiro estaba consignado. Punto 1, non sei como se transcribiu. O que se dixo foi que na reunión de transición se lle trasladou ao ese goberno que os altos funcionarios decían que había que consignar eses cartos para poder urbanizar. Na nota de prensa recollíase que se xa estaba Non houbo nota de preparado. non houbo nota de prensa ninguna porque foi unha rolda de prensa. pero- Non sei como recolleu a prensa, pero o que lle digo é que estarán os audios, estará a Radio Lalín para transmitilo simplemente que había que consignalo Na porque ese prensa é o non se recolleu compromiso. Punto. Vale, pero na prensa non se recolleu así, de aí que eu diga o que estou dicindo. Pero volvemos ao mismo, eu creo que é un tema no que a política temos que deixala á parte. En canto ao que decías, Paco, home, eu entendo que vale, podes de chamar cuestión de fe ou cuestión, eu repito, no meu caso cuestión de palabra, ao mellor a ti pareceuche estirado, eu co trato, o pouco trato que tive con el, podo dicir que foi serio, porque a palabra que deu, cumpleu. Entón, eu entendo que Cumpleu. O servicio de hemodiálise iba a estar en principios de ano en Lalín. Está ou non? Non está. estou dicindo que ao mellor non nos prazos nos que a nós nos gustaría, Eso é certo. pero a primeira reunión que tuve con el, dixen, cando saín dali, vino con moi boa idea co tema de hemodiálise e temos unha diálise. Entón, é ao que me refiro. Tamén nós aquí tampouco cumplimos os tempos como nos gustaría, mas facémolo nós. Entón, que é unha cuestión de palabra, é unha cuestión de fe. No meu caso eu penso que sí, pero Paco, eu non sei se ti propós outra cousa, que votemos en contra e que non levemos esta modificación de crédito, que nos neguemos a facer a urbanización. Ti propós eso? Vale. Claro, eu o que digo é, por parte do Partido Popular de Lalín, nós, ali danos a palabra de que vai a ir nos presupostos do 2020. Eu, por parte do Partido Popular de Lalín, eu personalmente digo que se isto non é así, serei a primeira que volvo ao mismo. Sumareime ao carro do que faga falta, de protestar ou do que sexa necesario, porque e sería a primeira que pida perdón por haberme equivocado ahora de haber querido unha palabra que non se cumpla. Falas de que hai que verlle o contido. Eu estou de acordo con que hai que verlle o contido, pero primeiro tenemos que ter o edificio. Dentro deso non significa que eu non che dé datos concretos ou que non vos dé datos concretos, non significa que nós estemos pasando do contido. Todo ao contrario, na reunión última que tivemos ali, o primeiro que se fixo foi dicirlle vais a seguir con ese plan básico que tendes funcional, idea, tal. Dixémoslle, nós queremos ver as dependencias que vai levar o centro, nós queremos ver se vai haber espacio para incluir outras cousas para negociala, nós entendemos que hai que meter máis servizos, e o que fixemos nesa reunión foi revisar todos os sitios, as áreas que había, que se puderan dotar no futuro con máis especialidades e con outros recursos. Falamos incluso de que tipo de aparataxe se iba a meter e demais. Entón, nós conste que desde o primeiro momento no que se dixo que pa diante, nós o que estamos reclamando e xa exixindo desde xa, non reclamando, senón exixindo e pedindo que vamos a estar atentos coa dotación dese centro. En canto a servicios, e xa che digo, incluso falamos da aparataxe concretamente. Entón, nós vamos cumplir con esa parte e en canto ao que se fixo ou se deixou de facer, eu solo decir que non son aquí, non me considero mellor nin peor que nadie, nin ninguén para dar leccións de nada, pero ben é certo que eu creo que debemos deixar este debate ao marxe e, a ver, se están criticando vostedes, que eu podo compartilo, o que Crespo fixo no seu momento cunha conselleira do PSOE e non tuvo resultados no seu momento, cando vemos que agora o goberno anterior, personalmente o señor Cuíña, ataca ao conselleiro, sexa do partido que sexa, e non hai resultados, ou alo menos algo de resultados tivo, entón eu que creo que debemos aprender probablemente todos, eu a primeira desde que chego aquí, é que o trato institucional tamén vale de algo e que nos tiremos os trastos uns a outros. Ao final o resultado vemos, o resultado foi simplemente prensa. E neste caso, por sorte, houve un resultado que foi que se firmou o convenio. Entón, claro, é que pese a todo o que se pideu, que hasta se pideu a dimisión do conselleiro, entón, pese a todo eso, eu penso que, por un lado, debemos entender que o confrontamento coas outras administracións non nos favorece, e por outro lado,
e por outro lado decir que, Por favor, como señora estou dicindo, concelleira, neste caso, prégolle- temos a palabra que está cumprindo Prégolle e encarecidamente finaliza que xa. remate. Nada máis. Que pola nosa parte imos loitar o máximo posible pola dotación e que se isto non se cumpre nos presupostos do 2020 non se inclúe unha partida para facer o CIS de Lalín, eu serei das primeiras, seguro que o noso grupo inteiro, en poñernos cunha pancarta onde faga falta a discutir, Non. a pedir. Eu dixen que non era de pancartas, eu non son de pancartas. Ti dimites. Eu dimito, non hai problema. Eu dimito. Ben, eu creo que... Dimitir non sei, pero polo menos pedir perdón por haberme equivocado, sí. Eu Correcto. neste caso dou a palabra que se me deu e que hasta agora creín polos antecedentes que teño con este conselleiro. Perfecto. Está explicado convenientemente, amplia e rotundamente. Señor Fernández Vázquez, eu podía escribir un libro de todo isto. No, eu digo que podría escribir un libro de todo isto do Centro de Saúde. Podía escribir un libro das vicisitudes que pasei con isto. As vicisitudes que pasei eu con isto desde que o goberno primeiro de Fraga fixo un estudio, un conselleiro que chamaba Montero, que fixaba en Lalín un hospital comarcal. Desde aquelo podía escribir eu un libro. Aseguroulle que non iba a ter desperdicio, pero obviamente por razóns obvias non o podo facer. Así que, bueno, nunca as cousas van como un quere. A mí houberame gustado que a Consellería pagase a urbanización. Parece que é o que é de xustiza, porque é un centro onde nos damos o solar para un centro comarcal. Entón, xa que facemos ese favor, como mínimo que urbanicen eles. Que ocorre? Tamén é certo que é o que me dicía na Consellería, Lalín pon o terreo, pero tamén colle o retorno, porque a xente de Bandeira ou de Rodeiro que vai vir a Lalín, que hasta ahora non viña, tamén deixa cartiños en Lalín, entón tamén, digamos, que o cobra socialmente. A ver, é sempre... Deuse chegado hasta aquí, eu creo que agora que se vai facer, asegurolle que o que se sabe é unha cousa, e o que non se sabe é outra. Nós estamos loitando todo o que podemos por meterlle na maquinaria, por meterlle na barriga todo o que podemos, aseguro que estamos loitando. É certo que di o señor Cuña que non está de Hemodiálisis, pero está o ADO, que por certo os que utilizan están encantados con él, é un servicio, hasta o presidente ahora dixo que iba a poñer en toda Galicia, a ver cando se dá posto en toda Galicia, pero desde logo que é un servicio moi bo, e a de Hemodiálisis van a licitala, por certo, que saeu que estaba adxudicada, non é certo. Non está adxudicada, eu non dixen nada, hai unha proposta por parte da Xunta de Galicia, pero non está adxudicada. Entón, sí, claro, perdón, dixos durante o ano 2019. Antes deste ano. A principio do 2019, a ver, eu creo que este mes de agosto é un mes un pouco podre, eu creo que podre para algúns, eu digo a verdade que estou agotado, non o disfrutei nada. Ahora en setembro supoño que virá xente que as pilas cargadas, sobre todo os que foron de vacacións, e, por tanto, eu podo asegurar que estarei encima do asunto. Creo que neste mes de setembro se debería adxudicar a hemodiálise a unha empresa. Hai xa as ofertas presentadas, creo que hai 3 ou 4, e vanlle adxudicar a unha. E despois ten que facer a obra civil por un plazo de 3 anos, que é máis ou menos o que durará a construción do centro desde hoxe. Sí, así é. Non, as empresas presentáronse cada unha ca súa oferta. Non, agora non, asegurolle que non a ten feita ninguén. E máis, eu pensei sempre que se iba a presentar a Rosaleda, porque ten aquí o centro, e non se presentou siquiera. Co cal, eu pensei que iba
a Rosaleda, que ten o centro e que ten hemodiálisis no seu complexo en Santiago, pensei que se iba a presentar o de Lalín, porque xa ten a construcción feita. Eu pensei iso, e nin se presentou, polo tanto non pode ser adxudicataria. Pero, bueno, as que se presentaron son as 3 fuertes de hemodiálisis en España. E, polo tanto, non hai ningún problema. É unha que compraron, unha que comprou comprou Soutobó, capital sueco ou algo así, e outra, bueno, quero dicir que hai varias. Non se sabe, porque, a ver, cada empresa fixo unha proposta nun sitio determinado. Entón, a que gane vai non facer despois. Bueno, en fin, que vos iba a decir? Que vamos a votar isto. Eu fago unha profesión de fe. Eu confío en que no ano que ven nos presupostos da Xunta de Galicia vai xa consignada unha parte importante, non a única, porque sabedes que a maquinaria van a meter despois, e, polo tanto, nós o que vamos facer é unha cousa, e niso estamos traballando ben, e é que vamos, agora que vais a saber, supoño que en 15 días, cal é a empresa adxudicataria do proxecto, de que vai facer o proxecto, nos vamos a empoñernos, non tuvemos varias reunións con eles, cos da Consellería, nunca a empresa adxudicataria, que ainda non sabemos, entón vamos poñernos en contacto con eles para que, cando o entreguen a Xunta o proxecto a empresa, prácticamente non teña ningún problema para darlle a licencia municipal, porque os técnicos municipales vão nos poñer o seu dispor, e antes de que entreguen iso na Xunta, vai ter, digamos, entre comillas, o visto bueno a priori dos técnicos municipais, para que despois, porque ali hai unha salida complicada de tráfico á glorieta, entón hai que articulalo ben, porque senón vanlle poñer pegas, porque senón o mecanismo normal é fais o proxecto, entrega a Xunta a empresa, a Xunta mándalo a nós para a licencia, nós poñemos os xeccións e devolvémoslo, a Xunta dallo outra vez que as xeccións á empresa, a empresa sería un toma e daca que pode durar, nalgúns casos durou un ano. Eu pretendo que evitar eses 6 meses ou un ano, porque, entre outras cousas, e tamén lle son franco, e podo dicilo aquí que non se escoita ninguén, que a mí gustaríame que estuvera adxudicada a obra no primeiro semestre do ano que ven. As razóns son obvias. Non se fai? No. Eu digo que, a ver... No. A ver, polas eleccións o señor Vilariño está moi convencido que van gobernar eles, pero eu non o teño tan claro. Eu creo que, mira... Vamos a votar. Votamos a urxencia en primeiro lugar. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, aprobamos a urxencia por unanimidade. Votamos agora ao fondo da cuestión da modificación. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Aprobas por unanimidade. Moitas gracias. Vamos a rogos e preguntas. Intervencións? Nos acabo de mandar as que presentamos un rogo e 3 preguntas, mandei ahora a Mirixel por correo electrónico. Vale, de acordo. Incorporámolas ao pleno. Para forrato. Algunha máis? Sí. Sí. Eu non vou facer casi ninguna por cuestións de tempo, pero estas sí que as quero facer. Quero preguntarlle... Antes de que preguntes, as preguntas imos a responder todas por escrito antes do pleno siguiente. Sabe por qué? Porque son as 4 da tarde e estamos sin folgos moitos de nós. Home, pero estas non teñen problema, eu creo que debían responderse así. A ver. Se non hai que buscar documentación, sí. No, exacto. Nada, quero preguntarlle a Concellería de Cultura e de Turismo que fixo o Concello de Lalín para recuperar o material que se extraviou por parte do Concello de Cruces. Home, Paco. A ver, hostia, xa empezamos, macho. A ver, deixenme realizalas e despois contesten o que queiran. E que ten pensado facer o goberno? E que fuchos o responsable de que o de Gilguín viñera para aquí? Efectivamente, con moi bo criterio, porque mira como que vos o largachedes para Cruces sin darlle valor, e ose o fenómeno, creo que foi hoxe. A culpa foi do señor Cuña, que estaba de acordo. O fenómeno do que era alcalde de Cruces botándolle a culpa ao xerente de ali que tiña, non? Bueno, espectacular. Entón, é unha cuestión que é un material que ten moita importancia, para iso, obviamente, o recuperamos para Lalín e puxemos unha sala no Pazo de Liñares para poñer un valor, e é máis evidente que o anterior goberno
de Vila de Cruces é o responsable e non fixo nada cando se lle requeriu, e eu deste penso que tampouco, non? Por lo tanto, eu creo que o goberno municipal ten que ter aí un papel firme para exixir e, se non, aplicar as medidas que tamén estaban estipuladas no propio convenio ao respecto, non? Teño unha petición básica que, o digo eu, que non teño a maioría das actas aínda da Xunta do Goberno, porque non a recollín, teño vaya por diante, pero unha petición tan básica que se nos envíe por correo electrónico as actas da Xunta de Goberno. Bueno, pois dalle que vos non... Eu insisto, eu digo... Señores, eu quero rematar o pleno. Faga o rogo que considera oportuno. Hai unha diferencia sustancial. Quen lle fala polas mañás traballa, vale? Por lo tanto, non pode vir nin recollelas. Vos tillades unha persoa con dedicación exclusiva para facer, entre outras moitas cousas, ese traballo. Por lo tanto, un aforro importante de papel, que supoño que vos interesará, un aforro importante de traballo tamén por funcionarios, e a facilitar algo tan básico como unha acta, non? Tranquilo, señor Vilariño, que o faremos, non se preocupe. Non lle digo cando, porque non o sei. Eso envialas. Digo, cando as teñan para entregar, envialas ao correo electrónico a cada grupo. Non, pois a mí non me dixeron eso, A mí non me dixeron eso, Por que? O secretario se che manda por aí, quere revisalas, non sei que lle ten que quitar algunhas cousas. Eu que sei, será que colgamos na web. E vostede la que ter completa. Antes de entregar... A ver, a que se colga na web non vai completa porque vai capada polo tema de protección de datos. No, pero digo... Entón, se queredes esa non hai ningún problema, pero se queredes a que tedes dereito, que é auténtica con todo pelos e señales, pois esa ten que ter ese problema. Eu non o sei. Non nos dá ninguna pega. Ao que usted lle chama auténtica, a mesma que se nos dá en papel. Que diferencia hai? Pois que se nos envíe por correo electrónico. Esa está en secretaría, Pero digo, se vostedes lle dan a orden á secretaría que se envíen por correo electrónico, non hai ningún problema. Eu creo que aforramos papel, gastos e todo. Para non ser máis cómodo ahora que o secretario diga que non hai problema pola de protección de datos, que sea outra. O sea, o problema é eso. Vamos a ver, en canto a opinión é que, por exemplo, en canto que a chi chamando por correo electrónico, ti tes moi fácil de distribuíla. En papel non tes tan fácil. En papel non é tan fácil. A documentación que nos envían por correo dos expedientes. Claro, entón... Eu pido que se faga así, que non é tanto pedir. Depois quería preguntar, porque como é posible que non houbera un antepadroado cando acordamos e está aprobado na... Perdón? Fuchis. Pois se Fuchis non che valeu. Entón, eu viñen preguntar, eu preguntei, claro, como non chegou, entón, acordamos na configuración destes 4 anos o do padroado con a periodicidade, incumpliuse, vostedes que iban dotar de tanta leria o padroado e resulta que xa nin a segunda se celebra, por lo tanto, quería preguntar ao respecto, non sei se Jaime Sosa está de vacacións ou non. Está o secretario de vacacións, foi eso. O secretario que leva ao cumplimento das cousas periódicas, está ahora mesmo César está de vacacións. Foi por eso, non foi por outra cousa. Unha última pregunta que paso todos os días por ali, claro, me enveneno cada día que paso, Non te envenenes, Paco, que ti eres bueno. Eu tendo moito a eso. Na rúa Wenceslao, bueno, leva leche de tempo sin caer ninguén, é unha cousa así, o primeiro que miro erguerme. Non quererá xuxirir que as que caeron lle empuxamos nós. Non, as que caeron onde non se actuou, cousa que vos non decides se algún concelleiro voso mentiu cara. A primeira que quedou frente aos arcos. Entón, hai ali un sitio xa habilitado para poñer os colectores, que están na rúa principal para copiar o material mentras se facía a obra. Fai un mes mínimo e ali siguen sin poñerse, non entendo, non sei se que se busca con non trasladalos para ali. Pois buscamos unha solución definitiva a aquelo. Para non poñer ali colectores? Efectivamente. Pero poñerímolos poñer. O que pasa é que... Porque ao mellor non nos podemos poñer ali. No, eu me atrevín incluso ir cos meus fillos por ali. Non podemos poñer ali, sabes por qué? E librei, Entre outras cousas, hai un problema que con que haxa un coche aparcado ali, o coche de basura non dá entrado para arriba, o coche de basura da carga lateral. No, pero o coche de basura de carga lateral, sí, pero a xente aparca moitas veces, sobre todo porque vos tamén nestes 4 anos destes moita caña e hai moita disciplina aparcando, aparca todo o mundo ben, todo o mundo aparca perfectamente. O coche de basura
como é grande, que é o de carga lateral, con caixa, un coche aparcado, non ali en frente, senón incluso... Ahora non pasa, ahora non se meten os coches hasta que chimpen o primeiro farolillo ali que o chimparán. Non se capa dúda que chimparán no pronto. Iso vai durar pouco, xa verá. O mellor equivocome. Ben, pois aí ímolo poñer definitivo, contestaremoslle canto teñamos tal, levantamos a sesión, moitas gracias. Perdón, pensei que non había máis. Pensei que non había máis. Quen quere máis rogos a preguntas? Señor Cuña, ten a palabra. Sí, rápidamente. Rógolle, señor Crespo, respeto pola vida privada das persoas e que fai no seu tempo de lecer. Asegúrolle que estou con mellor predisposición para ter unha boa relación persoal con vostede, a parte da institucional. Prégolle que determinado tipo de cousas caso peamos, vale? Nada máis que eso. Pois... perdón, hai máis pregos. No, sí, digo simplemente eso. Señor Seijas, simplemente preguntarlle se foi absolutamente necesario pintar de azul a Fonte dos Cabalos, que eu considero que queda entre fea... A Fonte dos Cabalos? Sí, a Fonte dos Cabalos, pintaronlle internamente todo dun azul... A que pintamos de azul foi a da Plaza Marina. Arrepía... No. A da Plaza Marina pintámosla de azul. E a Fonte dos Cabalos tamén. Pero digo que é un azul especialmente... Da igual, simplemente que nos parece entre feo e moi feo. Pero o azul tanto lle arrepía ahora. Pero si ainda a volver, home. Vou vestido de azul. Si ainda a volver, tranquilo. Andaremos e veremos, xa verá usted como, mira, los caminos del Señor son inescrutables. Vostede sabe que no Partido Popular sigo afortunadamente sendo a que aprecio moito. No persoal, no político xa me costa máis. Señor Crespo, vostede di que cobra o mesmo soldo que cobraba eu, sabe que lle dixen no anterior pleno que se vostede o quería subir tiña o meu modesto apoio do noso grupo, pero non se corresponde coa realidade porque quero que saiban os lalinenses que co que cobra na reunión do patronado o seu soldo é superior ao que cobraba eu. Dito iso, insisto que pareceme incluso un soldo escaso para a responsabilidade que ten un concello como o de Lalín. Tamén quería, que se adiantou un pouco Paco con esta cuestión, preguntar que, bueno, probablemente dende a época da Guerra de Vietnam e de Corea e as minas antipersoa non había situación semellante no hemisferio norte como a de Venceslao Calvo Garra. Se hai algún tipo de estadística que diga que en esa rúa a xente cae máis que en outras rúas do pobo e se producen desgracias persoais por riba da media que se fan en outra parte do Concello. Señor Concelleiro do Rural, probablemente o concelleiro máis agresivo de Galicia en este momento, como é a Cinema, a orquesta máis agresiva, como fixo a carroza máis agresiva tamén do cocido, pois a min contame que vostede en determinados lugares di que agora fais o que eu digo no rural. Bueno, eu pedirílle un puntiño de humildade se isto se corresponde coa realidade, aínda que é ben certo que todos dicimos algunha vez bravuconadas que deberíamos máis ben... Esa é culpa de Medela. Obvialas. Medela ten unha persona que ten moitos defectos e moitas máis virtudes, pero bravucón non lle é. O tema da documentación que pediu compromiso de contratación e que dixo que debido ao volumen da documentación que se pedía ia tardar porque había prioridades. A min constame que a xefa de contratación, porque así mo pasaba a min cada certo tempo, ten unha folla Excel na que se recolle absolutamente todos os contratos cando finalizan e se teñen prórrogas ou non. É unha cuestión de decir que se entregue esa folla Excel, que son datos públicos, e non supón absolutamente ningún tipo de traballo. Tiña aquí unha cuestión para a Concelleira de Facenda que vou deixar para plenos seguintes, de cuestións que eu considero pouco éticas, pero vou deixar para plenos seguintes. Señor Crespo, no espírito máis constructivo que pode ter esta persoa que se dirixe a vostede e o grupo principal da oposición, decirlle que se así o considera, poña hora, sitio, lugar e onde queira para reunirse con nós para falar da posibilidade de pactar o orzamento no que din que están traballando. Temos a mellor das predisposicións a votar a favor dun orzamento se se contemplan algunhas cuestións que eu creo que son mínimas
con respecto a ese orzamento e estamos dispostos a sentarnos con vostedes cando vostede diga onde, como e cando se así o pretende. Señora Concelleira de Igualdade, considera vostede que debe ter subvencións xornais que deixan caer cuestións falsas sobre turismo sexual de veciñas de Lalín? Esta é a pregunta. Señora Fernández Lamela, é vostede representante de todo o comercio de Lalín ou simplemente dos comercios da EDE? Eu creo que é o primeiro, pero gustaríame que respostase a esta pregunta. Por que non se atendeu en tempo e forma o colectivo de tiendas cando fixeron as súas solicitudes? Isto que me traslada xente deste colectivo. Tempo e forma. E despois decir que eu tive unha pequena discusión no seu momento con vostede cando foi, creo que foi a primeira, a pouco tempo de ser alcalde, que vostede quería trasladar as feiras ali para poñelas na rúa A, cerca de onde vostede opera. Se sigue pensando que hai... Bueno, moi ben, que quería trasladar vostede, unha vez non nos quedou máis remedio que facelo, por cuestións de logística. Vostede trasladoume que quería trasladar as feiras a diferentes lugares para dinamizar o pueblo, non? Sigue pensando o mesmo ou non? Non teño máis preguntas, gracias. Ben, antes de levantar o pleno, ten aínda unha pregunta. Por favor, cando eu pregunto se hai ergos e preguntas, os que van facer preguntas que levanten a mão, se son tan amables. Vale, moi ben. Eu tres preguntiñas. Para cando está previsto que entre a operativa brigada con os condutores de incendios? Unha. Outra, si teñen previsto no mes de setiembre ou para cando a recollida de plásticos de silo. E a última, si están as maquinarias da Mancomunidade no turno do Concello de Lalín, se é así onde están, e se non, cando lle toca a Lalín. Moi ben, moitas gracias. Señora Varela. Sí, gracias. Nada, unhas cuestións que tamén lle queríamos trasladar á Concelleira de Comercio, que son que, en primeiro lugar, que nos consta que fai meses que se estiveron facendo xestións coa Directora Xeral de Comercio para optar a Praza de Abastos como que fose declarada mercado de excelente e así poderá optar as subvencións e, por tanto, nos gustaría saber tamén como está este tema. Outra cuestión é como está o concurso aos postos da Praza de Abastos e xa, por último, para rematar, pois que tamén nos consta que a cuberta da Praza de Abastos sufreu unha serie de danos pola última granizada forte que houve, entón tamén nos gustaría saber pois como están esos reparos. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Hai algunha pregunta ou algún rogo máis? Bueno, pois agradecerlles a súa disposición e dicirlles que se desde logo eu, se algo quero, é que haxa respeto entre os que estamos aquí, pero non é só cuestión de dicilo, é cuestión de facelo, porque unha cousa é o que eu digo e outra cousa é o que eu fago. Por lo tanto, a vida privada, asegurolle a vostede que eu son tremendamente respetuoso, pero me toca as narices que vostede non o sea e queira presumir de que o sea. Entón, sí, claro. Ben, levantamos a sesión.